Procedemos entonces a la celebración del pleno ordinario da Corporación xoves 26 de setembro. Primeiro punto da orde do día. Aprobación se procede dos borradores de acta de sesións anteriores. Corresponde aprobar o pleno ordinario celebrado 29 de agosto de 2024 e o pleno extraordinario urxente celebrado 11 de setembro de 2024. No pleno do mes de agosto, do 29 de agosto, faltaron as seguintes persoas: José Antonio Calvelo Añón, Luis Alberto Castro Calvete e Eva María Sánchez Ramil. E no pleno do 11 de setembro estuveron ausentes José María Sánchez Novo, Eva María Sánchez Ramilo e Raúl José Fernández Iglesias. Procedemos a la votación. Votos a favor. El que no estaba en el pleno, abstención. Sí. ¿No? Segundo punto, ratificación polo Pleno da Corporación da Resolución 2471 do 13 de setembro relativa á segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal adicional 2-2024. Procedemos a la votación. Votos a favor. O punto queda aprobado por unanimidade. Punto terceiro da orde do día. Aprobación inicial se procede da Ordenanza Municipal Reguladora del Sandbox del Ayuntamiento de Arteixo. Intervencións? Non? Bos días a todos e a todas. Aínda que se trata dunha aprobación inicial e donde queremos estudiar con máis detalle os diferentes artigos que compoñen a ordenanza en cuestión, o noso grupo votará a favor desta aprobación inicial, xa que entendemos que esta ordenanza pode servir como instrumento e ferramenta para que as entidades interesadas poidan realizar experiencias piloto que logo poidan desencadear futuros proxectos de innovación no noso municipio. Moitas veces, sobre o papel, pódese considerar que un proxecto podería ser viable nun determinado municipio, pero logo, atendendo a determinados factores territoriais, pode que isto se vexa afectado, ou tamén se poda dar a inversa, onde logo dun estudo pódase concluir que un proxecto non é viable nun determinado concello, pero que si se tivese realizado probas pilotos, ensaios e demais, permitiría probar a viabilidade do mesmo. Por tanto, o noso grupo parecelle que a priori esta ordenanza pode ser un instrumento favorable e, por tanto, como xa anunciamos, votaremos a favor. O que sí queremos é recalcar que no punto 2 do artigo 13 da citada ordenanza, onde se fala da estrutura e da composición da Comisión de Valoración, non estarían representados os diferentes grupos municipais que forman esta corporación, o cal nos entendemos que sí deberían estar representados, tal e como sucede noutras comisións. Nada máis, moitas gracias. Bo día a todos e a todas. Bueno, nós votaremos tamén a favor, xa que o bloque sempre está e estará pola innovación, e máis neste mundo cambiante, en plena revolución digital que afecta a todos os eidos da nosa vida, pero tamén fundamentalmente a creación de novos modelos de negocio, neste caso innovadores, polo que resulta moi convinte dispor de unha ordenanza reguladora desta figura no entorno controlado, un entorno controlado de probas que facilite o estudio e a experimentación e a viabilidade dun proxecto. Entonces, votaremos a favor, uníndonos á petición que fai a voceira de Alternativa dos Veciños de que sería convente que estuveran representados todos os grupos políticos. Grazas. Sí, bons días a todos e a todas. Bueno, incidir nesta cuestión que plantexamos todos os grupos da oposición, que sempre é bo que todos nesta corporación podamos estar presentes pois naqueles lugares onde se pode axudar e a mellorar a vida cotidiana de Arteixo, neste caso nun tema que eu creo que é esencial, que é todo o tema que ten que ver coa innovación, con proxectos que podan ser emprendedores e que traen beneficio tanto para o noso pobo como tamén para a realización desa actividade económica que se quera desenvolver. Por lo tanto, incidir nesta cuestión, tamén dicir que
das cuestións que se debería poñer en marcha, e o trouxemos fai pouco ao pleno, é esa dotación de espacios precisamente para esos innovadores que queren empezar a súa actividade, non teñen capacidade todavía ou queren probar e non teñen capacidade para poder facelo eles de forma privada, polo tanto, pois, ese prometido espacio de traballo que ia ser ali no entorno dese desenvolvemento que hubo onde está o Mercadona, pois sería moi interesante que eses espacios existisen precisamente para darlle facilidade a esa xente xove, sobre todo, que se pode volcar nun proxecto que sexa innovador. E nada máis que esperar a ver a onde chega pois, o funcionamento desta nova ordenanza e esperar que o Concello pois, axude e poña pois, toda a carne no asador cos seus equipos técnicos para poder axudar a aqueles que queran desenvolver este tipo de actividade. Bos días a todas e a todos. Pois, efectivamente, é a aprobación inicial desta ordenanza, non? Que se concibe pois, como un instrumento innovador que se relaciona directamente coa senda urbana e rural de Arteixo, a Aura, que trouxemos a fai uns plenos tamén a aprobación. E, dende logo, pois, o Concello de Arteixo está traballando na articulación deste sandbox urbano entendido como aposta a disposición do ecosistema innovador de distintos espazos públicos ou infraestructuras para que estes asentes innovadores que desenvolvan novas tecnoloxías ou modelos de negocio pois podan realizar probas e testear novas solucións antes da súa introducción nos mercados. Favorecer a creación pois, de coñecemento e impulsar Arteixo como territorio innovador pois facilitará a investigadores ou ao sector emprendedor e empresarial pois experimentar novas solucións, non servicios e tamén produtos en desenvolvemento polo ecosistema innovador e que requiran de probas en condicións relevantes ou tamén reais. Ofrecer novas oportunidades pois tamén é xerar novos instrumentos pois que impulsen a experimentación innovadora orientada pois ao modelo da cidade contemplado xa pois na Aura, non? É un instrumento que se pon pois, ao servicio da sociedade pois, para facilitar a acción ao ecosistema da innovación e este instrumento converte pois, o noso Concello nun escenario de probas e experimentación para os proxectos de innovación. A proba de solucións innovadoras implica a mellora dos mecanismos da administración pública pois, para dar resposta ás e as necesidades do ecosistema innovador e para iso habilitarase unha verdadeira venta única para a tramitación integral destas accións non enfocadas á experimentación e que permitan a posta en marcha pois, de pilotos, a creación de coñecemento e a atracción de actividade investigadora, emprendedora e empresarial. É un instrumento tamén de colaboración público-privada para o fomento da innovación e do impulso de desenvolvemento económico pois, basado na ciencia, na tecnoloxía e na innovación que aposta o Concello de Arteixo. Preténdese impulsar pois, a creación do coñecemento, da atracción e da fidelización do talento, así como ofrecer novas oportunidades pois, para a creación de valor no noso ecosistema productivo, permitindo a atracción pois, tanto de inversións ao noso territorio que seren empleo de calidade e de desenvolvemento. Implica o cambio cultural tamén no noso sector público e as súas persoas, de alguna maneira, interiorizando que, ademais de prestar con eficiencia servicios públicos de calidade, pois temos unha corresponsabilidade para ser facilitadores do desenvolvemento pois, da nosa sociedade, non? Para gañar o futuro pois, con máis ambición. Esta ordenanza, pois, como saben, estuvo xa exposta públicamente no Taboeiro, que estuvo do 6 do 9 ao 21 do 9, e non houve ningún tipo de reclamación ni de suxerencia, como comentaba Noelia, que para ter máis tempo para estudiar e desarrollala, pois estuvo exposta e xa digo, non houve ninguna intervención nin ninguna suxerencia, non? A ordenanza consta de 24 artículos que xa, como puidechedes observar, que xa compartimos pois, no que xa ven o obxeto non? De quen pode optar a presentarse, que pode ser pois, unha persoa física, como xa habíamos falado, poden ser persoas xurídicas, públicas ou privadas, e todo tipo de entidades vinculadas co obxeto do sandbox urbano, non? Pois con capacidade de obrar e interesadas en probar e desarrollar eses proxectos, non?
Os fines íntegramente son de carácter investigador e innovador, non son con fins lucrativos, en ningún caso económicos, e aí é onde regulamos un pouco en caso de que haxa algún tipo tamén de reposición e de reparo e de sustitución, que serán esas entidades as que teñan que facer ese tipo e despois tamén falamos dos formularios que xa vostedes poderon comprobar, e tamén cando falan vostedes para dar resposta á Noelia da Comisión e demais, dicir que definimos unha comisión que son as que van a analizar e valorar este tipo de actuacións, que está composta o tiñamos por aquí un momentiño, que era o alcalde, o xefe da Policía Local do Concello, a xefatura de Área de Urbanismo e Medio Ambiente, a persoa que ostenta a xefatura de Obras e de Servicios, o Coordinación de Planificación Estratégica ou equivalente e a persoa que designe tamén a Consellería de Novas Tecnoloxías, non? E o secretario da comisión pois é o secretario xeral do Concello. Ten que ser unha comisión moi práctica e operativa na que fan toda a valoración, o seguimento de todo este tipo de proxectos que se podan presentar, o igual que os seguimentos, o igual que tamén se lle pide un informe final de resultados da mesma, que todos esos informes van a ter que estar publicados na página web do Sandrop, e elaborarán tamén unha memoria bianual da información e evaluación de todos os resultados. En canto comentaban tamén no apartado da comisión, recolle que se poderá invitar tamén a calquer outro tipo de membros, a sexa técnico ou outro tipo de persoa, que poderán asistir a estas reunións, vale? Xa sexan consultores, xa sexan expertos, é verdade que asistirán á reunión da comisión con voz, pero sen voto, vale? Aínda así, recollemos, pois, as súas suxerencias, por se o queren tratar de outra maneira. E logo, de cara aos espacios, pois era o que dicía tamén Martín, falaba da zona do Mercadona, como pode ser calquer outro espazo, dai a importancia de que tamén forme parte a Consellería de Urbanismo para definir todos eses espacios non controlados, que o entorno este controlado e podamos facer un seguimento exhaustivo. E darlle as gracias por o seu voto favorable. ¿Alguna intervención más? Raúl. Sí, bueno, unha pregunta. Os informes pois desta comisión de seguimento non serían vinculantes, pero é que tampouco hai ninguna conclusión ao respecto, máis que un informe. Quero decir que non tendrá repercusión a respecto da viabilidade do proxecto, que en definitiva entendemos que será responsabilidade da empresa que está realizando a proba e a la que será que toma a decisión. Entonces, non, máis alá dese informe non ten outro camiño, non? É unha pregunta. Perdón, Raúl, dicías da comisión? Non, decía que cos informes que emita esta comisión de seguimento creada pola ordenanza non teñen carácter vinculante, máis que decir unha opinión ao respecto dos que componen a comisión sobre se funcionou ben esa experiencia ou non, pero que en definitiva non va máis alá, porque quen é o responsable último será a empresa que fai a experiencia, non? E eles decidirán se vai a ser viable, se vai a ser como eles pensaban que iba a ser ou non, non? Non ten outro sentido, pregunto. Sí, efectivamente. Es que... Bueno, pregunto, lle toca a él. Claro. Martín. Gracias, para non convertir, senón acabamos logo se nos van os tempos. Bueno, simplemente incidir eso que sí é importante dentro da estrategia urbana aplicar metodoloxías e fórmulas para poder darlle espacio aos innovadores, pero o escrito é simplemente o escrito, se dá ahora o marco de referencia, pero sí é certo que non debería de ser considerado como algo positivo que dentro dese período para presentar suxerencias non haxa ninguna, polo tanto indica que non hai todavía ese caldo de cultivo para que haxa innovadores, empresas e emprendedores que estén desexando poñer en funcionamento o seu sistema. E volvo a repetir que sería importante non só ese espacio, pero sí tamén analizar cuáles son os campos nos cuales se poden desenvolver actuacións que teñan que ver tamén coa participación do Concello,
para poder desenvolver pois estas actividades. Non? Por lo tanto, sí sería interesante xa non unha comisión esa de valoración, ou como se lle quera chamar, sino que pois, tamén pois, chegase de alguma maneira pois, a información despois aos grupos da oposición, que, volvo a repetir, pois, están formados por xente que non ten dedicación a este Concello e ten pois, a capacidade temporal reducida para poder pois, moitas veces valorar e analizar as cuestións que se levan a cabo dende o goberno. Por lo tanto, sí buscar as fórmulas de que podamos pois, ser do xeito que sexa posible partícipes e poder pois, axudar en entornos que eu creo que se poderían pois, innovar e facer cuestións eu creo que importantes, non? Por exemplo, un caso pequeno, pois todos que se dedican aquí ao medio rural e que fan produtos de proximidade, pois se podría facer dentro do Concello aliado con eles pois algún tipo de plataforma para poder comercializar en espacios reducidos e poder pois ter este tipo de cuestións, por referirme a unha cuestión en concreto. Eu creo que hai moitos nichos de posible negocio e que non só son beneficiosos tamén para aquel que quere desenvolver a súa actividade económica, sino que tamén son beneficiosos tamén para a veciñanza en xeral. Nada máis e moitas gracias. Inés? Sí, pois para dar resposta, claro, as funcións desa comisión en realidade é realizar a análisis e a valoración de todas as solicitudes de participación, recabar asistencia técnica de persoal de áreas de goberno do Concello pois, ou do sector local, así como calquer experto, como dicía antes, pois para ter este tipo de consideracións, realizar análisis e aprobación dos recursos alternativos establecidos, convocar reunións coas entidades promotoras dos proxectos pois para valorar a admisión ou inadmisión destes proxectos, analizar e evaluar as situacións que durante o desarrollo das probas experimenten eses proxectos, non? Decidir sobre as ampliacións de plazos ou modificacións do alcance se así o requiren e tamén propoñer cambios que deban ser introducidos a juicio do protocolo de posibles probas propostos, non? E logo tamén levantarase acta, por suposto, de cada sesión celebrada e a presentada solicitud a emisión dun informe da Consellería de Urbanismo e tamén un informe da Policía Municipal para que realmente non teña viabilidade urbanística, teña tamén viabilidade de seguridade pública e tamén de mobilidade urbana e logo tamén se abrirá un plazo de información pública de 15 días naturais por si mediante ese anuncio hai algún tipo de proposta ou de suxerencia, non? E logo hai unha evaluación de resultados do que falaba antes, que en ese caso é o informe final de resultados que efectivamente son as promotoras, no que aí teñen que recoller o colectivo participante totalmente anónimo, os resultados obtidos tamén da garantía de confidencialidade deses datos obtidos, o grado de innovación alcanzado, pero logo tamén falamos da rendición de contas á ciudadanía, non? O que falaba Martín, que queren estar informados e demais, non só o grupo de goberno, senón, por suposto, a toda a ciudadanía, porque falamos ademais de indicadores de transparencia, de protección de datos, demais, non? Entón, en ese caso, elaborarase unha memoria bianual de información e de evaluación de resultados desas probas dos diferentes proxectos, donde hai un análisis de resultados e o impacto de cada proxecto que aporte ao noso Concello de Arteixo, un análisis do grado de innovación tamén, un análisis dos beneficios obtidos, dos participantes ou das persoas usuarias que son os finalistas, e unha información sobre as posibles modificacións ou derogacións da normativa, non? Esa, para finalizar, esa memoria bianual, como lle dicía, publicarase nesa página web que estará na web do Sandbox, que está integrada na páxina da Senda Urbana e Rural de Arteixo, non? Que engloba todo este, que enmarca todo este contexto. Gracias. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Queda aprobado o punto terceiro da orde do día por unanimidade dos membros presentes. Intervención. No. O noso grupo votará a favor da aprobación do Regulamento de Funcionamento da Mesa de Mobilidade do Concello de Arteixo, xa que é un paso previo imprescindible para a constitución dunha mesa de mobilidade, que así contempla o Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello de Arteixo que foi aprobado por este pleno. No artigo 3, onde se fala da composición da mesa de mobilidade, non aparecen representadas as diferentes identidades veciñais do municipio de Arteixo,
o cal nós entendemos que sería moi importante, xa que estas entidades representan o conxunto da veciñanza de cada unha das 13 parroquias que conforman este concello, e moitas veces son coñecedoras dos problemas e das necesidades que afectan os seus núcleos tamén no referente á mobilidade. Sabemos que neste artigo se citan as comisións sectoriais e que se poderían crear para abordar ámbitos concretos e onde o acordo de creación determinará a súa composición, función e demais. É dicir, que neste suposto, en caso de crearse unha determinada comisión sectorial, na súa composición si se podería contar coas entidades veciñais. Pero dende o noso grupo pensamos que sería convinte que neste regulamento quedase establecida a participación das entidades veciñais. Ao final, estas entidades veciñais son parte da columna vertebral da actividade e funcionamento dunha corporación local. Polo tanto, deben ser tidas en conta para todo aquelo que sexa de interese e repercusión para o municipio e veciñanza de Arteixo. Por último, decir que a creación da mesa está moi ben, pero logo hai que facelas efectivas e participativas, que non sexa un simple mero trámite de cara á galería e que logo quede no olvido. Nada máis, moitas gracias. Bueno, sí, como decía Noelia, xa o Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello, o PEMUS, aprobado, prevê a constitución desta mesa de mobilidade da que estamos falando hoxe, en concreto para facilitar un mecanismo de participación pública no diseño e implantación das políticas de mobilidade, polo que evidentemente nos unimos á petición de alternativa dos veciños de que faltan quizáis, entendendo que se poden incluir en esas mesas sectoriais que lles poden afectar especialmente en determinados casos, ¿no? Como é o caso das asociacións de veciños. Bueno, pero non estaría mal telas en conta desde o principio. Lembrar tamén que a única función desta mesa é a emisión de informes que non teñen natureza nin carácter vinculante, polo que temos que pregar encarecidamente que eses informes que emita non sexan papel mollado, ¿no? Que sexan moi tidos en conta polo goberno municipal. Así que tamén, porque pasa moitas veces isto de creemos unha comisión para resolver un problema, que se cumpran os plazos de convocatorias que marca, que si creo lembrar que son 3 veces o ano, se non lembro mal, o 4, pero que se cumplan, non que se queden aí, como pasa en outras veces, non é unha cousa que suele ser repetitiva. Non aquí, digo en xeral, non é unha crítica. Bueno, polo tanto, polo que acabamos de decir, votaremos favorablemente, lembrando outra vez que a Comisión de Seguimento do PEMUS ten que supervisar o grado, a Comisión de Seguimento do PEMUS, non esta mesa, non? Ten que supervisar o grado de execución deste PEMUS, pero que ese informe que emita esa Comisión de Seguimento ten que ser remitido a esta mesa, non? Con o cual tamén esperamos que se lembre que se cumpre. Nada máis, votaremos a favor. Sí, o noso grupo tamén vai a votar a favor, a espera de, se é necesario, facer algún tipo de aportación para este plan de mobilidade, a esta regulación da mesa de mobilidade. Sí, decir que, a ver, o papel todo sostén, volvo a repetir que é importante incluso tamén para poder, logo acudir a axudas dentro da xenda urbana e todo o que significa o que está pasando en Europa ter, implementada este tipo de cuestións, pero non é só poñer en forma a mesa de mobilidade, senón é darlle contido, me refiro. Se pode ter un consello veciñal constituído e non reunilo absolutamente nunca, cousa que pasa neste concello. Se pode pedir que haxa un consello escolar municipal con todas as cuestións que se podían tratar en conxunto pola comunidade educativa, pero o concello non quere poñelo en marcha. Por lo tanto, que podan existir espacios nos cuales se poda dialogar sobre algún tema concreto está moi ben, pero logo, evidentemente, isto tamén hai que leválo a cabo, que teña reunións, senón que sirva única exclusivamente para facer un movimento unha vez ao ano para non sei se justificar logo outro tipo de cuestións. Creo que é importante a mobilidade, creo que Arteixo carece e non é algo que
xerou este goberno, sino que históricamente ten moitos problemas de mobilidade, contra un entramado urbanístico en diferentes núcleos endiablado, unha falta de conexión das zonas rurais entre os propios núcleos existentes no noso concello. Por lo tanto, é moi importante todo o que signifique apostar por esa comunicación e tamén por esa nova forma de mobilidade que tamén ten que ser respetuosa co medio ambiente. Por tanto, tamén se agradece, creo que hai avances importantes con relación ao transporte urbano, a utilización de vehículos en baixas emisións. Creo que hai un traballo importante que se agradece e que se felicita por levarlo a cabo, pero logo tamén é importante seguir apostando esa mobilidade non só no uso de vehículos, que a veces dá a sensación de que hai unha falla de aposta absoluta pola parte do goberno. A que me refiro, por exemplo? Para mí é moi difícil entender que se se fai unha renovación dun vial tan importante como os que se fixeron no polígono de Sabón, que non se apostara polo carril bici. Eso me parece que é unha cuestión, e tens que ver como, por exemplo, ves a nenos pequenos circulando polas cunetas para ir hasta o Mercadona. Eso me parece que é un concello que aposta pola mobilidade sostible, que aposta pola bici, que non tal, ten que apostar evidentemente non só por poñer bicis a disposición, sino logo por dotar tamén dos espacios necesarios non só para o uso del ECR, non só para o uso de tempos libres, sino tamén para a mobilidade tanto laboral como tamén educativa. Creo que iso é moi importante e creo que temos que incidir aí, non só eso, sino tamén en darlle comunicación a todas as zonas rurais do noso concello e tamén ir desfacendo ou levando o mellor posible ese entramado urbanístico nos núcleos urbanos que realmente endiablado en moitos casos, non máis. Ben, pois efectivamente a aprobación do regulamento do funcionamento da mesa de mobilidade, que xa saben que temos canles de participación da gobernanza municipal, que os temos facendo na estrategia, xa convocamos a diferentes sectores, xa sexan educativos, xa sexan medioambientales, xa sexan sociais, temos os consellos veciñais de participación, pero realmente queremos poñer en valor esta mesa específica de mobilidade polo que vostedes estaban a falar, non? Entón, en ese marco, en modelo de gobernancia territorial da xenda urbana e rural de Arteixo, o Aura, o que marca todo isto, que era un pouco o que lles comentaba no anterior punto, pois queres impulsar a creación dese espazo no que avaliar as medidas postas en marcha en materia de mobilidade e de accesibilidade e plantexar aquelas que permitan alcanzar obxectivos fixados nos distintos plans e programas impulsados polo Concello de Arteixo. Precisamente é unha mesa que vai estar moi activa precisamente para evaluar todo este tipo de proxectos. Non é para que quede aí, para que se convoque, como vostedes dicían, unha vez ao ano, sino que incluso se pode reunir de forma semestral ou incluso cando así o consideren oportuno e invitar a calquer outro tipo de sectores. É un espacio de participación no que se poida articular acción multiactor e multiniveis entre institucións, entidades e accións e asociacións interesadas nesta cuestión de mobilidade, tanto do sector público como do privado, xa sexa unha asociación veciñal como se o club de bicicletas de aquí de Arteixo que falaba vostede das sendas de bicicletas. Precisamente queremos telos en consideración para que teña éxito este tipo de proxectos que vostedes plantexan. E a mesa a preside o alcalde de Arteixo, o concelleiro delegado de mobilidade tamén formará parte, o concelleiro delegado de urbanismo tamén formará parte, o concelleiro de obras, en este caso os representantes políticos, aquí se está recollido en esta comisión, que tamén formarán parte, como xa formaron nas anteriores mesas participativas que fixemos na estrategia do Concello de Arteixo. O secretario xeral tamén formará parte, como actuará como secretario da comisión e asesor xurídico, a xefa de área de obras e servicios, o técnico municipal que a sustitúe en caso que delegue, o xefe de área de urbanismo tamén, un representante da Oficina de Planificación Estratégica, un representante da Asociación de Empresarios do Polígono de Sabón, que consideramos que tamén é importante polo que vostedes tamén xa mencionaban, e un representante da Asociación do Centro Comercial Aberto, e membros das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado, da Policía Local e de Protección Civil que terán voz pero non voto en razón dos temas a tratar para asesorar sobre a materia propia da súa especialización.
A composición desta mesa pois está aberta a novas incorporacións, como xa lle adiantaba, e para iso calquera dos integrantes da mesa pois realizará unha proposta de invitación para a continuación e previa acordo a votación con maioría simple, pois proceder a tramitar a correspondente invitación para formar parte da mesa. Así que, Noelia, se consideras oportuno calquer outro sector, pois non lo podes facer chegar e se podería considerar, vale? A mesa é un grupo de traballo que se reunirá polo menos en 3 sesións ordinarias ao ano, do que dependerán as comisións, especialmente a de seguimento e, no seu caso, aquelas sectoriais, como xa falábamos, que xa están previstas e están reguladas en algunha das diversas áreas temáticas que se acorden constituir. E este espacio pois, é coherente pois, co Plan de Mobilidade Urbana Sostible e tamén co Plan de Accesibilidade Universal de Arteixo, además de permitir unha conexión estable en materia de mobilidade entre o Concello de Arteixo e a sociedade. Vale? E creo que lles contestei ao que iban a dicir, así que agradecer o seu voto favorable. Gracias. No, unha única puntualización. Na anterior intervención da voceira do PP se falaba dunha reunión anual, pero no artigo 6, como acaba de decir ahora, no punto apartado B se fala de alo menos 3 reunións anuais. O sea, no, que cando falaches anteriormente falabas de que a comisión se reuniría unha vez ao ano, non? E, non. Si non, dixetes unha vez ao ano e agora acabas de decir, como dice o artigo 6 no apartado B, que é alo menos 3 veces ao ano, o sea que sería unha reunión cuatrimestral, 3 veces ao ano. Sí, está ben, está correcto. Vale, Sí, tamén unha cuestión que se me esqueceu e que creo que tamén é unha das grandes olvidadas, evidentemente, ainda que se fan pois actuacións, que é o tema da mobilidade da xente con máis problemas precisamente para moverse, o tema das barreiras arquitectónicas, que creo que é un tema no cual pois vamos tarde mal e arrastro e hai que dar solución pois aqueles que tenen que moverse con dificultades, en cadeira de rodas, con algún tipo de carrito, estas cuestións que creo que tamén son esenciais. Tamén incidir neso no tema de que nesa mesa están presentes pois as entes empresariais, por dicirlo así, que nos parece correcto e ademais desexable, como é pois tanto os empresarios do polígono de Sabón, que exercen pois tamén unha labor importante con relación á mobilidade, porque ao final eles pois son os que poden pois axudar a que non haxe eses atasques de tráfico no noso concello, tamén aqueles que forman parte do Centro Comercial Aberto, por certo, que fixo moitas aportacións durante os últimos anos para poder mellorar a mobilidade con respecto á atracción que poden xerar os pequenos negocios do noso concello, tanto de hostelería como de comercio, e creo que non foron escoitados, ou polo menos as cuestións que les plantexaron o goberno local segue sen poñer en marcha ninguna delas, por tanto tamén é moi importante escoitar aqueles que efectúan o seu negocio para que Arteixo non sexa simplemente un pobo dormitorio, sino que sexa tamén un pobo con propia actividade, que haxa comercio e hostelería. Creo que é esencial tamén escoitar a esos sectores, pero creo que tamén hai que facer un esforzo de buscar cales son os sectores no ámbito tamén veciñal e tamén no ámbito deportivo, que tamén poden ser importantes con relación á mobilidade, e de inicio non están presentes nesa mesa. Nada máis, moitas gracias. Sí, terás en conta, pero quero dicir, terás en conta, xa o vemos facendo ca estrategia de goberno e todas as comisións sectoriais que estivemos facendo durante todo este tempo, a participación foi de cada un dos sectores, xa sexa veciñal, deportivo, educativo, social, medioambiental, participaron todas as entidades. E, de feito, aquí, como ben comentabas, o das barreiras arquitectórias, avancei no antes de que efectivamente se trata diso. Se non tiveramos en conta o Centro Comercial Aberto ou non os escoitáramos, está no artigo 3 expresamente na letra 4 un representante da Asociación do Centro Comercial Aberto, porque nos parece fundamental, o igual que os empresarios, parécenos fundamental telos en valor e ter en conta as súas consideracións, e xa está recollido, non é que vostedes o mencionen agora, o igual que tamén, como pode ser o tema da educación, o de crear sendas seguras a hora de acceder aos centros educativos tamén nos parece fundamental e é do que se trata. Pero, como xa dicía anteriormente,
Si vostedes consideran necesario en calquer outro momento añadir ou ter en conta outro sector, pois non vai haber ningún problema, porque é o noso modelo de traballo, o noso modelo de gobernanza que o vimos facendo pois durante xa todos estes anos, non? Saben que temos unha convocatoria anual na que aunamos e convocamos a todos os sectores e, entre tanto, temos comisións sectoriais con cada un deles precisamente para traballar no PEMUS, en esta mesa de mobilidade e en toda a estrategia do Concello. Vale, moitas gracias. Non sei, unha cuestión que é referente para nós no el trabajo realizado todos estos años es las cuestiones de movilidad. Voy a ser muy breve sobre este tema. Está ahí para verlo. Yo cuando, bueno, pues en este caso el portavoz del PSOE dice que, bueno, la incorporación de un carril bici en los nuevos accesos al polígono de Sabón, en la avenida de la Diputación, ya me dirá entonces cómo lo metemos. Porque el ancho del vial es el que es, acera a acera, 2 carriles por sentidos, no coge nada más. Pero claro, quiero recordarle que cuando estaba gobernando la Diputación es que era un carriliño por cada sentido e non había nin aceras. Entonces, yo creo que es muy importante la movilidad, sí, la movilidad es al detalle o al dedillo cuando estamos en la oposición y cuando estamos gobernando nos olvidamos. Y le recuerdo y le reitero que sí que estamos ahora con la realización de las sendas de la Avenida del Embalse y la Avenida de la Playa. En la Avenida del Embalse no va a llevar carril bici, no lo va a llevar, no lo va a llevar. Y en la Avenida de la Playa hemos solicitado, en este caso, a la ampliación de la financiación a la Diputación para que nos permita incorporar un carril bici que dé la interconexión de toda la zona de Villarrodríguez con la pasarela del embalse, en este caso de Ferroatlántica, de la Central, y comunicaría la zona de la playa. Pero bueno, no hemos tenido suerte. No hemos tenido suerte. Y luego en la composición de las mesas, por supuesto que se puede invitar a cualquier agente, asociación o entidad que sea necesaria. Y la movilidad, lo vuelvo a decir, la movilidad no significa hacer carriles bicis en todas las carreteras. No, eso es un error. La movilidad significa ofrecer un itinerario alternativo a los vecinos de Arteixo que sea un itinerario seguro y accesible. No tiene por qué ser un itinerario marcado exclusivamente para carril bici. Y el territorio de Arteixo, en este caso, es suficientemente amplio para poder desenvolver distintos itinerarios seguros y se puedan desplazar tanto andando como en bicicleta. Nada más, procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Queda aprobado o punto 4º da orde do día por unanimidade dos presentes. Punto 5º. Aprobación se procede do Plan de Acción para el Clima y la Energía Sostenible, PACES. Noé. Sí. O noso grupo votará a favor desta proposta ao entender que se trata dun plan que ten como obxecto conseguir un compromiso por parte do Concello para reducir as emisións de CO2 dentro do noso territorio e así adaptarse ao cambio climático. As 19 medidas que se propoñen no citado plan que se presentan están avaladas polos técnicos redactores e, polo tanto, entendemos que son as medidas adecuadas e idóneas para acadar os obxectivos que se propoñen. Ademais, o citado plan conta cos informes favorables dos nosos técnicos municipais. Nada máis, moitas gracias. Sí. Bueno, consideramos moi importante este plan, que por outra banda está comprometido polo Concello para aportar a senda urbana española como un proxecto piloto. Está entre nosas metas do Concello, de todos os que estamos aquí ao Concello en xeral, o cumprimento deses obxectivos marcados pola Senda 2030 da ONU, da nova senda urbana da ONU e tamén da senda urbana europea e española. E que lembramos que o objetivo é reducir as emisións de CO2 dentro destes límites municipais e adaptarse ao cambio climático.
Para elo, habrá que reducir os consumos enerxéticos e potenciar e incentivar as políticas ambientais, non? O compromiso, lembramos, para este período de 2023-2030 é reducir nun 40% esta pegada de carbono partindo do horizonte do ano pasado, de 2023. É un objetivo, podemos decir que ambicioso, pero que, expoñéndose a elo, é perfectamente cumplible. Este documento é un documento bastante, entendemos, exhaustivo, está elaborado por dos técnicos, nos parece interesante, definitorio, un punto de partida, xa que algunhas medidas non é que se concreten moito, pero, bueno, entendemos que se irán desenvolvendo polo exposto a través deso que comentamos, non? O punto de vista noso, polo tanto, é positivo, pero entendemos como positivo como punto de partida e que hai que poñerse as pilas e traballar con seriedade sobre este tema. Gracias. Martín. Nada, decir que vamos a votar a favor dun plan necesario, unha reducción de emisións do 40%, ou, bueno, planificando unha reducción de emisións do 40% ata no 2030, por tanto, todas aquelas iniciativas que podan facerse dentro do Concello e tamén que se podan apoiar para o ámbito privado, pois son esenciais nun tema que nos debera de ser da máxima preocupación de todos aqueles que queremos mirar polo futuro do noso planeta, nada máis e nada menos. Por lo tanto, votaremos a favor, esperaremos a ver se algunhas das cuestións xa están en marcha e, nese caso, as que se están poñendo en funcionamento, darlle a felicitación ao goberno. No resto, creemos que hai moito que facer e moito no que se pode actuar en un concello que ademais ten capacidade para poder facelo económicamente. Volvo a repetir, sin ánimo de entrar en grandes debates, sobre todo co debate cerrado, cando xa non hai capacidade de réplica. Eu creo que apostar pola mobilidade evidentemente non é apostar só polo carril bici, nin todo ten que ter carriles bici, que entra dentro disto tamén do tema de contaminación, pero si é facer que non haxa un atasco bestial todos os días pola mañán e todos os días pola tarde, porque hai demasiados coches, por exemplo, accedendo a un lugar que non ten un acceso que non sexa por vía de vehículo. Eso é unha realidade. Entonces, cando se aposta por algo, se aposta, e se non se aposta, non se aposta. E se se aposta, me refiro, se fai obras novas, por exemplo, aquí no centro, cando se fai unha nova obra no cual se pon e se deixa máis bonito a zona toda do entorno do río, atopaste con zonas que teñen peligro porque te podes caer, te atopas con un entramado que se supón que é unha especie de semicarril bici que son 30 metros que non teñen ningún tipo de continuidade e, por tanto, eu estou falando de mobilidade, eu creo que na cual se anime a poder acceder a esas outras fórmulas de mobilidade que non sexa a de altas emisións e que debe de estar acompañada de actuacións que, volvo a repetir, hai algúns que están moi ben feitas, non é criticar, pero creo que falla moita máis ambición nese sentido. Inés? Sí, bueno, en este caso, Martín, habería que facer fai uns anos como estaban os atascos aquí no Concello de Arteixo e teríamos que ver tamén como estaba a accesibilidade no propio centro de Arteixo, non? Dende logo, non hai moito que dicir porque está aí para ver a plataforma única que se fixo, a zona peonil que se fixo, os parques, as zonas verdes que se fixeron e todo o que se está a traballar. Hai pouco que dicir máis que o disfrute dos veciños que o poden ver. Que pode haber erros no que vostede di que é un perigo a dramatización ou a crítica non constructiva en canto a que hai un perigo e un entramado, pois é posible que nunha obra se cometa algún erro ou algunha consideración, pois se ten en conta. Falaba vostede dese perigo na zona do parque e demais ou na plataforma, e se tratou aquí máis veces en plenos e se dixo que eso se iba a arranxar. Se realmente na práctica vemos que corre un grande peligro, pois eso se vai a arranxar. Trátase de proxectos flexibles, trátase de que sexan accesibles para toda a poboación e non se trata de dramatizar e de criticar, senón realmente, se é así vostede, que trae aquí unha crítica constructiva, trae vostede aquí un proxecto de mellora que realmente podan acceder, que ten esas
reducir estas altas emisións, como vostede dice, ese entramado de carril bici que só ten uns metros, poden presentar propostas aquí de mellora, como poder facelo. O fácil é criticar, pero, bueno, vamos a continuar. Estou de acordo que é un plan moi importante, que é un avance que estamos a traballar e que sea unha realidade que temos aquí. E, en este caso, pois, o Pacto dos Alcaldes ou as Alcaldías para o Clima e a Enerxía Sostible é un compromiso que pretende, pois, acercar os obxectivos enerxéticos marcados por Europa, pois, aos municipios de todos os países europeos, non? E temos que estar á altura e temos que realmente dar un paso adiante, pois, para cumprir con todos estes obxectivos, non? As alcaldías e os municipios, pois, son parte fundamental e, por iso, mediante o Plan de Acción polo Clima e a Enerxía, comprométese a actuar para alcanzar o obxectivo da Unión Europea de reducir nun 40% os gases de efecto invernadoiro de aquí ao 2030, como xa anunciabas ti, Raúl, anteriormente, que así é o obxectivo que nos marcamos, así como promover a adopción de medidas conxuntas para a atenuación do cambio climático e a adaptación deste. O Plan de Acción, pois, permítenos contar ademais cunha estrategia de reducción de emisión de gases de efectos invernadoiro e a adopción de medidas para reducir os efectos do cambio climático no territorio xunto co Plan de adaptación e mitigación do cambio climático, que tamén o trouxemos aquí recentemente ao Pleno para a súa aprobación. As medidas do Plan de Acción pois son moi transversais á senda urbana e rural de Arteixo, polo que nos diferentes eixos de actuación se incorporan aquelas que están alineadas directamente cos obxectivos da Aura, non? Pois este plan é unha ferramenta municipal que permite coñecer a realidade actual de Arteixo, pois tendo un inventario claro das emisións de gases de efecto invernadoiro producidas, evaluar os posibles impactos derivados do cambio climático no territorio e propoñer ademais un plan para combatir e mitigar e reducir estes efectos, coordinado coa Axenda Urbana e Rural de Arteixo, o Aura, e tamén co Plan de Adaptación e de Mitigación do Cambio Climático. Realmente, este documento estructúrase en 3 bloques básicos, que era o inventario de emisións de referencia, a avaliación de riscos e a vulnerabilidade, e tamén o plan de accións e seguimentos. E sabe que contan con 19 medidas. 11 son de mitigación, que ven sendo, teremos en conta os edificios municipais, teremos en conta tamén os edificios residenciais e tamén os transportes, dai as medidas que vamos a ter en conta. E logo tamén temos 8 medidas de adaptación ao cambio climático, que aí temos en conta o que é a salud, o que é a planificación territorial, a protección civil e os casos tamén de emerxencia. E con todas estas medidas, pois precisamente o que pretendemos é alcanzar ese 40% da reducción pois respecto á emisión do ano pasado. Saben que hai un informe moi exhaustivo e moi visible realmente e con moitos datos específicos para poder facer esa valoración. Vale. Moitas gracias por o voto favorable. Nada, dicir simplemente que nós consideramos que este plan é un paso de avance hacia o futuro, que é importantísimo para o noso concello, xa que Arteixo avanza a pasos axigantados e nós debemos avanzar tamén en temas tan importantes como este. Nada máis, gracias. Por nos aborda a decir que nos congratulamos da redacción deste plan, porque supón a asunción de uns obxectivos e a responsabilidade de cumprilos, por o cual lembramos que, bueno, agora está o plan, pero agora hai que cumprilo. Entonces hai que poñerse as pilas, non deixalo atrás e seguir adiante con el, que será o fundamental, non só redactar un papel que quede aí como bonito, sino que realmente o que se fixa neste plan se vaya facendo paso a paso e que se cheguen a eses obxectivos de ese 40% de que fixa a ONU. Agardamos, pois, que así sexa. Nada, pois repetir a necesidade de que estas cuestións que están reflexadas pois no papel, moitas delas, algunhas delas xa realizándose polo cal, volvo a repetir, que felicito ao Goberno naquelas actuacións que está facendo con relación pois a actuar por esa reducción de emisións, pois, por exemplo, con todo o que ten que ver co transporte público, o uso de transporte pois, eléctrico e outro tipo de cuestións, e despois pois,
pedirlle ao goberno pois que actúe pois sempre pois de unha forma firme con todas aquelas medidas que ten recollidas dentro do plan, con logo accións pois pertinentes tanto no que significa pois os espacios públicos que pode pois manexar directamente, como tamén incidir pois tanto con estes plans de rehabilitación integral, como con axudas, como con colaboración coas vivendas privadas e entes privados para que poden tamén pois iniciativas para reducir estas emisións. Creo que é esencial actuar neste campo e todas as administracións teñen a súa responsabilidade e, polo tanto, dende o Concello podemos facer moitas cousas para poder pois, mitigar este cambio climático que está acabando co planeta. Vale, pois darlle as gracias de novo por o seu voto favorable e nada, decir que seguimos traballando e que vamos a facer un seguimento do plan, por suposto, que cada 2 anos hai que redactar un informe de acción, vale? E ademais, pois cada 4 anos se debe entregar un informe completo que inclúa un inventario de seguimento e de emisións e, polo tanto, vostedes forman parte e aí estaremos traballando día tras día. Gracias. No, también sí que es importante reflejar que en las obras o las actuaciones que haga el Concello, pues sí que se va a medir lo que es la reducción del impacto del CO2, ¿no? Es decir, esto significa también una transformación por parte nuestra y, bueno, pues es un avance. Fijaros que hoy aprobamos ordenanza Sandbox, mesa de movilidad, plan de movilidad, existe plan de accesibilidad, aprobamos ahora el plan de acción del clima y energía sostenible. Yo creo que sí que se están dando unos pasos muy importantes, pues hacer una transformación completa como se lleva haciendo pues todos estos años aquí en el concello de Arteixo. Arteixo ya no es un pueblo dormitorio, no lo es. Al revés, Arteixo es un concello, un pueblo donde la gente quiere venir aquí a vivir, quedarse aquí y que quiere después disfrutar de todo lo que tenemos o lo que podemos ofrecer, instalaciones deportivas, playas, sendas, paseos. Yo creo que es una cuestión que se ha notado la transformación en los últimos años de manera muy importante y que seguirá notándose y actuando. Cuando hablamos del tema de movilidad, nosotros creemos en las plataformas de convivencia. No somos de los que de repente quitamos todo el tráfico o de repente hacemos todo peatonal o de repente pues ponemos carriles bicis por poner. No, creemos que un avance muy importante para este concello es ir creando estas plataformas de convivencia donde el tráfico se vaya reduciendo, minorando, pueda existir esa coexistencia, pueda pasar. Los coches pueden pasar por la avenida del Balneario y el paseo del Balneario, pueden pasar perfectamente por él. Lo que pasa es que lo que tienen que pasar es a una velocidad reducida. Y muchas de nuestras actuaciones van a estar encaminadas a ese tipo de actuación. Se va a permitir el tráfico, el uso de los coches, pero van a tener que minorar o incluso en algunas zonas dar prioridad a lo que es el peatón. Eso por lo menos es nuestro planteamiento de movilidad. ¿Quieres hacer...? Es un matiz. Nada, simplemente que con relación ao tema da plataforma do balneario, que xa trouxestes, digamos, por ambos grupos municipais varias veces aquí, digamos, a reclamación dos veciños para solventar o tema dos bordillos, digamos, pois xa se está a traballar desde o día de onte para solventar esa circunstancia. Recoñecemos cando temos algún erro en obra e cando causa algunha perturbación aos veciños, xa pedimos disculpas 1000 veces e acto seguido, pois, como se debe de facer, pois intentamos dar solución a esa circunstancia. Entonces, xa que saliu antes no comentario, pois poñero tamén en coñecemento de todos vostedes. Gracias, bons días. La plataforma única debe ser continua, o si hay un escalón, debe ser un escalón ya bastante señalado. No podemos... Esa situación intermedia o mínima que hemos quedado sí que afecta. Pasa en otras ciudades o en otras zonas que cuando intentan meter lo que es la plataforma única. Vale. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Queda aprobado punto quinto de orde do día por unanimidade dos presentes. Punto sexto. Aprobación se procede da adhesión do Concello de Arteixo á Central de Contratación da FEGAM, Servicios Postais e Telegráficos.
O noso grupo está a favor dos acordos que se propoñen nesta proposta, xa que entendemos que é algo favorable en canto á simplificación administrativa e de contratación pública, e é por iso que entendemos que é favorable a adhesión á central de contratación de Afegán. Polo tanto, o noso voto vai ser favorable. Gracias. Sí, bueno, en este caso entendemos que se existía un convenio de Afegán con Correos, o que estaba acollido o Concello de Arteixo, e co que se estaba funcionando, non? Que este é un cambio legal a raíz da Lei de Contratación Pública transposta dunha normativa europea que obliga a sacalo ao concurso, non? E, polo tanto, lembramos que este convenio non é que fora interesante, era fundamental, non? Porque supoñía a aplicación de importantísimas bonificacións en todos os envíos, non? De todo tipo. Tamén había unha importante simplificación dos procesos administrativos a respecto deste tratamento. Tamén había unha facturación mensual, non había que pagar día a día. E logo tamén hai a posibilidade de que se viñera a recoller por parte de Correos ao Concello, co cual facilitaba tamén moito a tramitación, non? Polo tanto, este parece que é un cambio para adaptarse a unha normativa e, por suposto, votaremos a favor. Gracias. Tedes intervención? Non soi, non? Pois veña, bo día a todos e todas. Está todo dito co que dixo Raúl. A verdade é que este sí que ven como a sustituir o convenio que existía de servicios postais que estaba vixente desde o 2010 e que remataba agora no 24, entón agora é o proceso de licitación da central da Afegán. Ven un pouco, faise unha adhesión á central de contratación e ven a ser moi similar aos contratos que temos ca FEN. Axiliza, si que ven, fundamentase no principio da simplificación administrativa e despois o que vamos a ter, esta modalidade de contratación, faise mediante a adquisición directa. Favorécenos os concellos porque é moito máis sinxela e faise xa directamente a través da Afegán. Creo que preguntarades na comisión tamén que convenios tiñamos a maiores con Afegán. Temos o da Axencia Tributaria de Galicia, da Federación Galega de Municipios e Provincias para a cesión de información de carácter tributario. Despois temos tamén o protocolo de colaboración de impulso da rede de administración local en contra a violencia de xénero e promoción de constitución ou activación das mesas locais de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero. Temos tamén o de colaboración en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais. Temos tamén o convenio Xunta Afegán para desarrollo e administración electrónica da Comunidade Autónoma, que está vixente tamén hasta ahora, hasta decembro do 24. En un principio son eses os que temos ca Afegán. Non sei se está resposto así. Gracias. Procedemos a la votación, entonces. ¿Votos a favor? Queda tamén aprobado o punto 6º do orde do día por unanimidade dos presentes. Punto 7º. Xestión a través da concesionaria da instalación de infraestructura de recarga de vehículos eléctricos no Concello de Arteixo dentro do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino, Reserva de Biosfera Mariñas Coruñesas, Destino de Ecoturismo Familiar Neutro en Carbono, Rede Eco da Biosfera, Asociación Mariñas Betanzos. Sí. O noso grupo municipal votará a favor desta proposta promovida pola Asociación Mariña Betanzos, entidade xestora da Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas, ao entender que se trata dunha proposta beneficiosa para o noso municipio en aras a promover a mobilidade sustentable, a eficiencia enerxética e tamén ofrecer tanto un novo servicio á poboación local como a turistas. Moito máis tendo en conta que a día de hoxe o Concello de Arteixo non ten implantado o servicio ou público de punto de recarga de vehículos eléctricos.
No referente á modalidade de xestión, dicir que tamén estamos de acordo en que se faga mediante a modalidade de xestión a través de concesionaria, xa que no estado actual da situación non sería posible obrar pola xestión directa do servicio, xa que non se realizaron os trámites nin as xestións pertinentes, e á vista dos informes emitidos polo técnico e secretario municipal, onde indican que a modalidade de xestión debe ser mediante concesionaria, nós tamén o vemos así e votaremos a favor desta proposta. Moitas gracias. Bueno, desde o bloque vimos insistindo reiteradamente na instalación destas infraestructuras de recarga de vehículos eléctricos no Concello, polo que esta iniciativa da Asociación Mariñas Betanzos parece-nos estupenda, é unha palabra concluyente. E agardamos que sirva de incentivo para que o propio Concello de Arteixo instale novos puntos de recarga estratégicamente situados e con unha potencia e velocidade de recarga suficiente para que faga que a xente tenda a utilizar e a poseer un vehículo eléctrico como alternativa do que estamos falando, para que o que estamos falando antes de chegar a ese 40% a menos de reducción da pegada de carbono se cumpla, e este sería un punto importantísimo, ¿no? En canto ao que se nos propón a fórmula de xestión, o sugerido pola asociación nos parece convinte porque temos a vocación, digamos, comarcal de toda a área metropolitana, ¿no? E, polo tanto, hai moitos servicios e moitas cosas que teñen que ser prestados e concebidos en plan global, ¿no? Para que todo se faga parecido do mesmo xeito en todos os concellos da área. Por lo tanto, a fórmula que se nos propón nos parece homogénea e votaremos que sí. Sí, gracias. Dentro do noso grupo tamén votaremos a favor desta iniciativa, agradecendo pois a reserva da biosfera das Maríñas Coruñesas, pois esta iniciativa que eu creo que é esencial e moitas veces incluso facelo dentro do ámbito público para incentivar pois a compra destes vehículos eléctricos que seguramente pois despois veña acompañada pois iniciativas privadas que tamén se poñan a funcionar con relación pois a este tipo de mobilidade. É dicir, que vamos tarde, o sea, estamos a sensación de que esperamos a que chegue outra administración a solucionar os nosos problemas e que eu creo que isto era algo que xa fai tempo que se pedía, que é que se poñan a funcionar pois este tipo de espacios para poder pois apostar polo vehículo eléctrico e, por tanto, todas aquelas estudios que se podan facer para ir complementando isto co tempo, non só pois no ámbito que se vai a dispoñer este punto de recarga, pois sería positivo, non? Ir analizando cales son as posicións e as actuacións que se poderían facer para poder darlle servicio non só ao turismo, sino tamén a aqueles que podan querer ter un vehículo eléctrico e ter a disponibilidade de puntos de descarga no noso territorio. Sí, tamén agradecer o voto a favor. O que ven dito, o que vamos a aprobar realmente, que xa está dito aí, vamos a aplicar a xestión a través de concesionaria, porque así temos a man os 17 concellos. A aplicación sería dos dous postos de recarga, como xa ben dixemos, que estarían situados detrás da oficina de turismo. Así, desta maneira, tamén teríamos un pouco en base á huella de carbono, que tamén está no consumo da rede da biosfera. Pouco máis que decir, todos os concellos da reserva optaron por este modelo de xestión e nós tamén estamos de acordo que vai así e que sea a propia reserva a que faga a xestión, en este caso a licitación dos puntos. Nada máis que decir, grazas. Eu quería destacar o importante destes primeiros pasos nese camiño hacia os coches que non emitan CO2, non? Quero poñer un exemplo que era o dos fases, que xa están obsoletos, pero nun primeiro momento ninguén tiña un fas porque non tiña que mandalo, non? Hasta que empezou a verse, chegou un momento crítico, un punto de inflexión, no que xa todo o mundo empezaba, entonces hubo un boom de fases, non? Logo, como as cousas van moi rápido,
isto se acabou e viñeron outras tecnoloxías, non? E no coche eléctrico vai a pasar igual. Quen compra ahora, é moi difícil comprar ahora un coche eléctrico porque non se dispón de infraestructuras de recarga, a non ser que vivas en unha casa unifamiliar ou que teñas o permiso dos veciños para instalarlo nos garaxes, non? Entonces corresponde á administración dar eses primeiros pasos difíciles para instalar eses puntos de recarga que logo despois no futuro se supón que serán un negocio, pero que ahora mismo non o son hasta que haxe o volumen suficiente de vehículos eléctricos. Entón, por eso é moi importante eses primeiros pasos, esa instalación de puntos de recarga que o Concello ten que acompañar despois con a instalación de novos, non? Para que a xente xa se poda empezar a plantear que xa empeza a ser viable, alo menos para os viaxes diarios que fai unha persona no seu día a día. Gracias. Bueno, como sempre hai dos maneras de hacer oposición a este gobierno en este Concello. La posición positiva del bloque y la posición, vamos a decir así, siempre el vaso medio vacío del Partido Socialista. Llegamos tarde. Pues yo creo que entonces queréis decir que los 17 concellos de la reserva llegan tarde. Porque que yo sepa, Culleredo no tiene tampoco puntos. Que sepa, Betanzos no tiene puntos de recarga. Que sepa, Oleiros tampoco tiene puntos de recarga. Bueno, vale. Y es un tema de, sí que es presupuesto y algo. Entiendo yo que serán también prioridades, ¿no? Entiendo yo. A lo mejor de hacer otras actuaciones pueden hacer también temas de recarga. Pero lo que digo, siempre la política o la posición del vaso siempre medio vacío, medio vacío, medio vacío, ¿no? Nosotros entendemos y valoramos, sí, de manera muy positiva la actuación, en este caso, pues las propuestas que hace el Bloque Nacionalista Galego y que también hace NOE, pero siempre tiene que ser negativa. Lo que pasa es que, claro, el vaso medio vacío, cuando ya ves que los ayuntamientos por los que gobierna el Partido Socialista, ya no es que esté medio vacío, está vacío entero. Entonces, pues bueno, ¿para qué nos vamos a desgastar más? Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Queda aprobado o punto 7º da orde do día por unanimidade dos presentes. Punto 8º. Aprobación definitiva do cambio de sistema de actuación establecido por defecto das normas subsidiarias de planeamento do termo municipal de Arteixo para varias unidades de actuación. Sí. Bueno, o noso grupo vai a votar a favor desta proposta de cambio de sistema de compensación á cooperación das unidades de actuación que se recollen na proposta. O noso grupo entende que este cambio de sistema de compensación á cooperación é beneficioso para o conxunto de propietarios que forman as citadas unidades de actuación. Na modalidade de cooperación é a Administración a que asume a responsabilidade da actividade de execución do planeamento, o cal evita a tramitación aos propietarios e permite o desenvolvemento das mesmas con maior celeridade. Debemos ter en conta que na modalidade actual de compensación, se non existe acordo entre o porcentaxe dos propietarios exixible, non se poderían desenvolver estas unidades de actuación, a non ser que o Concello o fixese mediante expropiación forzosa, o cal sería prexudicial para os intereses e as expectativas dos propietarios. Polo tanto, o noso voto vai ser favorable. Moitas gracias. Ben, bo día a todos e a todas. A verdade é que, para comezar, temos un pouco de dúbida, porque isto hai máis ou menos un ano, foi en setembro do ano pasado, foi aprobado inicialmente pola Xunta de Goberno local e agora temos que aprobar definitivamente algo que non aprobamos inicialmente. Por tanto, supoño que terá explicación administrativa ou de xestión, pero, xa digo, o Pleno da Corporación non aprobou inicialmente este tema, non? Ben, polo que respecta a dúbidas aínda, temos dúbidas tamén que este cambio vai a solucionar os problemas, vamos a decir así, do desenvolvemento das unidades de actuación.
dúbidas, porque, bueno, no caso que acaba de comentar, por exemplo, Noé, se os propietarios non se poñen de acordo, tampouco se van poñer de acordo cando llo pida o Concello. E terán que ir a un contencioso e isto se podería alongar igual que se alonga noutro de compensación, vaya. E entón, bueno, pensamos que eu creo que todo isto se podería ter solventado se o plan xeral estivera xa en marcha. Vai tarde xa o plan xeral, que é a nosa teima sempre, e a verdade é que, bueno, pois isto obedece ni máis ni menos que unha decisión do goberno local, obedece ao seu criterio e, por tanto, o trae aquí a aprobación, pero, bueno, xa digo que isto que ven hoxe aquí, pois, bueno, temos moitas dúbidas de que suceda así e, por tanto, o noso voto vai ser da abstención. Sin querer decir que poda resultar probablemente beneficioso ou non. Entón, temos dúbidas e por eso o noso voto vai ser a abstención. Sí, comezar por aledarme porque ao alcalde lle preocupe porque este grupo faga oposición. É a nosa labor. E curiosamente votando a favor dos 7 puntos que falan anteriormente, pero evidentemente vostede ten que ter un pouco de capacidade tamén de saber aceptar esas pequenas críticas que saen daqueles que facemos oposición. Con este tema, sí, vamos a decir que nos vamos a votar en contra. E vamos a votar en contra sobre todo porque nos extraña que se colla un totu revolutum de todas as unidades de actuación e se cambie o sistema cando actualmente, se existía algunha unidade en concreto, como pasou, por exemplo, con a unidade 49, que todos votamos a favor, que se cambie o sistema porque é necesaria o seu desenvolvemento para facer un parque, para facer unha cuestión tan importante como unha residencia, se pode cambiar ese sistema hacia o sistema de cooperación e o Concello pode realizar pois, estas actividades. Eu digo porque este goberno, que xa leva bastantes anos gobernando, iniciou a súa andadura pois, falando cos veciños, indo casi sempre hacia a negociación, buscando fórmulas de acordo, foi endurecendo a súa forma de actuar, indo cada vez máis hacia a expropiación, cada vez máis hacia facer o que o goberno considera que para eles é bo, pero en algúns casos creemos que pode estar chegando a ese punto de intervencionismo non propio dun goberno de dereitas, por certo, que debía ser moi respetuoso ca propiedade privada daqueles que no seu tempo compraron ou se foron facendo coa súa propiedade a poucos, e creemos que estes sistemas tan intervencionistas nos cuales só é sair beneficiado justamente o máis grande, pois é preocupante, porque a mellor por un sistema de cooperación no cual o Concello desenvolve algunha unidade de actuación que non é especialmente necesaria, me refiro, hai zonas que sí, que se necesitan desenvolver con premura e outras xa están máis delimitadas e non teñen tantos problemas urbanísticos, pode levar a cabo con a persoa humilde que ten unha pequena propiedade nunha zona determinada, se vexa de repente con unhas cargas económicas que non pode soportar e, polo tanto, vai a ter que acabarlas vendendo a aquel gran propietario que sí que está interesado en desenvolver esa unidade urbanística. Por tanto, a nós nos preocupa, e creo que facer un conglomerado de todas as unidades prácticamente existentes no noso Concello e poñelas nun sistema de cooperación dicindo que as van a desenvolver todas e non deixar nin tan sequera aberta a posibilidade de que os seus propietarios por negociación pura vayan facendo estas cuestións, a nós nos preocupa. E logo, con relación a outro tema, tamén nos preocupa que probablemente isto sexa unha falta de aposta do goberno local por desenvolver ese plan xeral que todos estamos esperando. A min, que a estas alturas se agora se vaya por esta fórmula de desenvolver e conseguir suelo consolidado ou consolidar suelo, cando en teoría vostedes din que queren avanzar rapidamente con plan xeral, creo que justamente dá a entender que é o contrario, porque o plan xeral evidentemente podería ter recollidas todas estas cuestións, pero o goberno local prefire seguir actuando puntualmente onde quere, onde lle deixan unhas normas subsidiarias moito máis flexibles que realmente facer un plan xeral que sexa beneficioso para todos os cidadanos. Por lo tanto, tendo en conta o que decía antes, que sí que hai unidades de actuación que se foran chegando a este pleno nós estaríamos dispostos evidentemente a votar a favor, por exemplo a 49, creo que foi unha boa actuación por un sistema de cooperación para avanzar,
por conseguir un espacio público, por conseguir unha zona verde, por conseguir un espacio dotacional, por abrir un vial importante para comunicar zonas do noso Concello. Creo que nese caso estaríamos, pero facer este tuto revoluto no cual o Concello vai a dicirlle a aqueles pequenos propietarios o que teñen que facer co seu terreno e metelos probablemente en problemas importantes, o noso grupo non vai estar de acordo. Nada máis. Bos días. A ver. Para contestar ao bloque que o procedimento que hai é ese. Se aprobas inicialmente en Xunta de Goberno. É un proceso moi largo porque hai que notificar personalmente a cada un dos propietarios. Entonces, eso leva moito tempo porque é difícil localizalos a todos e intentouse que o listado que se mandaba ao telón de anuncios do Boletín Oficial do Estado fora pequeno. Entonces, pois, bueno, leva o tempo. A cooperación non necesita poñer a nadie de acordo, vale? O sea, a cooperación é a intervención do Ayuntamiento e nada máis, o sea, non necesitamos acordos. O contencioso administrativo tampouco suele prosperar neso. A 49 tuvo contencioso administrativo, pero nunca como medida cautelar é suspensivo. Porque, bueno, a patrimonial que se podía generar aí ou a indemnización que se podía generar aí podía ser millonaria, entonces nunca van a cabo, non? O que vos quixera decir un poquinho sobre a lei do suelo, non? Porque cando falamos de planeamiento, facemos planeamiento porque é unha lei do suelo que recolle esa figura. Está dividida en 4 apartados. Un apartado do réxime xurídico do suelo, onde explica que é o suelo e para que serve. Un segundo apartado que se chama planeamiento, que dai salen os plans xerales, plans parciales e outras figuras de planeamiento. Despois está a execución do planeamiento, que non é máis que a xestión. E pois está a intervención, que son as licencias e a disciplina. Por que digo isto? Porque, a ver, non debemos nunca confundir, porque é malo, sobre todo, para tratar de confundir a opinión pública. Unha cousa é o planeamento e outra cousa é a execución. Nos aquí o que traemos é a execución de planeamento, vale? De pouco sirve facer grandes planes para meterlos nun queixón se depois nunca os queremos executar. O sea, vale, parece moi ben, podemos ter o mellor plan do mundo, pero se non executamos. Eu creo que aquí estamos actuando no correcto. Paralelamente á aprobación dun plan xeral, intentar executar o anterior o máximo posible. Porque os plans xerales son para executar, non son para presumir de que os temos. De que, ai, que bonitos, ai, que ben o fixemos, ai, que reservas fixemos. Pero iso hai que materializarlo despois, porque iso non dá de comer, iso non nos enche a nevera. Iso non sirve para nada para os veciños, sí, pintamos ali unha zona verde, pero non executamos a zona verde. Planteamos a apertura dun vial, pero non executamos a apertura do vial. Bueno, pois aquí estamos na parte de execución. Execución de planeamento. Para mí é a máis importante e, de feito, eu entendo que é a máis complicada, porque é a xestión. E é verdade que se toca na propiedade privada. A ver, aquí, ainda que ao mellor ás veces o esquezamos, estamos elixidos polos veciños para defender a totalidade dos intereses particulares que se chama o interés general. E neses hai intereses particulares perjudicados, sin lugar a duda, pero non podemos perder o norte que somos elegidos polo pueblo para o interés general defendelo. Expropiar non é malo. Expropiar é bo. Expropiar é poñer esos suelos a disposición de todos que antes estaban facendo criticados por todos por convenios. Nos evitamos os convenios, que parece unha negociación moi boa, pero ao final detrás deso sempre hai unha execución dese convenio. A execución dese convenio solen costar máis, e aquí xa trouxemos liquidacións de convenios que compramos o ayuntamiento, porque ao final para abrir unha calle tivemos que comprar a leira inteira, porque nos mandaron executar o planeamiento, e para evitar esas situacións, este goberno leva moito tempo xa apostando polos que a lei permite e que consideramos que son menos lesivos, porque expropiar unha persona o terreno que ten destinado a vial que xa nunca máis o vai a poder utilizar máis que como vial, hasta lle quitamos unha carga. Porque hai xente por aquí
que mentre non lle expropiamos está pagando en catastro polo vial. E moitas veces ese vial está en situación precaria aberto e el sin poder utilizalo, nin disfrutalo, nin nada. Por eso, poñer expropiación como algo malo, eu non vexo. Ou a mí cóstame verlo. A expropiación indiscriminada sin obxectivos de interés general ou por intereses partidistas sí que podría ver mal, pero de momento este goberno ainda non expropiou nin fixo nada deso. E ahora mesmo estamos intentando cambiar unhas unidades de actuación en bloque para non vir 30 veces con cada vez que queremos facer unha. O sea, que non se van a facer todas. Que non se van a facer todas. E todos aqueles que están neste listado que presenten mesa de compensación, automáticamente cambiámoslo. Porque é un acto bastante sencillo. Aí só temos que notificar aos que nos piden eso e cámbiase. Se hai acuerdo de calquera unidade, é tan sencillo como vides, pedídelo, aprobámoslo en xunta de goberno e ao mes aprobámoslo en pleno. Pero eso, claro, que as iniciativas neste momento puxéronse todas aquelas, para que non houbera discriminacións, todas aquelas que non estaban executadas ou que non tiñan iniciados procesos de compensación. Eso foi o que se fixo. Foi o que se fixo. E aí están esas 21 unidades que claro que é imposible desarrollarlas todas. Non ten capacidade de xestión o ayuntamento para todas, pero sí para poder elegir as que vai a necesitar para os proxectos de que, claro, falamos moi ben dos plans de mobilidade e todo eso, pero ao final detrás hai unha parte que é a execución. E isto é para facilitar a execución de todos os plans. Mencionei de mobilidade porque hoxe veo aquí, pero de todos os plans e todos os proxectos que pode ter o ayuntamento. Paseime de tempo, perdón. Bueno, simplemente dicir que para min este é un tema bastante complexo, a verdade, que me estiven informando cas persoas que saben sobre isto, e a única conclusión que chegamos é que o novo modelo de cooperación é beneficioso para os veciños no seu conxunto. Se nos imos a casos particulares, a verdade é difícil encontrar un modelo que se adapte a todo o mundo, pero o Concello ten o dereito como tipo de administración que a desenvolver estas unidades de actuación sí ou sí, entre a compensación, a expropiación forzosa ou a cooperación. Para min, como co que me informei, esta é a mellor opción. Nada máis. Gracias. Sí. Ben, eu entendo que o cambio de sistema de compensación ou cooperación é, como ben dixo o concelleiro de urbanismo, co sistema de cooperación o Concello actúa. O Concello actúa, pero despois pásalle unha minuta, bueno, pásalle o recibo aos veciños e veciñas. Se no sistema de compensación eran os veciños e veciñas que tiñan que desenvolver urbanísticamente esa unidade de actuación, agora pasa a ser o Concello, pero despois lle pasa o recibo, por decirlo así, pasa a factura, non? Entón, eu entendo que, por un lado, pódese axilizar todo o proceso, pero por outro tamén se pode complicar. O sea, que no sistema de compensación os veciños podan decidir realizar ou desenvolver esa unidade de actuación, bueno, pois non vemos por que vai ser mellor que o Concello desenvolve inicialmente este cambio, ¿no? Este sistema. Entón, bueno, se por defecto nas normas subsidiarias do 95, por defecto, xa digo, estaba este sistema de compensación, vamos a deixalo así e vamos a loitar con un plan xeral, que é do que se trata, que xa debería estar en marcha aquí neste Concello. E entón, bueno, pois esas son as nosas dúbidas que temos e por eso digo que vamos a votar a abstención, porque tamén esta é unha decisión do goberno local que non comentou nada nas xuntas de portavoces e esta é unha decisión que obedece ao seu criterio e nada máis. Nada máis, gracias. Sí, gracias.
Estou de acordo co concelleiro de urbanismo, unha cousa a planificación e outra a execución, estes son mecanismos de execución. Estou completamente de acordo, pero si é certo que o que se faga, evidentemente, tamén vincula despois ao plan xeral, aos suelos consolidados, non consolidados, bueno, este tipo de cuestións que será. E si indica, e dá a sensación, e volvo a repetir, que creo que dá a entender, e xa veremos se me equivoco ou non, porque o tempo ao final pon a cada un no seu lugar, si se vai a desenvolver o plan xeral nesta legislatura ou non. Eu apostaría porque non. Espero que me teña que traer as miñas palabras e que diga o contrario dentro de un par de anos. A expropiación pode estar ben, claro, é un mecanismo que figura na lei e que pode ser moi interesante e que ademais a veces hai que utilizar sí ou sí, me refiro con cuestións que son de interese público que son necesarias para a cidadanía en xeral. Para iso que decía o concelleiro dese ben xeral que está por encima do ben particular. Pero, ollo, cando o sistema da expropiación pode ter diferencias dependendo de quen lle vayan a expropiar, aí cando empezan as cousas tal, porque a propiedade privada, volvo a repetir, que é un ben que hai que respetar e, evidentemente, por encima de eso está o interese xeral que creo que todos debemos defender. É curioso que non sexa a propia partido de dereitas o que esté nesta cuestión, cando logo se leva as mãos a cabeza con outras cuestións. Eu volvo a repetir, cando se quere desenvolver unha unidade por cooperación, se pode facer. Pasou ca 49 con todos a favor e se fixo moi rápido, moi rápido. Recordemos todos, se fixo moi rápido para poder conseguir esa dotación que nos facilitaba a Fundación Amancio Ortega. E volvo a repetir, se hai unidades nas cuales nós estamos de acordo que se debería de actuar rapidamente, porque inciden moito na necesidade de mellorar a malla urbana, de dotar de máis espacios públicos, de espacios dotacionais para infraestructuras que non ten este concello, de zonas verdes en zonas que están saturadas, o noso grupo estaría a favor. Agora, facer un totum revolutum e meter no problema en sitios onde non hai un problema de delimitación claro, meter un problema, porque a xente, é o que decía o voceiro BNG, unha das cousas preocupantes, a xente pensa que o concello vai facer as obras e despois aquí paz e despois gloria, pero non, as obras as pagan os propietarios. E o propietario pequeno que non ten capacidade económica, porque ten unha propiedade que lle quedou en herencia, pero está en unha situación económica e tal, van chegar unhas cargas que son moi elevadas. E iso vai a propiciar que saian beneficiados os grandes promotores, os grandes que queren facer esas obras. É evidente, se ti non podes pagar as obras de urbanización, vas a malvender a tua propiedade a aquel que sí que poda facelo. Por lo tanto, eu volvo a repetir, moito respeto á propiedade privada e cada cuestión debería vir individualmente para estudiar. Bueno, a ver, gracias Noelia, porque penso que estudiaches o tema e entendéchelo. A ver, ser de dereitas non significa nada, porque a lei de expropiación forzosa de 1954 e o réxime en España en aquel momento, bueno, moi comunista non era. É a mesma que utilizamos hoxe. Pasaron moitos gobernos e tampouco ninguén a cambiou. Non debe ser unha lei que socialmente teña algún problema, que transversalmente parece que pasa bastante limpa, non? Sospeitar de que hai cousas raras nunha expropiación e non presentar a denuncia no juzgado é porque non se teñen datos que sencillamente se queren marrullar. Habendo, eu penso que é un acto delictivo, porque ademais estamos falando dunha expropiación onde intervén moita xente e a maior parte da xente que intervén son funcionarios. Pero non intervén ningún nin dous porque intervén casi toda a plana maior e parte da menor. Entonces, non se está metendo contra ningún político, se o estabades pretendendo facer, senón que estades, bueno, pues poñendo en tela de juicio a labor de funcionarios. Bueno, pois, se tedes esa sospeita e non denunciades ou formades parte dela, ou non é certa. O que quixera é recalcar un temiña sobre que é o sistema de cooperación, porque usamos a palabra, pero non estamos explicando. Primeiro, o sistema de compensación ponse nas normas subsidiarias porque legalmente non se pode facer outra cousa. Ui, vaya por Dios. Naquela, ao mellor xa é un tema de que as normas subsidiarias carecen de estudio económico, vale? A diferencia entre un plan xeral ou a norma subsidiaria é o estudio económico. Nada máis. Se aquí se aproban as normas subsidiarias, como en todos os municipios que se aproban as normas subsidiarias, van sin estudio económico. Se van sin estudio económico non se pode usar máis sistema co de compensación. Vale? Por temas de lei. Daquel momento, cando se aproban, lei do 85 non permite.
Non hai tampouco por que darlle máis voltas. Por que nós ahora facemos por sistema de cooperación? Porque creemos que é moito máis limpo. Evitamos de que se teña que poñer xente de acordo que nunca se vai poñer de acordo. É claro que teñen que pagar os propietarios do suelo as obras, por supuesto, porque a lei proíbe unha cousa que é moi fea que se chama reservas de dispensa. O sea, as reservas de dispensación, dispensar unha persona das súas obligacións, se a lei do suelo que está o 100% en vigor, o sea, non hai artículos que sí, artículos que non. Os artículos onde din que os propietarios, deberes e obligacións dos propietarios do seu órgano consolidado son ceder o 10% do seu aproveitamento, pagar as obras de urbanización, urbanizar en plazo, que iso xa o pasa. O sea, non podemos coller e dicir, oye, ese artículo da lei vamos cortar unha parte, a de pagar, e que paguen, non sei como se quere plantear, se a voluntad, como nas festas de Larín a Comisión de Festas, ou un porcentaje según despois vendan as viviendas, ou non sei, o sea, a lei di o que di e faise o que hai que facer, nada máis, pasarlle na minuta. Pero o sistema de cooperación é un sistema bastante bo, o sea, digamos que é como a democracia de todos os régimes é o menos malo, pois o de cooperación é o dos menos malos. En que sentido é dos menos malos? Permite que o proxecto de reparcelación se pague en especie, con suelo. Entón, o ayuntamento, en vez de recibir o 10% que lle toca gratuito e por lei, pode ir cobrando en porcentajes que lle corresponde a pagar a xente de suelo. Quedando o seu suelo máis pequeno, o seu dereito máis pequeno, pero sin carga. Iso tamén o permite o sistema de cooperación. E claro, o outro sistema que hai, se non é compensación e a expropiación, e o Ayuntamento de Arteixo económicamente petaría, porque non podemos expropiar. Para facer eso, despois nos quedamos con unha masa de suelo que a ver que lle facemos, non? Entón, o sistema que está aí un poquinho entre medias, entre a macarrada de ir por expropiación, que bueno, que eu entendo que eso hai que ter moito pulmón, poucas administracións o fan, e o sistema de compensación que entra na voluntad e o colegueo e a boa sintonía que poidan ter os propietarios, está o de cooperación, que é bastante, creo, que xusto. E eu, se for propietario, que non son, porque eso de o de non ter propiedades, pois, ten ventaxes, pero ten inconvenientes, pero se fora propietario dunha unidade de actuación, sí que me gustaría que me desarrollaran por cooperación, por suposto que sí, claro, e se non teño pulmón económico para aguantalo, pois, oye, levanta máis, llevade o que vos corresponde, me deixadme o que me toca, limpiño, sin problema, e paso de ter nada a ter menos do que se tovera se poidera pagar, pero paso de ter nada, porque a unidade de actuación é ter nada, é ter un IBI todos os anos, a obligación de manter o solar en ornato e bon aspecto e todo eso que nos di tamén a lei do suelo, a pola outra vía, pois ter o que che corresponde. E perdonade que me volvín a pasar, Dios, moito falo. Bueno, también, muy brevemente y no abusando del tiempo, quería hacer 2 o 3 matizaciones. Primero, es, oye, agradecer a Noelia, de Alternativa a los Vecinos, que de verdad tu posición, tu voto y sobre todo tu exposición en la defensa de esta aprobación es espectacular, es correcta, pensando en un bien del futuro del ayuntamiento, no haciendo especulaciones políticas ni cosas así, es estudiando el tema, sabiendo perfectamente lo que es un sistema de cooperación y, oye, sí que agradecemos el voto y la postura. Al bloque, decirle que, bueno, no esperábamos menos, porque es la intervención final de Suso dijo, vamos a dixalo así e a loitar polo plan xeral. Claro, cuando se apruebe el plan general van a aparecer unidades de actuación, con lo cual yo no sé lo que vamos a esperar. Sí, sabemos, podemos entender incluso la abstención y, oye, valoramos la abstención de manera también positiva, ¿no? En ese sentido, es no la defensa de este punto, porque ha sido absurda por vuestra parte, es vamos a dixalo así, esperar o plan xeral. Yo, es que en mi vida he visto
no tener, sobre todo, una idea concreta de lo que es, en este caso, el desarrollo de una unidad de actuación, porque las unidades de actuación, lo voy a decir, en el plan general van a existir. Van a existir. Y va a haber que desarrollarlas. Y va a haber que también dictaminar el sistema, si es cooperación o si es compensación. ¿Dúbidas? Si resuelve... No, que un poco lo que decía, la responsabilidad. Claro que la responsabilidad la asume el concello. ¿Qué es mejor que la asuma el concello o es mejor que 30 propietarios se intenten unir, agrupar y a lo mejor 29 están de acuerdo y uno no está de acuerdo y bloquea el desarrollo de la unidad? Y ojo, que las unidades llevan desde el 95 hasta el 2025. Es decir, 30 años para desarrollar las unidades. ¿Obligatoria? ¿Qué es obligatoria desarrollarlas? Pues 5 años. ¿Tiene usted alguna duda si resuelve o no resuelve? Hombre, le podemos decir que sí. Ya... Demencial ya me parece el voto en contra del Partido Socialista. Demencial. Demencial me parece que Martín Seco diga que hay que respetar la propiedad privada. Demencial. Sí. No, es demencial que diga que, oye, que nosotros somos un gobierno de derechas y abusamos. Hombre, yo le puedo decir, mire, lo que ha expropiado el Concello de Arteixo, lo que ha expropiado este Partido Popular aquí en Orteixo, en el Concello. Pues expropiamos los terrenos para obtener la plaza de la Avenida de Butano, el campo de la fiesta de Meicende. Pues sí, expropiamos. Oiga, y expropiamos también los terrenos para hacer la piscina de Meicende y Pastoriza, expropiando unos terrenos que lo único que podían ser en un futuro es una zona verde, con todas las afecciones que tenía. Y expropiamos, hablando también previamente con los propietarios, expropiamos, y creo que también expropiamos los terrenos para obtener el campo de fútbol de Pastoriza. Joder, Dios mío, somos comunistas ahora. Expropiamos para obtener un campo de fútbol. Y expropiamos incluso... Martín, nosotros lo único que hemos expropiado, y está así en el expediente, hemos expropiado el terreno para poder construir el campo de fútbol. Y si quieres enredar, puedes enredar. Si tú, y estoy en mi turno de intervención, por favor, que yo no intervenía a nadie. Hasta hemos expropiado una zona de monte enfrente a lo que es el pabellón de Galán para ampliar un vial para acceso a los niños al colegio de Galán y que puedan entrar los buses. Lo hemos expropiado, somos comunistas, qué malos somos. Y hasta hemos expropiado en Villarrodrís un terreno para construir una zona recreativa y un campo de la fiesta en Villarrodrís. Hemos expropiado. Y bueno, y esto ya es lo sumum de lo sumum, que ya deberíamos ser los más rojos perdidos, los marxistas, leninistas y tal. Hemos expropiado un hórreo. Hemos expropiado un hórreo en Suevos. Hemos expropiado un hórreo en Suevos. Y que usted venga aquí diciendo respeto a la propiedad privada, primero, que no conoce la propiedad de Arteixo, no conoce las necesidades ni los vecinos de Arteixo. Segundo, que vote en contra de lo que es el cambio. Yo creo que el voto en contra del Partido Socialista lo entiendo, como dije anteriormente. Es el vaso medio vacío o el vaso medio lleno. Cuando tú desarrollas una unidad de actuación y mejoras el entorno, como es la 49, al Partido Socialista le molesta. Cuando el Concello desarrolla... No, que si no entramos en un debate. Pero... É que votaron en contra, gracias por reconocerlo a posteriori, pero votastes todas as veces en contra, vale? De la 49. La 49. Votaron o sea, ustedes en contra de la 49. ¿Qué pasa? Que como no tienen memoria o no se estudian los expedientes, la UA 8, las distintas actuaciones, es lo que quiero decir. Y yo estoy seguro que por eso es el voto en contra, porque el Partido Socialista está deseando que no desarrollemos ninguna unidad de actuación. Ninguna. Y cuando hablan del tema o la problemática que puede tener el pequeño propietario, efectivamente es como dice Alberto, si hay algún problema de asumir las cuotas, los gastos, tienen al Concello, porque el Concello sí que está dispuesto a comprar esa parte o a compensar esa parte para que no tengan esa carta y poder asumir. Es decir, nadie se va a aprovechar de ellos. Nadie se va a aprovechar de ellos si en este caso quieren pues que sea el Concello quien lo compre. Yo solo voy a poner dos ejemplos, que además, para mí, oye, pueden significar un síntoma de lo que pretende el Partido Socialista. Hay dos unidades de actuación que nosotros queremos desarrollar. Una es la UA 37, en Meicende, Plaza de la Constitución. Plaza de la Constitución. Lo único que queremos hacer así, somos tan comunistas, es
hacer el vial hasta el campo de fútbol. Comunistas, ¿eh? Y con todos los propietarios que hay allí, o lo hacemos nosotros o no lo hace nadie o no se hace nunca. Y sabemos que si no lo hacemos, seguramente en campaña electoral estará el Partido Socialista ahí diciendo qué mal lo hace el gobierno que no desarrolla la UA 37. No. Y hay otra unidad de actuación totalmente significativa para nosotros que es la 42. La 42, el cruce de lo que faltaba. ¿Qué hacemos con ella? ¿Es necesario ese cruce, mejorarlo? ¿Es una reivindicación de los vecinos? ¿Lo necesitamos? Pues está en una unidad de actuación. O la desarrolla el concello o nunca se va a hacer. Nunca se va a hacer. Lo dejamos allí. Dejamos ese estrechamiento. Es que somos muy malos porque a lo mejor tenemos que expropiar. Hombre, de verdad, en toda esta intervención, lo vuelvo a decir, es Noelia, gracias y de verdad, valoro muy positivamente tu intervención. Yo creo que Xurxo y Raúl debéis preparar un poco el tema o comentar y bueno, del PSOE ya no podemos esperar nada porque yo creo que su intención es que no desarrollemos nada porque cada vez que hacemos una actuación, cada vez que se hace una obra, se le ponen los pelos de punta. Bueno, yo no me metí con nadie, no me arrepentí, no dije nada, pero bueno, estamos en lo que estamos. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Punto oitavo do orde do día queda aprobado por maioría dos presentes. Votos a favor, Alternativa dos Veciños e Partido Popular. Abstencións, BNG. En contra, Partido Socialista. Punto noveno do orde do día. Aprobación de compromiso de gasto plurianual para a execución do proxecto de obra denominada Proxecto Técnico de Desplazamento do Eixo do Vial CM001 con execución de pantalla de pilotes. Bueno, neste punto, simplemente decir que o meu voto vai ser favorable. Está claro que a obra é unha necesidade e unha urxencia. Os plazos son os que son para ter que facer esta plurianual e nada máis. Simplemente vou votar a favor. Gracias. Sí, bo día de novo. O noso voto tamén vai ser favorable. Simplemente aquí o que se aproba é o compromiso de que no ano 24 e no ano 25 pois, haxa partida para desenvolver este proxecto. Ademais, é un vial que no futuro pode ser moi importante e o noso voto vai ser favorable. Sí, gracias. O noso voto tamén vai a ser favorable. Por fin vemos plasmado o que tanto tempo levan esperando os veciños de Suevo Serrañobre, con moitos bandazos polo camiño, e creemos que isto hai que facelo con premura, e logo que presentamos tamén pois, na nosa iniciativa como ruego que se busca a posibilidade de establecer algún tipo de alternativa temporal, ainda que sexa con tránsito a menor velocidade, porque creemos que se están generando moitos problemas nesa zona. E logo pedirle ao alcalde unha vez máis que debata sobre os temas, pero non entre a valorar os demais. Non necesitamos un cura que nos diga ti estás facendo ben, ti mal, ti faz tal, ti non tes nin idea, ti non estudias os temas. Mire, para estudiar os temas hai que ter dedicación exclusiva como ten vostede e todo o seu grupo de goberno e cobrar un sueldo deste concello. Aquí, o resto, facemos isto por vocación pública e non temos un salario, utilizamos os nosos tempos. A veces nos dá tempo a estudiar máis e a estudiar menos. E o facemos con todo as ganas e toda a ilusión por facer algo polo noso povo. Por iso, se entra vostede en valoracións persoais, entraremos todos en valoracións persoais. De si este estudia, de si isto fai ben. Iso non é unha cuestión que teña que valorar vostede. A min pode parecer que vostede o fai mal, pero igual o fai ben. Pero non yo digo. Simplemente entro no tema político e critico ou non critico ou tal, falo do tema político, non do que fan os máis, de estar continuamente metendo o dedo no ollo con cuestións que, volvo a repetir, o podemos facer todos. E volvo a repetir, teremos máis ou menos tempo para estudialo. Vostedes teñen todos, prácticamente todos, dedicación exclusiva, uns salarios moi altos para dedicarse a eso, que me parece moi ben que o fagan, Pero aquí, na oposición, vimos por vocación pública. Non hai naide que teña dedicación exclusiva e facemos o traballo que podemos, sabemos e temos tempo, nada máis. Hola, bos días de novo a todos. Pois nada, respecto a este tema, simplemente é un reparto de cuotas de financiación, o sea, cada obra leva aparexada unha financiación e o reparto de cuotas durante os exercicios 24 e 25. Evidentemente, houve que facer un novo reparto porque contábamos de iniciar esos traballos pois un pouquiño antes e de
imputar máis certificación de obra. A vida conta de que isto se dilatou un pouquiño, pois evidentemente hai que volverse a facer ese reparto, dispoñendo dúas anualidades, unha de 41.000 euros para este ano, dado que posiblemente non se inicie esta obra hasta o mes de novembro, entonces digamos, ese o que podemos abarcar en términos de traballo, porque os inicios da obra sempre en tanto e canto organizas a obra disposas as máquinas e empezas a traballar, pois posiblemente non fagamos ou non imputemos moita certificación. Entonces, nada, por eso se dispón para este ano 2024 solo, digamos, un importe de certificación de 41.000 euros e se desplaza o resto do importe correspondente ao proxecto para o exercicio 2025. Non ten máis tampouco. Gracias. Sí, un comentario tamén importante que, bueno, que sí, que o gasto, bueno, pues divídese entre o ano 24 e 25, pero tan importante como ese vial tamén é importante a canalización deses vertidos que hai nas inmediacións e, por tanto, bueno, que atendan tamén a ese importante deterioro medioambiental que se pode producir, nada máis. Bueno, respondendo, digamos, ao plantexamento de Xurxo, xa tedes despois no rogo do BNG que pedides, digamos, un pouquiño e desarrollaremos un pouquiño pois ese tema e tal, que non, digamos, non ocupa, digamos, este punto. Gracias. Bueno, aquí estamos todos de acuerdo. Martín, nosotros lo único, y es verdad que hacemos crítica política unos y otros, sí que es verdad que intentamos no meternos en temas personales, pero yo lo que me molesta de esta aprobación o de esta intervención es que hubo una junta de portavoces, hubo una comisión informativa, es que venís con un voto en contra sin habernos, consultado, preguntado cuál es el sistema, cuál es el sistema. Nosotros, lo único que, si hubiera previamente, pues un interés porque nosotros explicáramos qué era lo que se intentaba o no se intentaba conseguir con este cambio de sistema, pero no lo hacéis en Junta de Portavoces y no lo hacéis en Comisión Informativa. Es un poco, lo que es, pues un poco la respuesta mía, que yo no quiero entrar en, y es acertado lo que dice Martín, en ningún tema de cuestión de personal, sí que, pues es una cuestión política. Si se dice que, algunas actuaciones que hace el grupo de gobierno, si salen de manera positiva, pues pueden perjudicar en este caso a la posición. Bueno, pero solo pedimos eso. Si hay una junta de portavoces, si hay una comisión informativa, de verdad, pedirnos que os demos las explicaciones o que os comentemos cuál es la intención de aprobar esto. Nada más. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Bien. Como ahora empiezan las mociones, vamos a hacer 5-10 minutos de descanso, ¿vale?
Bien, retomamos el pleno municipal y ahora hay dos mociones presentadas por el Partido Socialista y por el BNG sobre el mismo tema. Entonces, vamos a hacer el debate conjunto, la votación por separado y Eva que haga el enunciado de las dos mociones. Vale. Punto 10º da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista relativa á xestora de residuos de Galicia, Sogama. E punto 11 da orde do día. Moción do BNG para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. Vale. Empiezas tú, Martín. Vale. Empiezas tú, Ana. Y después Raúl o Xurxo, ¿vale? Y aquí pues tenemos un poquito más de flexibilidad en el debate. Vale. Ana. Ben, paso a ler a exposición de motivos. A Sociedade Xestora de Residuos de Galicia, Sogama, que xestiona os residuos de 295 concellos galegos, estableceu en 2019 a bonificación do 10% do canon do lixo aos concellos que se comprometeran a reducir o volumen de lixo e envases lixeiros, así como a repercutir esta rebaixa nos recibos á veciñanza. Desta proposta beneficiáronse os concellos galegos que reduciron a cantidade de lixo xerado cumprindo un dos principios fundamentais na xerarquía de residuos, polo tanto, facendo ben os deberes medioambientais. Na Lei de Acompañamento dos Orzamentos 2023 coñecíamos a intención de Sogama de suprimir esta bonificación amparándose no aumento dos custos da luz e gas das súas instalacións, pero ante a resposta social e por parte dos concellos que esta medida ocasionou, finalmente o Goberno galego tivo que recuar e sustituiu esta medida pola que ocasionou finalmente o Goberno galego tuvo que recuar e sustituir esta medida que se me repetiu, perdonade, pola bonificación do 15% condicionada esta vez especificamente a implantación do contedor marrón e o traslado aos recibos da rebaixa. No pasado mes de xuño de 2024, Sogama anunciou a eliminación desta bonificación do canon para os meses que quedan de 2024. A consecuencia disto, dende o mes de xullo, a taxa de Sogama aos concellos quedou fixada en 66 euros por tonelada, suprimindo, ademais, a rebaixa do 15% da que se beneficiaban 118 municipios pola implantación do contedor marrón. Esta cantidade de 66 euros calculouse facendo unha media cos 68,05 euros de xaneiro e xuño e os 88,05 estimados para a segunda metade do ano. A media serían 78 euros que lle restan os 12 euros procedentes do Fondo de Cooperación Local. Neste momento, o Goberno galego está a aplicar esta suba a pesar do malestar existente nos concellos e anuncia novamente que no ano 2025 incrementará a cota que pasará dos 66 euros actuais a 108, o que vai ocasionar un gran impacto nas arcas municipais e, en consecuencia, tamén no recibo da veciñanza. O motivo que alega a entidade para xustificar esta suba é o imposto estatal regulado na Lei 7/22 do 8 de abril de residuos e suelos contaminados que provoca uns sobrecustos imposibles de asumir, botando a culpa disto ao Goberno de España. A realidade é que esta lei ven a regular un imposto que impón unha directiva europea do ano 2018 que grava a incineración e o depósito en vertedoiro por ser as formas medioambientalmente menos recomendables para a xestión de residuos e que na actualidade son as formas preferentes de Sogama. Incinerización 60%, vertedoiro 21%. Isto obriga a Sogama a ter que asumir o imposto pola súa obsoleta xestión e por non ter mudado en todo este tempo, dende o ano 2010, a forma de tratar os residuos. Pero, a pesar desta carga impositiva, cuxa recaudación está transferida á Xunta de Galicia, nos orzamentos da Xunta 2024 se estima que a empresa terá uns beneficios anuais de aproximadamente 300.000 euros, polo que non é certo que este en situación deficitaria. A Xunta non está a cumprir as recomendacións europeas no referente á xestión de residuos e isto fai que esteamos moi lonxe de cumprir os obxectivos de reducción e reciclaxe marcados. Dende o Grupo Municipal Socialista denunciamos esta situación e exiximos ao Goberno galego que mude a súa política de xestión de residuos cara a unha xestión descentralizada con plantas de proximidade e primando a reducción e a reciclaxe fronte á incineración e ao depósito en vertedoiro, axudando económicamente aos concellos para a implantación do contedor marrón ou formas análogas de tratamento diferenciado dos seus residuos orgánicos.
e, por suposto, non grave os concellos que levan dende o ano 2019 facendo os deberes, cumprindo os compromisos medioambientais coa supresión do 15% da bonificación do canon. Nin utilice o Fondo de Cooperación Local, cuxo obxecto é levar a cabo investimentos nos diferentes concellos para compensar o gravame derivado da súa nefasta xestión. Dende o Grupo Socialista mostramos a nosa oposición a esta decisión por entender que existen outros mecanismos que evitarían os sobrecustes que unha xestión obsoleta está a producir e a vía para asumilos non pode ser repercutilos na cidadanía. Por todo isto, o sinalado anteriormente, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE no Concello de Arteixo presenta esta moción solicitando á Corporación Municipal de Arteixo que insta ao Goberno galego a manter o canon establecido aos concellos galegos adscritos á xestión de residuos en Sogama, 66 euros por tonelada, de residuos domésticos xestionada máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido. 2. Manter a anterior bonificación do 15% deste canon unitario cos mesmos requisitos, resultando así un canon bonificado de 56,10 euros para cada tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido. 3. Que se reparta a cuantía de 12.100.000 euros en concepto de fondo ambiental entre todos os concellos galegos, utilizando como criterio de reparto o número de toneladas depositadas por cada concello. Trátase de diñeiro que pertence ás entidades locais ao seren detraído do Fondo de Cooperación Local. 4. Que se achegue a Sogama a cantidade total recadada en concepto de impostos sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos para implementar bonificacións no canon dos concellos. Deste xeito, cumplir os obxectivos marcados coa creación deste tributo, como poden ser promover a reducción de produción de lixo e ou incrementar a reciclaxe dos envases lixeiros, trasladar esta rebaixa aos recibos das veciñanza e implantar a recollida separada da materia orgánica, instaurar un programa de compostaxe domiciliario e ou comunitario nos concellos que dispoñen dos recursos para a implantación de recollida selectiva de fracción orgánica. 6. Que se constitúa unha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e a FEGAM para determinar as condicións do canon para o ano 2025 antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para ese ano e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galicia, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon aínda que non incorpore o quinto contedor e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria ou financiando modelos de xestión alternativos. E 7. Ampliar as plantas de biorresiduos existentes como estaba previsto no Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia 2010-2022 para favorecer a xestión de proximidade. Nada máis. Sí, bueno, paso a ler a moción para o aceitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. O anuncio da Xunta de Galicia do incremento do canon de Sogama para 2025, logo das subas xa aprobada en xullo de 2024, suporía un incremento acumulado de máis do 60%. O canon tipo pasaría aos 62 euros tonelada a primeira metade de 2024, con bonificación do 15% en máis de 100 concellos, entre eles o de Arteixo, que pagábamos 56, de 56 ate 108 euros en 2025. Un auténtico sablazo e un atraco que merece unha resposta contundente por parte de todos os concellos. No outono de 2022, a Xunta inclui no borrador de orzamentos para 2023 a supresión da bonificación do 10% do canon para, como comentábamos, para aqueles concellos que implantasen a recollida separada dos biorresiduos e repercutisen a bonificación nos recibos que paga a veciñanza. Logo dun rexeitamento generalizado en véspera das municipais, Rueda anunciou no Parlamento o incremento da bonificación até o 15%, do 10 ao 15%, con recollida separada de biorresiduos e quinto colector, o colector marrón, a medida que se empezou a aplicar no ano 2023. A mediados de 2024, a Xunta elimina a bonificación e incrementa o canon un 30% e dos 68 aos 88 euros por tonelada. Os concellos con bonificación pagaban 56. E ora anuncio un novo tasaxo para
para 2025 que levaría factura ata os 108 euros. Supónse que a medida se tramitará na lei de acompañamento dos orzamentos de 2025. Eso hai que facer unha crítica generalizada en esta lei de acompañamento que aí se mete de todo para que pase por detrás, ¿no? Sin que se poda discutir e debatir realmente o que se está debatindo en ese sentido, en esos orzamentos de 2025. Desde o BNG consideramos que ese incremento unilateral desproporcionado e abusivo do canon aos concellos é consecuencia do fracaso estrepitoso do sistema SOAMA, baseado en solucións finalistas como a incineración e o depósito en vertedoiro penalizados pola normativa europea de residuos. A Xunta justifica a necesidade deste incremento polo desfase nas contas de SOGAMA a consecuencia das decisións do Goberno Central que tiveron unha repercusión de 21,3 millóns de euros nas costas da empresa en 2023. Aínda que a Xunta procure excusas e justificacións externas, a causa do desfase económico de SOGAMA e dos seus números vermellos é a ineficiencia e o elevado custo do transporte. A xestión centralizada, cousa importantísima, que camións por toda Galicia para arriba e para baixo. A xestión centralizada e a incineración de residuos e, sobre todo, o erro que supón optar en exclusiva pola opción absolutamente superada da incineración, aparte da contaminación que se produce por todos esos camións que circulando por Galicia que comentábamos. O modelo de SOGAMA é obsoleto, centralizado e anteecolóxico, como demostra o feito de que Galicia se sitúa a cola en reciclaxe, lonxe aínda dos criterios que marca Europa, pois a porcentaxe de reciclaxe en SOGAMA no 2020 foi do 21%, cando na Unión Europea marcaba case o 50%, do 21 ao 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que o propio plan da Xunta, prorrogado até 2022, establecía a necesidade de tratar mediante a compostaxe 245.000 toneladas, cando a cifra oficial de 2022 apunta que só chegou ás 3.000. En lugar de abrir un debate sobre a cuestión dos residuos e introducir cambios no sistema de xestión para adaptar as exigencias da Directiva de Marco de Residuos, a Xunta opta por facerlle pagar aos concellos o fracaso dun sistema centralizado, obsoleto, moi custoso e anteecolóxico. A Xunta opta pola solución fácil dos novos abrazos concellos, seguindo coa súa especialidade de buscar culpables en lugar de propoñer solucións. O novo tasazo anunciado para 2025, que levará o canon a 108 euros, o que supón un incremento total de máis de 60% de media en poucos meses. O incremento é maior para os máis de 100 concellos, Arteixo entre eles, que pagaban 56, ¿no? A cambio de implantar a recollida separada dos biorresiduos, que será o que tenemos que facer todos. Por eses motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. 1. Rexeitamento aos tasazos de SOGAMA, tanto aprobado en xullo e anunciado para 2025, aprobado en xullo e anunciado para 2025, que a Xunta de Galicia pretende aprobar. 2. Instar un xiro na política de residuos, primando e incentivando a recollida selectiva, a reutilización e a reciclaxe, fronte ao costoso e antieconómico contaminador, sistema SOGAMA baseado na incineración. E 3, e último, solicitar a creación dunha comisión de traballo entre os SOGAMA, as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e a FEGAM para determinar as condicións do canon para 2025 antes, importante isto, da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para este ano. O digo porque sempre se eleva como feitos, como xa establecido, a súa discusión os orzamentos, non? O caso da FEGAM, quero decir. E debater sobre o cambio de modelo de xestión e residuos en Galicia, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe primar o tratamento de proximidade dos biorresiduos, con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. Gracias. Ben, bueno, é un tema reiterado que trouxe aquí o Bloque Nacionalista no pleno do 18 de xullo, e realmente estamos a falar que é un tema de xestión, non? Ao final, da máxima eficacia e eficiencia pois dese servizo, non? O sea, que habería que analizar en detalle todos os datos dos que xa se fai mención tamén que se fixo un estudio económico pois para poder chegar a todo isto. Entonces, é redundar en todas as exposicións que acaban de facer vostedes,
Pero, claro, a mediados deste ano a Sociedade Galega de Medio Ambiente, SOGAMA, pois procedeu a actualizar o canon de 2024 tras as medidas aplicadas polo Estado no marco da Lei 7/2008 de 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular. Uns tributos que representaron o pasado ano unha cuantía de 9,1 millón de euros que a empresa pública soportou cos seus propios recursos. 9,1 millóns de euros. Ademais, a través dunha orden ministerial publicada a mediados do ano 23, o Goberno Central suprimiu a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama comprometida ata o ano 2026, que aínda non chegamos, no momento que finalizaría a súa vida útil, e disminuiu a retribución á explotación da planta de coxeración, ademais de recuperar o imposto eléctrico do 7%. Durante o período de exposición da Lei Estatal de Residuos do ano 22, a Xunta de Galicia presentou alegacións á implementación dos novos impostos ao tempo que pediu a FEGAN que a secundara facendo estas oídos sordos e a solicitude trasladada polo Goberno Autonómico quedou aí paralizada, falando xa no ano 2022. Se ben o Estado e o propio Partido Socialista escúdanse no argumento de que a aplicación dos impostos ao vertido e a incineración obedece á transposición dunha directiva europea, pois o certo é que na actualidade a práctica totalidade dos países europeos non instaron este tributo. De cara ao 2025, pois procedeuse ao anuncio de que Sogama prevé establecer unha nova actualización do canon dada a intención do Estado de dar a continuidade a estas medidas. Entón, isto suporía que dunha media que xa vostedes mencionaron de 66 euros toneladas que os concellos abonan este ano, pois gracias á aportación da Xunta a través do Fondo de Cooperación Local adicional, que son os 12 euros tonelada, o canon do próximo exercicio ascendería aos 108 euros tonelada. Pero todo isto, para que fora posible e se puidera reducir, nos dende aquí tamén exiximos ao Goberno Central que dé marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. Tamén exiximos ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, que o tiña dereito ata finais da súa vida útil, que se prevía que era para o ano 2026. Estamos no 2024. E unha vez que o Goberno Central atenda todas estas peticións, logo sí que poderíamos exixir a Sogama que se comprometera a non aplicar esa suba de cara ao próximo ano 25. Pero claro, recórdolle que a empresa asumiu un sobrecusto de 39 euros tonelada pola xestión dos residuos urbanos, un imposto estatal sobre vertido e incineración, a orde ministerial, o imposto estatal, o que lles estaba a comentar. Todo isto tradúcese nun encarecemento de 21,9 millóns do custo de servicios só no ano 2023, que falamos de cifras moi elevadas para a xestión de un servizo, asumindo completamente en solitario por Sogama, e en perdas por un importe de 18 millóns de euros no ano 2023. Ante esta situación insostible para as arcas da empresa pública, por máis tempo é derivada de decisións estatais alleas a ela mesma. Se realmente queremos cumprir o que nos marca a lei estatal, eso require realmente de que haxa unha financiación. O que pasa é que o Goberno do Estado ten a costume realmente de sacar unha lei, pero logo non dotala económicamente. E, polo tanto, aí temos as dificultades logo para desenrolala con calidade e realmente que sea eficiente. Entón, a tal fin, o 25 de xuño, o Consello de Administración de Sogama propuso actualizar o canon dos 295 concellos, un importe medio de 66 euros tonelada, tras aplicar a chega universal da Xunta dos 12 euros tamén tonelada a través do Fondo de Cooperación. Proposta que, tras abrir o prazo correspondente das alegacións e ser trasladada e explicada aos concellos, foi finalmente aprobada polo Consello o 17 de xullo. Entón, en este caso, o importante esforzo que está a realizar a Xunta, a cuantía a pagar para estes anos, supón manter a media o mesmo canon que en 2023, que sería 66 euros tonelada,
e repercutir nas entidades locais unha cuantía moito menor que o custo real que ten o servizo, porque, según o estudio, o custo real ronda os 120 euros tonelada. Estamos a falar que nós temos que pagar 66 euros. De feito, co fin de causar o menor impacto posible nas contas municipais e do peto dos cidadáns dos nosos veciños e veciñas, o ano pasado xa previu a través da Lei de Medidas dos Orzamentos eses 12 millóns de euros. Foi unha medida pensada e habilitada para minorar os efectos das decisións estatais no recibo municipal. E a proposta para o ano 2025, despois de actualizar o canon do 24, non mudou e semella que vai a prolongarse no tempo, con ese estudio económico que falamos dos 108 euros por tonelada, cando o custo real, como lles dicía, era 120 euros. De todas maneiras, unha vez aplicada esta proposta, se se levara a cabo, o que é o canon de Sogama seguiría sendo a opción para o tratamento dos residuos, sería a máis barata de Galicia. Seguiría sendo a cuota máis barata de Galicia. As entidades aeridas, por exemplo, a Nostián, que sería máis preto cando vostedes falan de desplazamentos e de poder abaratar en ese sentido, agora mesmo Nostián abona unha taxa de 119 euros. Segue sendo máis cara e non cumple realmente o modelo que estamos aplicando no Concello de Arteixo. E os concellos da Mancomunidade da Serra de Barbanza pagan actualmente 150 euros tonelada. O sea que o incremento é moito maior. Como compre lembrar que a Xunta se opuso, solo dicir ante estes custos que logo fai uns días o noso presidente do Partido Popular Rueda anunciou que se iba a financiar para o ano 25 o 60% da actualización do canon, o sea que dos 42 euros tonelada que se prevé que aumentara ese recibo, a Administración Autonómica asumiría os 24 euros toneladas. Daí que estás en conversas ca FEGAM para ver como se poden transferir estes fondos e de alguna maneira poder seguir abaratando este coste. Gracias. Ana, la exposición de la moción, desde más o menos el tiempo que se estudió. Vale. Bueno. Ben, solamente decir que a subida do canon de Sogama ven provocada polo imposto que establece Europa ao considerar que o seu sistema de tratamento de residuos é nocivo para o medio ambiente. O imposto grava a incineración e o depósito en vertedoiro. Eso quero que todos os veciños de Arteixo teñan claro. Non é culpa, como quere facer ver o Partido Popular de Galicia, de Pedro Sánchez, nin do Goberno do Estado. O Goberno do Estado saca unha lei que ten que adaptar a lei para cumplir a Directiva Europea do ano 2018, que grava esas fórmulas de xestión de residuos, que non son recomendables. Polo tanto, non é culpa do Goberno de España, é culpa de Sogama e da Xunta de Galicia, que tuveron tempo dende o ano 2010 de adaptarse, van 14 anos, e non o fixeron, e polo tanto siguen incinerando o 60,47% e metendo en vertedoiro un 21%. É certo que vostede dice que, gracias ás presións do PSDG-PSOE, durante este tempo que se presentaron nos plenos dos municipais mocións en todos os concellos de Galicia, Rueda viuse obrigado a anunciar que asumiría un 60%, non? Pero non estamos de acordo, queremos que asuma o 100% da subida do canon e que cambie a forma consensuando co FEGAM o modelo de xestión de Sogama para evitar que cada ano sexa máis grave esta situación. Recordarlle que no ano 2014 o PP subiu o canon de Sogama un 33,5% que provocou un gran rexeitamento nos concellos da FEGAM. Posteriormente, coa proximidade electoral, a Xunta aprobou no 2019 unha bonificación do 10% do canon de Sogama co fin de incentivar os concellos para que impulsasen mellores políticas de xestión dos seus residuos e intentaron retirala no ano 2023, creando moita polémica. Ante a presión social e a política, cambiaron esta bonificación e incrementarona no 15% para incentivar a recollida orgánica. A supresión desa bonificación do 15% non é xusta e grava a concellos como Arteixo, que si ten o quinto contenedor. É injusto para ese
concellos que sí fixeron os deberes e sí están facendo unha reciclaxe, aínda que eu invitaría a que utilizaran fórmulas, me refiro a este concello, para que a xente, animar a xente a reciclar aínda máis, non? Polo tanto, non é certo. E con respecto ás perdas que usted dice, non son certas. Porque a recadación sumará os ingresos que vai ter este ano pola venda de enerxía, que subirá un 81,31% respecto ao ano 22. E agora o sobrecusto que supón o pago do novo imposto. A recadación deste imposto está cedida á Xunta pola Lei 3622 do 27 de dicembro, que modifica a lei que xestiona o réximen de cesión de tributos. O que está claro é que a Xunta vai arrecadar máis. Hasta agora recadou no ano 2023 10 millóns e a partir de agora vai recadar 12. Polo tanto, é certo que a Xunta ten un interés tamén en recaudar máis e non lle interesa asumir o 100%. Non esquezamos tamén que esta entidade, Sogama, é semipública, que a Xunta ten un 51% e Naturgy un 49%. Polo tanto, vendo así, vemos que a Xunta é a accionista mayoritaria de Sogama. Non engañemos a xente. E, por tanto, como cando recauda para si mesma. Para os socialistas galegos, é claro que a Xunta mira polos seus intereses particulares e tamén polos de Naturgy, xa que recupera as perdas coa recadación do imposto, pero non mira polo interese dos galegos e das galegas. E con respecto ao tema da proximidade, solamente decir que incumplen o plan de xestión de residuos municipais, que dice que hai sobrecustos, o sea, o plan entendía no ano 2020, un plan de do 2010 ao 2022, entendía que eran necesarias e prevía a creación de 11 plantas, das cales no 2023 temos únicamente 3, Cervo, Verín e Vilanova. É a única, Vilanova, que está en funcionamento. E, hombre, eu creo que é de calquer cabeza entendible que canto máis lexos teñamos que levar o transporte da basura, máis costa pagar, porque hai que pagar tamén ese transporte. Se temos as plantas máis cerca, pois ese coste é menor. Non fai falta ser moi listo para darse conta deso, non? Polo tanto, estás incumplindo este plan de xestión de residuos municipales que prevía ese acercamento e o que está claro no ano 2024 é que Sogama é unha planta que non está cumplindo, que non mira polo medio ambiente e que por eso a castigan subíndolle o canon. Bueno, supoño que os ser dúas mocións se terán en conta para o tempo. Con respecto... Vale. Con respecto á intervención da voceira do PP, decir que é un intento de defender o indefendible, non? É unha resposta escapista que non quero entrar xa polo miolo das argumentacións, non? É que, insisto, é unha resposta escapista, pero cando se fala de compensacións a través do Fondo de Cooperación Local, xa un pouco irrebordable, non? O Fondo de Cooperación Local non pode ser finalista, non? E estamos asistindo a un fondo de cooperación local que ten dúas partes, unha parte base que leva conselada en 112 millóns desde 2010-2011, conselada, e un fondo de cooperación local adicional no que se mete en un caixón desastre onde van cousas hasta algo tan peregrino como compensar os concellos que se fusionaron con un fracaso estrepitoso e a día de hoxe siguen cobrando millóns de euros ao respecto, non? E son finalistas. Entonces, o Fondo de Cooperación Local cada vez é máis finalista. O Fondo de Cooperación Local ten que ser, bueno, como é o PIE, son unos cartos que son dos concellos, corresponde aos concellos, e son os concellos os que teñen que decidir en que gastan eses cartos. Se se quere compensar de algún xeito, que se compense a través de outro fondo, pero non do Fondo de Cooperación Local, non? Resumindo, o PP, o Grupo Municipal do PP, en este caso, defende os intereses de Xunta, mentras que o Bloque defende os intereses do Concello, que é o que ten que, o Paganini, o que ten que pagar, e, consecuentemente, da veciñanza, porque os cartos non son do Concello, que son da veciñanza. E con respecto á moción do PSOE, se ben coincide coa nosa
oposición a súa moción é bastante repetitiva e bastante confusa, que mestura cosas diferentes en vez de centrar a atención no importante. O importante que o rexeitamento de modelo de Sogama baseado na incineración e centralizado, non quere decir que con eso nos parezca Nostián maravilloso, Nostián é absolutamente un fracaso horrible tamén, como Sogama, ambos os dos os rexeitamos, por eso é importante buscar un modelo de xestión de residuos que realmente se adapte máis aos tempos e que nos solucione este problema. Pero, por eso que acabo de decir, ao respecto da moción do PSOE, non temos outra que ir punto por punto. No punto 1, coincide parcialmente coa nosa, nos falamos da retirada dos taxaxos e a apertura dun proceso de diálogo cara a 2023. Vale. O punto 2 tamén sería aceptable, aínda que nos non coincidimos na imposición do colector marrón como condición para a actual bonificación do 15%. Sí, en que sexa unha opción para certos supostos, mas non obligatorio. En todo caso, na nosa moción xa se fala de que a Xunta incentive e de axudas, o cual poderíase facer unha reducción alternativa integrando a nosa e a do PSOE. As mocións, me refiro. No punto 3 non se entende ben tal e como está redactado, aínda que semella que coincide co que se aprobou na FEGAN. Non é moi boa idea que plantexan de que os concellos reciben unha cantidade como fondo ambiental polas toneladas que depositan. En todo caso, debería ser en función do cumprimento de certos obxectivos, reducción de residuos, recollida separada, compostaxe, non por mandar moitas toneladas. No caso, que sería contraproducente, non? Por eso decimos que aí un pouco non se entende moi ben. No caso dos concellos de Ourense, por exemplo, por poñer o exemplo, que xestiona a recollida do lixo é a Diputación. Entonces, a onde teria que ir esa compensación? Aos concellos ou a Diputación? En ese caso, por poñer un exemplo, non? O primeiro parágrafo do punto 4 consideramos que é inviable xurídicamente, tal e como está redactado. Sogama paga o imposto de incineración e vertedoiros e Vires e Facenda da Xunta ingresa esta cantidade. Non pode transferir así como así a Sogama porque sería unha fraude. Entendemos que sería unha fraude. Isto invalida todo o que ven despois, todos os puntos 4A, 4B, 4C, que son bastantes confusos e repetitivos. O punto 5 non existe, aí se saltou uno. O punto 6 coincide máis ou menos co noso. E o punto 7 fai referencia ao plan de residuos 2010-2022 que xa non está en vigor e que é un incumplido. Previa a construción de 12 plantas de compostaxe e varias microplantas e a compostaxe de aproximadamente 245.000 toneladas de materia orgánica. En todo caso, agora xa entrou en vigor o novo plan de residuos municipais 2023-2030 que a Xunta aprobou de maneira unilateral, sin discutir cos concellos. Hai que lembrar que a FEGAN ten representación no Consello de Administración de Sogama, pero con voz, pero sin voto, pasa como no Consello dos colexios, con respecto aos concellos. Pode estar ali, protestar e tal, pero o teu voto non vale. Bueno, decíamos que aprobou de maneira unilateral, sin contar cos concellos, nin tampouco co Parlamento, cosa que pode ser aínda máis grave. Por todo eso, nos na moción do PSOE nos imos abster. Gracias. Vale, pois, en este caso, Raúl, tampouco me quero estender moito, pero de acordo co que estás a comentar, non vou a dicir a moción confusa que pode ter o Partido Socialista e como está, que estamos de acordo ca túa exposición, que realmente é o que falamos sempre, non? As boas proposicións que vos facedes e eles é a crítica destructiva, como sempre, non? É de todo o dramatismo e a demagoxia, que sabe, Ana, que me gusta moito esa palabra. En canto ao intento de defender a Xunta ou a Sogama, Raúl, non hai ningún interés en canto ao intento de defender ou non defender, é que realmente quen traen aquí este tema son vostedes. Estaríamos ben falando de outro tema máis directo do municipio de Arteixo e realmente son vostedes o que traen este tema aquí. Polo tanto, nos damos o noso punto de vista. Entendemos que é un servicio que hai que xestionar
é un servicio no que non dispomos dos datos exhaustivos para tomar unha decisión extremadamente correcta e adecuada como vostedes queren dar a entender que sí, que entendemos que é política, e en canto ao fondo de cooperación, o que comentabas, tanto finalista como adicional e demais, tampouco é o espacio para debatir desto. É verdade que hai que tratalo, podemos de alguna maneira trasladar a nosa posición, pero non é o momento ahora para falar dese tema, non? Entonces, co tema de Ana, non sei xa por onde empezar, porque cando falas de non é certo, non é culpa de Pedro Sánchez, é que Pedro Sánchez non ten culpa de nada, claro. É que non ten culpa de nada, non? É que é a lei, pero non se dan conta que vostedes, o dicen antes e me reitero, porque é a súa política de sacar leis, botarlle a culpa aos demais e logo non dotalas económicamente. Dende logo, se non hai recursos, non se poden desenrolar. E lle podo falar da lei de dependencia que máis adiante imos a falar dela. Polo tanto, están vostedes, como sempre, a utilizar a demagoxia. E por tema do europeo, pois efectivamente, pero falamos que, por exemplo, Alemania, Finlandia, Suecia, tampouco están a cumprir. E, dende logo, está moi ben que poñan valor e que vostede diga que Arteixo sí que fixo os deberes, porque, efectivamente, Arteixo sí que temos que estar orgullosos do modelo, porque somos pioneiros en Galicia e dos primeiros concellos en España que realmente aplicamos este modelo de xestión e de ter o 5º contenedor marrón, vale? E que dende o 1 de agosto do ano 2018 temos ese contenedor e estas medidas aplicables de reciclase. Recollemos enseres a diario, que antes non se facía co novo modelo de xestión, co antigo modelo de xestión que tiñamos. Facemos o servicio de porta a porta do cartón. Vale, o compostaxe que vostedes mencionaban que na planta tamén o tiñan que facer, aí teñen que ter en conta a xente. A xente realmente quere facer uso das compostaxes? Estou de acordo que hai que sensibilizar, estou de acordo que hai que informar, estou de acordo que hai que dotar dos recursos, e para dotar dos recursos, pois evidentemente, que fai falta? Polo tanto, a recollida diaria urbana, que no antigo modelo facíase unha vez a semana e que se fai a diario, a limpeza e mantemento dos contenedores que temos, que modelo de contenedores tenen o resto dos municipios da Redonda, incluso a nivel nacional, os 6 camións que temos a nivel avanzado co sistema que estamos aplicando. En este caso, cando fala de cercanía, que decía vostede, non fai falta ser moi listos, que canto máis preto, máis cerca está, abaratamos os costes. Vostede ten os datos reais para afirmar iso, porque temos nos tían aí ao lado e nos sale máis caro a día de hoxe, e botamos abaixo todo o traballo que temos que facer. Polo tanto, isto trátase de xestionar. Estamos de acordo, porque non estamos aquí en defensa da Xunta de Galicia, nin estamos a defensa de Sogama, estamos en defensa de que fai o Concello de Arteixo cos residuos. A donde os leva? Creámonos unha nova planta, falan de descentralizar, temos unha planta a cada un dos concellos, xestionámola nos propia, cando falamos de competencias, asumimos nos agora tamén unha planta de reciclase propia por cercanía e optimizamos recursos. Que é o que facemos? Pois agora mesmo teremos que colaborar ca planta que é a que nos proporciona esta xestión, porque non hai outra. Agora mesmo, se vostede ten claro a descentralización e se vostede ten claro o que se pode facer, pois susiro, pois dígao, porque utilizar a demagoxia non ten sentido ningún. E logo, para xestionar esa planta, ademais, temos que contar con todos os medios, materiais, humanos e demais, e iso ten un coste. O fácil é traer aquí de que abaratemos o coste, que iso políticamente está correcto, dicirlle ao veciño, como di Pedro Sánchez, como non minte, verdad que non minte, vamos a abaratar, vamos a axudarlle, se está poñendo en perigo absolutamente todo o tema da autonomía das persoas e da xestión dos servizos, e dos empregos, e das empresas. Eso sí que é xogar ca xente. Non saben do que están a falar vostedes. Polo tanto, non estou para nada de acordo do que vostede di. Así que temos que poñer en valor o servicio que ten o Concello de Arteixo, que non confundan os veciños, porque fomos pioneiros, fomos os primeiros en que abaratamos o custe do servicio de basura cando asumimos a xestión directa, e en este momento, se a situación cambia, como calquer outro recurso que máis adiante vostedes trán a subida do costo mellor da dependencia, donde hai que xestionar, pois o mellor este servicio tamén hai que facer un estudio.
E non se trata de lucrarse, senón que se trata de realmente ofrecer un servicio de calidade. E para iso hai que xestionalo. Así que deixemos de utilizar a demagoxia. E aquí non hai ningún interés público-privado nin de nada. Se trata de que, e non se rían, porque díganme vostedes, se o teñen tan claro, a donde levamos os residuos de Arteixo hoxe cando os vayamos a recoller? Donde os deixamos? Como en Coruña? Deixámonos na rúa, como en Coruña? Ou que facemos agora mesmo? Se teñen unha alternativa, pois o Partido Socialista que veña aquí e que propoña, que diga, oye, é que realmente vostedes están a tirar os cartos, porque teñen esta planta que é máis barata. Onde está esa planta máis barata? Onde está esa planta que xestiona os residuos dunha maneira óptima como marca a Unión Europea? Onde está? Que cidade é a que está realmente facendo iso? Que país é o que realmente está facendo iso? É que, por favor, díganos cales. Gracias. Non é salir polo mundo, é só ver o que se fai aquí en Arteixo e ver o que se fai, pois, no Concello do lado. É así. Non hai que ir ao mundo, Non hai réplicas. No, xa houve a primeira intervención, 5 intervencións a segunda. No. Inés habló como exactamente un minuto por encima de su tiempo. A ver, se leu moción e logo unha intervención. Non falta a segunda. 7 minutos de intervención, 6 minutos de intervención, despois se dejó en el segundo turno 5 minutos de réplica. No, que non houve réplica. Sí que hubo réplica. No. Sí, siempre se hace así la réplica. Sí que hubo réplica. Que non houve réplica. Sí que hubo réplica. Leímos a moción. Pero es como se hace siempre. Se lee la moción, se responde, y después... Non houve réplica. Es igual eso. Non houve réplica. Sí que hubo... No. Pues entonces la hacemos por separado. La próxima vez la hacemos por separado. Que non é separado, non. É que non houve réplica. Pero si la segunda intervención fue más de 6 minutos, vamos a continuar. Porque eran dos mociones. Vamos a terminar lo que es el debate y luego lo voy a decir. No hace falta ir afuera del mundo, solo hace falta ir a Arteixo. Que consten hasta que se nos quita a posibilidade da réplica. No quitamos la posibilidad de réplica. El próximo día nos ceñimos a el debate por separado, ¿vale? En esta, como ser conjunto... Y ahora vamos con amenazas. No hubo réplica, punto. Raúl. Si quieres amenazar, Raúl, tranquilo, mira, no es ninguna amenaza. Sí, para tener estos tiempos, entonces es mejor debatirlas de manera separada, ¿vale? Y vamos a dar 3 minutos de intervención del segundo turno, ¿vale? Para todos, ¿vale? Pero para la próxima vez, como hay problemas estos de intervención, las hacemos por separada. Tienes 3 minutos de intervención, de réplica, ¿vale? Bueno, eu non estou dicindo nada que sea demagóxico. E diría a concelleira do Partido Popular que, home, nomear aquí que Coruña non recolle a súa basura é mentir, directamente mentir. Se encontrou cun problema gravísimo e só ten solucionado. Voulle decir outra cousa. O tema do transporte das distancias non o digo eu, o digo o Plan de Xestión de Residuos Municipais. Non o digo eu, un plan que están incumplindo. E eu vou resumilo moi rapidamente. Mire, Sogama non cumple cas directivas europeas. Non cumple, non recicla. Vale? E Sogama, no seu 51%, é da Xunta de Galicia. Por tanto, Rueda non cumple. E como non cumple Rueda, contamina, polo tanto, que sea Rueda quen pague a subida do canon. Que asuma o 100%, porque é el quen está, dende o ano 2012, unha empresa na que participa co 51% sigue estando obsoleta, que non cumple co tema medioambiental. E sí, me sorprende moito da súa intervención, señora concelleira, que fala de que se os veciños e veciñas, se os cidadáns, están de acordo con reciclar o orgánico. Hombre, igual hai que enseñarlles como reciclar o orgánico. E voulle dicir, sí, saian polo mundo, sí, porque eu vivín nun país e xa levo aquí 30 anos de volta, que reciclábamos absolutamente todo. E voulle dicir máis, non había un solo contenedor nas rúas, nin un solo contenedor. E se reciclaba todo, hasta roupa se reciclaba, todo. E o orgánico tamén. Pero hai sistemas para axudar a xente, hai sistemas para incentivar a xente para que faga o reciclaxe como é debido. En Arteixo non se fai o reciclaxe como é debido, a pesar de que se recicla
moito máis que antes, pero non se fai como debido. Porque non hai nada máis que mirar os contenedores, non se fai como debido. E os contenedores son pouco prácticos, vamos a chamarlles así. Porque teño que ir cas bolsas na man, eu, a malos meus veciños, e non temos ningún pedal en algún contenedor para meter dentro cousas que queremos reciclar. E que non caben pola boca que ten o contenedor e que ademais resulta incómodo metelos. Vale? Entonces, faciliten vostedes. E non o teño que dicir eu, señora concelleira, nin o teño que facer eu. Son vostedes, o grupo de goberno, os que traballan aquí, os que foron elexidos, os que cobran dos impostos de todos os veciños e veciñas de Arteixo o seu salario para traballar, para mellorar a reciclaxe e tamén para exigirlle a Rueda que se contamina, pague. E claro, temos a Sogama, vale? Eu non digo que nos tían sea o mellor do mundo, non o estou dicindo. Habría que analizar por que. O mellor non é máis cara porque polo transporte, o mellor é máis cara por outras cousas. Non estou dicindo eso. Se vostede quer entrar no Nostián, pero aquí estamos traendo unha moción para analizar o canon de Sogama, non o de Nostián. Vale? Non teño máis que dicir. Sí, bueno, bien, pola nosa banda decir que presentamos esta moción por a presencia que ten que se nos doble a taxa do canon. Doblar a taxa do canon de 50 e pico a 100 e pico. ¿No? Entonces, quen vai a pagar esa suba? A van a pagar, van a asumir o Concello, a van a asumir os veciños, o cal é o mismo, pero por outra vía, non sei, que pensa facer o goberno municipal. Pero xa dixemos claramente nesta moción, e por eso tamén criticábamos a moción do PSOE, é que o verdadeiramente importante é debatir o modelo de xestión, non? E isto levará, que xa anunciamos en Voceiros, levará a presentar unha moción a ese respecto. Modelo de xestión, é o que temos que debatir. Ahora mismo hai un modelo idóneo, ideal, pois é o que hai que debatir, porque non é que o Asia, non? Pero sí que o Concello pode facer aquilo que está nas súas mans, que son as 3 R's. Reducir, primeiro, contaminas menos, segundo, te costa menos o recibo, ¿no? E iso repercute nos veciños. Segundo, reciclar, e terceiro, reutilizar. Eso que podemos facer e temos que facer por hora hasta que haxe un modelo de xestión verdadeiramente eficiente e no que temos que debatir. Ese é o verdadeiro debate, debatir. E iso levará a presentar unha moción ao noso grupo no futuro. E tamén temos que debatir, cando se falaba de cooperación local, no financiamento. Esa é outra clara moción que imos presentar. O financiamento local, pendiente desde fai nin se sabe cantos anos. Ese é un tema importantísimo. Con eso remato. Sí, no, en este caso, o que decía Ana, que non cumpre as directrices europeas e demais. É o que digo, este é un problema que a nós nos preocupa moito a nivel municipal, incluso a nosa xestión propia dos residuos, porque non deixa de ser ao final a xestión dun servizo. O que lles digo, temos unha plantilla, temos uns recursos materiais, temos uns custos, e iso, ao final, de alguna maneira temos que soster ese servizo. E é verdade que as directrices e a lei tamén o que di é que ten que ser un servicio sostenible, ten que ser un servicio que realmente que non sea deficitario e, polo tanto, de alguna maneira temos que sacar eses recursos. De onde os sacamos? Quen cubre eses gastos? Pois é do que estamos a falar aquí, por iso comparto tamén o que di Raúl de que temos que falar dese modelo de xestión, non? Pero con isto tampouco podemos penalizar a Sogama, porque el está facendo un traballo, terán que seguir traballando na línea de seguir innovando, e de feito temos datos aquí que nos últimos anos, dende o 2017 ao 2023, pois investiu máis de 100 millóns de euros nas súas instalacións, en impulsar a nova rede galega de infraestructuras para materia orgánica e a disposición de todas as entidades locais. E, dende logo, a tendencia ten que ser isa. E eu creo que se está apostando por iso, non? Non se trata de personalizar, como Diana, respecto á Rueda, e a Rueda, en este caso sería Pedro Sánchez, que se poña a pagar o que ten que pagar, que realmente mande os fondos necesarios para desenrolar a lei. Non se trata de personalizar, en este caso, si é Rueda ou si é Pedro, sino que cada un ten que facer os seus deberes e ten que aplicar os recursos necesarios para que poidamos ofrecer un servicio de recollida que realmente sexa eficiente e de calidade. E eu creo que aquí temos que estar orgullosos que no Concello de Arteixo, en este caso, vamos por a boa liña
e que temos que ter unha planta que realmente optimice máis a nosa recollida, por suposto. Aquí o compañeiro que terá máis datos, que xestiona no seu día o tema de residuos, é verdade que sí que se está a reciclar. Temos que seguir motivando os nosos veciños de que fan ben a labor de reciclarse. Que di Ana que igual os contenedores a veces non son apropiados? Pois podo que este de acordo. Eu a veces vou cargada e é verdade que a veces me dificulta a situación, pero en ese momento apostamos por eles. E pusemos unha medida, que é o que falamos, que a veces hai que mellorala, pois seguiremos traballando en esa línea. Que hai que seguir fomentando e sensibilizando a poboación para que siga reciclando, por suposto. Pero, sin duda, agora non diga cos veciños de Arteixo, porque están en boa línea, temos vos datos da recollida de reciclase. E donde temos o menor número de datos, cando falaba, era en canto a compostarse, que aí, a pesar de dotar de medios materiais as persoas e os veciños para que o fagan, moitos deles non queren. Aí é onde temos uns datos moito menores a hora de compostarse, pero seguiremos apostando por esa liña. Por eso digo que cando fale con datos. Podemos pasar un informe exhaustivo da poboación de Arteixo como recicla e en ese caso poderá velo. Por eso digo que non utilice a demagoxia. Moitas gracias. Bueno, para mí la realidad es que Arteixo tiene casi el mejor sistema de recogida de basuras de toda la comunidad autónoma de Galicia. No hay ninguno que equipare en calidad, en servicio. Ningún otro ayuntamiento cumple con los parámetros que cumplimos nosotros. Y siendo un servicio municipal, luego a muchos se le va la boca con el tema de municipal, pero no hay ningún ayuntamiento que tenga un servicio municipal, siendo trabajadores municipales y siendo lo que es camiones y el servicio de manera municipal, ¿no? Y, además, iniciando un servicio en el 2018 sin ningún tipo de ayuda de nadie. Nadie nos dio ninguna ayuda. Nadie. Ahora, yo escucho aquí que hai que axudar a implantación do contenedor marrón. Claro, será para Coruña ou será para o consorcio, ¿no? Os concellos do consorcio, que, como se dixo antes, noutro punto, chegan tarde. Se aquí cuestionamos o sistema de recollida do Concello de Arteixo, pedal, os contenedores que teñen pedal ten inorgánico, orgánico, que xa lle avanzo que probablemente, porque ainda despois se referiu ao tamaño das bocas de envases e de vidrio, vamos a pechar o contenedor orgánico para que funcione con tarxeta. E que sexa, en este caso, o veciño concienciado quen o utilice e leve o resto totalmente separado, porque senón ese contenedor queda totalmente invalidado. Entón, xa lle digo, a boca é un debate complexo, difícil, que se adoptou a decisión, sobre todo no que son os envases, de ter a boca esa dimensión, porque se ampliamos a dimensión desa boca, pois se van a meter o que son as bolsas do orgánico, inorgánico, vidrio, se meten de todo. Cal é o noso sistema? As 5 fraccións, os 5 contenedores, preto da población. Cal é o sistema que vostedes defenden? O sistema de Coruña, o sistema do consorcio, que 2 contenedores que non se sabe quen é para can. Ali, como hai un pedal, eu abro e boto onde me cadre, boto o vidrio no orgánico, non se recicla, non hai isletas suficientes, non está o 5º contenedor, un despiporre. Que vostedes falen de un modelo de xestión do que é a reciclase ou que é a recollida de basuras, bueno, pues alguén llos comprará ou alguén llos estará, pero chega un momento que a culpa de Rueda, a culpa de Rueda, a culpa de Rueda. Eu o que vexo é, xogama mal, que pague Rueda. Nostián, mal, que pague Coruña, entendo, que pague Coruña o consorcio. O Barbanza, mal, que paguen os pobres ayuntamientos do Barbanza que están sufrindo un sistema que ese todavía é máis caótico. Non sabemos verdadeiramente cal é o modelo, o que di, plantas máis cerca, díganos onde a quere ubicar. Diga, onde quere ubicar vostede a planta aquí en Arteixo. Diga, o sitio, preciso o sitio. Porque eu, se non me equivoco, Cerceda está 22 kilómetros. 22 kilómetros de Arteixo. E quere unha máis próxima, máis cerca. Dígalo. Digan que sitio lo quere ubicar. E logo deberían, porque se hacen esta moción, decir cuál va a ser su sistema. Quieren unha planta máis cerca e que van a tratar allí? Van a tratar el orgánico
compostaje, inorgánico, después lo que no se... Es demagogia completamente. Plantean un tema de acceder, en este caso, y tener una planta más cerca, cuando realmente están hablando de cosas que ni conocen, ni han gestionado, ni saben cómo hacerlo. Yo lo vuelvo a decir. Solo existen 2 sistemas y medio en Galicia. 2 sistemas y medio. Solo existen 2 sistemas y medio. A ver si, por favor, se informan. Sogama y Nostián. Nostián es un sistema que a día de hoy no se adapta a la normativa europea. No se adapta. Y que es más, en las nuevas licitaciones van a intentar adaptarlo. Y luego, para mí, existe el medio sistema del Barbanza, que es un sistema totalmente en crisis, porque allí es todo para vertedero. Y luego lo que existen son las plantas de transformación que después se concentra y se manda a Sogama. No hay más sistemas. No hay ningún otro sistema en Galicia. No hay ninguno. Entonces, ¿qué vienen ustedes a proponer? Hay cuestiones... claro, ahora es... no se le puede echar la culpa a Pedro Sánchez, porque Pedro Sánchez es... Bueno, entonces, hay una ley que piden cumplirla ahora, que viene aprobada desde el 18, con una normativa europea, que nosotros desde el 18 ya la estamos cumpliendo. Igual, he perdido el tiempo. Para Raúl, en las intervenciones que hace en este caso Raúl... No, mira, 5 minutos, Estuve 5 minutos de intervención que controlé el tiempo, lo mismo que vosotros, y me estoy ciñendo a todas las intervenciones en la segunda a los 3 minutos. 5 minutos estuve de intervención. Vale, es igual. Mira, el PP defiende a la Xunta y el BNG defiende los intereses de los vecinos. Esto es según gobierne. Cuando gobiernan, o cuando gobernaron, lo poco que gobernaron la Xunta, subieron las tasas que les interesaron, y esto es, si están gobernando en Carballo y suben una tasa, la defienden. Si están gobernando en Pontevedra y suben una tasa, la defienden. Si suben una tasa donde no están gobernando, la critican. Tampoco ustedes plantean ningún tipo de alternativa creíble o viable. Y para finalizar, sí que la moción del PSOE vamos a votar en contra, no hay por dónde cogerla. Bueno, se puede decir. Y sí que solicitaría, Raúl, sí que pediría, si tú lo aceptas, nosotros sí que nos gustaría votar tu moción por puntos porque queríamos aprobar el punto número 3, que nos parece además el punto muy, muy importante. Que tiene una diferencia, tú fíjate, lo que es la diferencia de redacción del Partido Socialista al Bloque Nacionalista Galego, ¿no? En el punto 3, que piden las dos mociones, crear una comisión de trabajo, el bloque hace una definición pues, correcta de lo que debe hacer, pero yo no doy crédito que el Partido Socialista pida crear una comisión donde, cuando se habla del modelo de gestión de residuos, se debata sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do cano, aínda que non incorpore o quinto contenedor. É dicir, que lle reduzcan o cano, aínda que incumpla a lei. Porque, por esa regla de 3, vamos dar orden de quitar el contenedor marrón del Concello de Arteixo, que nos va a reducir el coste del servicio en un 18%. Es que es increíble que ustedes pidan que se incumpla la lei, acceder a la reducción del cano, aínda que non incorpore o quinto contenedor. Es un cachondeo. Ustedes tienen una gestión nula y nefasta de lo que es la recogida de residuos. Están pidiendo una moción incumplir la ley. Joder, es igual, es muy fuerte. Raúl, sí que, sí, como tú nos digas, pero sí que el punto 3 nos parece sí que un punto importante de partida que sí que nosotros sí que estamos dispuestos a votar a favor. A ver, el 1 y el 2 no. A ver, en todo caso, votar a favor do 3 leva implícito unha crítica a ese tasazo de Sogama, non? Se se vota por puntos e non apoiades o 1 e o 2 é a vosa responsabilidade, non? Se queredes votar os sí a favor, o terceiro tamén, por lo tanto, eu polo menos non vexo un impedimento en que se voten separadamente, aínda que a moción fala do tasazo, non? Lo sabemos. E o punto 3 tamén está criticando ese tasazo e se pide que se negocie, non?
Lo sabemos. Entonces leva implícito os dous puntos anteriores. Entonces non entendo por que se quere votar separado, ¿no? Pero sí que nos parece, de verdad, solicitar la creación dunha comisión de trabajo entre Sogama, as consellerías e a FEGAN para determinar as condicións do canon para o 95 antes da aprobación do proxecto de orzamentos, pues sí que es un punto que me parece constructivo. Non solo es una crítica por crítica, ¿no? Y vosotros definís perfectamente, ¿no? Debater sobre o cambio de xestión de residuos de Galicia, puede aparecer un novo modelo no Ostián, incluindo debate sobre a fórmula que permita acceder a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon, que realmente por onde se vai o camiño. É dicir, entendendo, a ningún concello lle gusta que lle suban, en este caso, o canon de Sogama, ningún concello. Este gobernando porque non este gobernando. Entón, nós, en este caso, sobre todo o punto 3, que para min é un punto moi importante, que creo que é un camiño correcto que está desplanteando, nós sí que vamos a votar a favor. De todos os xeitos, a clave de toda esta historia é o punto 2, ¿no? O modelo de Sogama. Estamos de acordo en que hai que debatir o modelo, que non hai ora modelos. Entón, o que hai que facer é buscar ese modelo. Non só nós, evidentemente, non vamos a quedar hallados en ese proceso, ¿no? Si facer, como comentaba antes, o que está na nosa man, ¿no? Pero non sei por que non se pode votar tamén os outros dous puntos. E unha pregunta que quedou sen resolver é que a quen pensa o Concello cargar esa subida o doble no canon, ¿no? Si os veciños os vai asumir o Concello. No, probablemente haya un ajuste del recibo también de basura. Es imposible asumir todo lo que es el canon. Recordamos que, por ejemplo, el consorcio, que era donde estábamos antes, sin la subida del canon, sin esto de Sogama, tiene el recibo en 180 euros. Entonces... E outra cosa, que nós non estamos en contra dos impostos, os estamos a favor dos impostos, son os que permiten realizar os servizos, estamos completamente a favor, incluso criticamos cando os concellos non son corresponsables en este caso e perdonan impostos, ¿no? O que estamos en contra é de cargos como este que non teñen sentido ningún, ¿no? Cargar os ciudadanos. Entonces, bueno, que se pode votar por puntos, bueno, é responsabilidade do PP en este caso, pero a non nos parece que a moción no seu consulto é a que ten sentido, ¿no? E que estades votando a favor do 3 a favor dos puntos anteriores. Bueno, no segundo non tanto. Procedemos entonces. Primero vamos a votar la moción presentada por el Partido Socialista. ¿Vale? Votos a favor de la moción del Partido Socialista. Abstenciones. En contra. Y ahora vamos a proceder a la votación por puntos de la moción presentada por el Bloque Nacionalista Galego. ¿Vale? Primero vamos a votar el punto número 1. Votos a favor. En contra. Vamos a votar el punto número 2. Votos a favor. En contra. Y vamos a proceder a la votación del punto número 3. Votos a favor del punto número 3. ¿Vale? Gracias, Raúl. Gracias por aceptar la votación por puntos, ¿eh? Vale, entonces, o punto número 10, a moción do Grupo Municipal Socialista queda rexeitada polos votos en contra do Partido Popular e a abstención do BNG. E o punto 11 da orde do día queda aprobado por puntos. O punto primeiro por maioría, queda rexeitado o punto primeiro pola votación en contra do Partido Popular, queda rexeitado o punto segundo tamén polo voto en contra do Partido Popular e queda aprobado o punto terceiro por unanimidade dos membros presentes. Punto 12 da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista solicitando a municipalización do servicio de axuda a domicilio. Sí, Intentémonos ajustar a los tiempos, ¿vale? Para mí, sí. Ben, moitas gracias a todos. Vamos a falar sobre un tema, eu creo que unha das cuestións esenciais para que funcione nun concello, en todos os concellos, que é un servicio como é o servicio de axuda a domicilio, porque as cuestións que afectan directamente a calidade de vida daqueles que necesitan da axuda da administración,
como son os nosos maiores e os nosos nenos, pois creemos que son un servicio esencial, que debe ter unha boa dotación e que evidentemente está moi por riba de outras cuestións, como poden ser obras, como pode ser urbanismo, como poden ser deportes, como pode ser calquer outro tipo de ámbito. Creemos que o principal, a atención pois, a esta xente. Non? Todos sabemos da problemática que existe co servicio de axuda a domicilio. Podemos empezar a falar da Xunta, de Pedro Sánchez, de non sei que, de non sei canto, pero ao final a problemática a coñecemos todos. Sabemos, por experiencia deste goberno que xa leva moitos anos gobernado, que este sistema está fracasado. E por que digo que está fracasado? Porque unhas empresas entran, outras salen, nos colapsan a administración, unhas as temos que levar con expedientes, outras temos que estar detrás. É un sistema que non está funcionando ben. Non está funcionando ben. Por lo tanto, eu creo que debemos actuar dun xeito diferente cambiando o sistema. Sabemos que as empresas entran e saen, a veces non poden cumprir cos seus servicios, non teñen xente a disposición. Bueno, as empresas tamén sufren este sistema. As traballadoras viven unha situación lamentable non por as cuestións municipais, sino por cuestións xerais. Teñen un convenio obsoleto dende fai 1000 anos, a patronal se nega a sentarse a negociar unhas condicións dignas, faltalles formación, teñen contratos precarios en moitos casos, sin continuidade, que fai que o sistema casi quebre porque as empresas non encontran traballadores ao mesmo no mercado. Con relación aos usuarios, pois vemos que a atención podría ser moito mellor, non tendo que reducirlles horas nin servicios, non tendo que esperar uns tempos de moito tempo para poder acceder ao servicio básico que debería dar o Concello con rapidez. É unha cuestión do Concello, e logo, evidentemente, xa non vou entrar nas valoracións da Xunta e o tempo de espera que pode tardar unha persoa para conseguir un servicio de axuda a domicilio, que en moitos casos, cando lle contestan, por desgracia, esas persoas xa finou. Isto é unha realidade. Todos sabemos, eu non vou en contra de naice, nin busco responsabilidades en naice. Eu simplemente analizo a situación na que está o servicio de axuda a domicilio aquí en Arteixo, a día de hoxe, vendo os últimos anos, e logo o comparo con outras cuestións que no seu día o goberno considerou que estaban fracasadas por unha xestión diferente, como, por exemplo, era o tema da auga, ou, por exemplo, que acaba de debatir co tema da xestión dos residuos. E o Concello tomou a decisión de municipalizar os servicios para darlle unha mellor calidade aos veciños e unha mellor atención e facer as cousas mellor. Esa é, supoño que, o fin último polo cual o Concello decidiu municipalizar e crear, nun primeiro momento outro sistema, pero unha empresa municipal de servicios. Existe a posibilidade de que Sumarte engadira unha vertiente social na cual poder dar servicios como son o servicio de axuda a domicilio, non só dando o actual, sino tamén incluso complementando e podendo ir investigando outras líneas de atención tamén aos maiores e aos nenos nesta vía. En eso poderíamos ser modelo. Por lo tanto, eu, despois de moitos anos de reunións, de analizar o tema, de conflictos, de problemas cas traballadoras e traballadores, de problemas cos usuarios, de problemas con tempos de espera de xente desesperada que te ven e que non ten unha plaza nunha residencia, que non ten ese servicio de axuda a domicilio, que non lle dan dado a dependencia, tarda moitos anos e morren os seus familiares, eu diría, tomemos a iniciativa entre todos, o goberno ten a capacidade de asumilo, de facer un estudio, de asumilo como unha posibilidade de servicio da empresa municipal Sumarte e fagamos que esas cousas que estou dicindo non vai a ser a panacea, xa sei que vai haber problemas, pero seguramente os traballadores e traballadoras van a ter unhas mellores condicións de traballo, seguramente van a ter un mellor salario, seguramente van a ter seguramente van a ter máis formación, seguramente van a ter unhas condicións de traballo dignas. Estou seguro de que os usuarios tamén van a recibir unha mellor atención, moito máis directa por parte da empresa municipal. Saquémonos un problema encima, porque encima isto nos colapsa a administración sempre, con problemas, con contratos, con expedientes, eu creo que, volvo a repetir, diga o que se diga, eu creo que é unha iniciativa presentada no ámbito positivo, de buscar unha solución moito máis aceptable que ir poñendo parches a unha situación que, volvo a repetir, co tempo se vai facendo máis complicada, e, ao final, non podemos dar un servicio que é básico, como decía, para todos os veciños e veciñas. Nada máis e moitas gracias. Sí. Bueno, comparto
prácticamente o 100% do que acaba de expoñer Martín. Sabedes porque a municipalización deste servicio é unha teima do BNG desde tempos inmemoriais. Eu creo que é o único sistema que non se explorou nunca neste concello. Sabemos que por aquí pasaron, non sei, 15 empresas, todas desexosas de dar o servizo, de ter esa rentabilidade industrial, non? Pero que non lograron nin dar o servizo e moitas veces, bueno, renunciaron ao seu contrato ou para dar este servizo. Entonces, este é un servizo que desde sempre, desde hai 20, 30 anos, foi caótico. Xa digo, comparto prácticamente o 100% o que comentaba Martín, e por iso temos a necesidade incluso de explorar esta municipalización. Na sesión plenaria do 25 de xaneiro deste ano do 24, nos traíamos unha moción similar. Evidentemente tiña dous puntos de acordo, unha demandar do Estado e da Xunta que por favor que cumpliran cos pagos que tiñan que ter feito, porque isto recordamos que aínda que é un servizo que realiza o Concello, non ten as competencias, necesita deses cartos tanto da Xunta como do Estado para elaborar e dar ese servizo. E outro, un segundo punto de acordo traíamos, traíamos nesa sesión plenaria do 25 de xaneiro deste ano, un segundo punto que decía que, tal e como fora acordado nunha sesión plenaria deste Concello no mandato anterior, se estude a posibilidade de municipalización do servicio. O sexa, tal como foi acordado en sesión plenaria neste Concello no mandato anterior. Por tanto, nós estábamos todos de acordo en que se estudara esa posibilidade de municipalización do servizo para garantir a calidade do mesmo. Incluso garantindo a calidade do mesmo, garantimos tamén as condicións laborais das traballadoras e traballadores que dan este servizo. Que sabemos que é un servizo duro. É un servizo moi necesario, é moi complexo, pero que temos que abordar. Temos esa necesidade xa. Hai moitas baixas de traballadoras que se deriva da propia circunstancia do servizo, polo estrés, polo esforzo físico que conleva, que non é culpa das traballadoras, que é ese servizo así. E, por tanto, temos que estudar todo o referente a este servizo, que digo que é elemental, é fundamental e é necesario para o noso Concello. Entón, bueno, por un lado, como estaba dicindo, como foi acordado en sesión plenaria deste Concello no mandato anterior, se estuda a posibilidade da municipalización, eu pregunto, se estudou a posibilidade desta municipalización por parte do goberno local? Fixos algún proxecto, algún estudo? Pois agradecería unha resposta. E, evidentemente, a municipalización é o único que non está explorado. Por que non o exploramos? Por que non o exploramos? Sabemos da dificultade que conleva, pero é moi necesario que fagamos isto. Na primeira intervención, nada máis. Ben, pois
É un tema, como dicía Raúl, Surso, que traemos aquí. Vos mesmos trouxeches esta moción, efectivamente, todo o que acabas de comentar. É verdade que nós falamos de facer un estudo en relación ao servizo, pero que é un tema moi recurrente e é máis do mesmo, non? A verdade é que un non sabe xa por onde empezar, non? En primeiro lugar, falábades que nesa moción, en este caso, era o tema de explorar o tema da municipalización e vamos a empezar por os pagos. Surso, que comentabas o de cumprir os pagos, que era a vosa moción, vale? En canto ao Estado e en canto á Xunta. Ben, pois en este caso, que falamos de Pedro Sánchez, falamos do Partido Socialista, efectivamente, non cumpre ca obriga do cofinanciamento. É dicir, o 50% o ten que asumir o Estado e o outro 50% o ten que asumir a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, en este caso, fixo unha aportación que pode facer máis, porque todo tal, pero é verdade que estaba pagando 9,7 euros hora no ano 2020 e na actualidade está a pagar os 12 euros hora, xa aplicado no ano 2023. Vai dando pasos, pero para iso necesitamos ir da man tamén, como dicía anteriormente, do Estado. O Estado que saque leis, que saque a lei de dependencia e que non o dote, ao final os servizos non poden ser da calidade que o require. E xa despois, falando do estudo, dicir que o estudo facemos diariamente no departamento. Explorar a municipalización. Este servicio, do servicio da axuda a domicilio, non só no Concello de Arteixo. En moitos municipios iniciouse con persoal municipal. E precisamente, como había moi pouquiña demanda, eran moi poucas traballadoras, tomouse en ese momento a decisión de externalizar. Porque cando vostedes falan de que realmente a burocracia, dicía Martín, que colapsa a administración, a xestión dun contrato ou os expedientes, o que nos pode dar, se colapsa a xestión dun expediente, imagínense a xestión de altas e baixas diarias que pode supoñer un servicio e de todo o persoal que require o servicio de axuda no fogar. Vale? Cando compara co servicio de auga ou o servicio de limpeza, que non ten nada que ver, que é un servicio totalmente especializado, que é verdad que podemos formarnos e poderíamos ser pioneiros no tema, pero a priori é un servicio totalmente especializado que as empresas que optan a eles teñen a capacidade de poder xestionar o servizo. Por tanto, a problemática que vostedes traen aquí ven sendo de un convenio, que, como ben dicía, non é competencia municipal. Vale? E lle recordo, fai uns anos que dende o Concello de Arteixo xa tuvemos que asumir a subida do IPC e así o fixemos. Non sei se recordan o 6,4 no ano 2022, o 5,7 no ano 2023, o 3,1 no 24 e sempre cumprimos con estas subidas e así dotamos as empresas con esta subida. Dicir tamén, no ano 2018, por retomar a uns anos atrás, como ben mencionabas, Martín, tiñamos un importe de 1.250.000 euros. O precio hora en aquel momento era de 15,75. Precisamente con todos os axustes que tivemos que facer e poñer en valor o servizo, todo iso se subiu a 23,57 euros a hora, que dos precios máis altos que hai a nivel de Galicia, e tamén a 22,96, porque saben que na actualidade temos dous lotes diferenciados que fixemos un estudio económico exhaustivo e dá estas cantidades. E en este caso, se unha empresa opta isto, que porque se pode xestionar e está ben dotado. Vale? Polo tanto, o Concello de Arteixo estamos a facer, se no ano 2018 tiñamos unha inversión de 1.200.000 euros, na actualidade a inversión do Concello de Arteixo na axuda a domicilio é de 2.300.000 euros. Polo tanto, cando di que pode verse a día de hoxe a problemática que non funciona, podemos estar de acordo en certas cousas, pero en realidade todo as mencións que vostedes fai é que non ten moito sentido, porque xa lle digo, o convenio non é competencia municipal.
vale? Houve unha mesa de negociación que a nivel estatal outras comunidades as aprobaron e aquí en Galicia, polos sindicatos non chegaron a un acordo e se veu abaixo. Polo tanto, se realmente teñen preocupación para que este convenio saia adiante cas melloras, hai que aprobar este convenio e non depende da administración pública neste caso, vale? E foi por un sindicato concreto que veu abaixo este convenio, donde había melloras. Polo tanto, deixemos de utilizar a demagoxia, porque ademais cando falan do convenio e falamos dos traballadores e queremos as mellores condicións, se realmente municipalizamos os servicios, os traballadores van a ter mellores condicións? Vamos a prestar un mellor servicio? O convenio vai ser o mesmo de aplicación. O convenio é o mesmo. Quere dicir que se municipalizamos o servicio, as traballadoras, ahora mesmo que temos un asentismo do 30% municipalizando, eso non vai a suceder? Se municipalizamos o servicio, de repente van a aparecer no sector traballadoras que queiran optar a este servizo. É que realmente temos unha problemática no sector de servicios, non é só no da axuda a domicilio para buscar traballadores. E iso que o está fomentando é o seu goberno, o Partido Socialista. Todos os sectores están afectados e non hai persoas que queiran traballar. Non é só no servicio de axuda no fogar. E, polo tanto, o estudo que nos dá pé é a que isto non melloraría demasiado. De feito, teño un informe técnico que incluso se podería facer público, non teñe ningún problema, en que non recomendan en absoluto municipalizar o servizo por a burocracia, a xestión que non é práctica en absoluto. Nos estamos só dicirlle que nos servicios que estamos a ofertar, que poden ter tres franxas horarias, podemos ir un auxiliar, pode ir pola mañá, pode ir ao mediodía e pode ir por a noite, esa persoa pode coller un día de horas sindicais, pode coller un día de asuntos propios, pode coller vacacións, e iso implica que para cubrir esas tres baixas temos que mandar a outra persoa. É un encaixe de bolillos. Entendemos que ás familias non lle guste recibir a diferentes persoas, pero eso é o cambio continuo que hai neste servicio, que teñen que entendelo vostedes para poder falar del. Despois, os casos de emerxencia, que tamén me preocupa, Martín, que os menciones, aquí no Concello de Arteixo, que incluso onte tivemos unha das comisións, que temos comisións cada 15 días especializadas en este tema, as casos de emerxencia que nos venen derivados do hospital ou de calquer outro veciño, as resolvemos de maneira inmediata. Se nos chaman e hai unha urxencia de maneira inmediata, como temos o servicio básico municipal, dámoslle a cobertura inmediata para ese tratamento. É verdade que a veces non chegamos. Póñolle un exemplo. Onte mesmo íbamos a empezar un servicio nunha persoa que é crónica e que ao final tuvose que hospitalizar e efectivamente non chegamos. Pero son por as condicións de saúde da persoa. Nos ofrecemos o servizo. Por tanto, teñen que conocer o noso día a día para poder criticar este tema. Non me alongo nesta primeira intervención e continuo. Gracias. Sí. Xa sei que lle preocupa sempre só os meus tempos. Solo coincidimos nunha cousa, Inés, que o tema é recurrente. Certamente é recurrente e vai a seguir sendo recurrente. E mentre sigamos pechando os ollos ao que realmente sucede e poñamos parches e se solucione quitándolle servicios aos usuarios ou machacando aos traballadores, vamos a seguir nese tema recurrente e logo caeremos en esas problemáticas de ter que sancionar as empresas, de con as se van, outras veñen e o servizo vai a seguir sendo malo. Non sei se coñece algo o sistema de relacións laborais, pero unhas traballadoras do sector dunha empresa pública podrían ter un convenio propio. Non digo que mellor ou peor, pero podría ter un convenio propio negociado coa propia empresa Sumarte de unhas condicións dignas, que, por certo, faría que as traballadoras, en vez de traballar noutros lugares, virían a Arteixo a traballar, as mellores, porque terían mellores condicións de traballo, non só en salario, sino tamén en respecto aos seus tempos e tamén, evidentemente, a súa formación, os seus desplazamentos, bueno, en xeral. Eu creo que volvo a repetir, Sumarte pode ter a dotación que se lle quera meter. Evidentemente é un servicio que non é fácil de xestionar. Hai un concello que o fai. Aquí tamén se podería facer. Habría que dotar a Sumarte dos efectivos necesarios para poder facelo. Volvo a repetir, eu tamén son dos que creo que Arteixo, sendo un ayuntamento con as condicións económicas mellores que outros concellos de Galicia, por sorte, eu creo que podíamos ser referente, porque eu me quedo sempre co que me dixo unha veciña que o repito moitas veces. Os baches fora da casa se saltan. Un bache nunha pista se salta. Un bache dentro da casa sin axuda a veces non. Entonces, os baches
e as necesidades da xente máis extremos, que son a atención aos nosos maiores, aos nosos nenos, a xente que non se pode valer por si mesma, eu creo que son esenciais. Entonces, que Arteixo tuvera o valor, igual que fixo con outros servicios que son, non digo menos importantes, pero para min sí, probablemente o sexa, un tema tan importante como o servicio de axuda a domicilio, que creo que xa existe unha referencia, polo menos, dende que este goberno está neste concello, que é ao mesmo tempo que cando eu cheguei, un tema completamente recurrente, que eu non vou entrar de que ten a culpa. Xa sei que ese é un sistema, cando vostede fala de demagogia, ese é o sistema de fácil, a xunta, a culpa da xunta, a culpa do goberno, aquí é a culpa de todo o mundo. Eu digo, hai un problema, haino, da patronal, que non, vostede parece que quería enfocar o problema hacia os sindicatos, cando a patronal está mantendo un convenio que non é digno e fai que non haxa traballadores, logo dicen que non hai traballadores. Como vai haber traballadores se non hai unhas condicións dignas? Dice, pero o problema está encima da mesa, dende o inicio ata o final. Hai unha vía para poder darlle unha mellor solución aos usuarios e tamén aos traballadores que traballan no servicio? Eu creo que sí. Necesita valor e determinación por parte do goberno local? Eu creo que tamén. E non vou a reiterar o tema do estudio, porque eu xa sabía que se aprobara aquí eso, de facer un estudio que non se fixo, porque non se presentou ningún tipo de estudio. Entonces, é por non reiterar, se quere tomar a determinación por parte do goberno local de ser valientes e ir hacia a municipalización do servicio, adiante. E senón, evidentemente, seguiremos arrastrando estes problemas e, por desgracia, teremos que estar falando sempre de que agora se está facendo as traballadoras, agora os usuarios lle reduciron 15 minutos o servicio, agora non lles queren facer isto, outras cousas. E non podemos incluso analizar outro tipo de servicios que se podían dar dentro desa empresa que serían moi interesantes para os nosos maiores. Nada máis, gracias. Sí. Bueno, parece que, Inés, acabas de xustificar que o SAF aquí que funciona estupendamente. E que parece que ve xustificando toda a problemática que hai e dicindo que, bueno, que a municipalización tampouco sería, digamos, a solución. Por que non sería a solución si realmente nunca se optou por ela? É que non me explico. Evidentemente, vai haber traballadoras de baixa, vai haber absentismo, vai haber xente con horas. Eso está claro, como hai en calquera outro traballo. Que pasa? Que neste traballo hai máis esforzo físico, hai máis estrés, etcétera, etcétera, e por iso pode haber un índice maior, unha porcentaxe maior. Pero iso é solucionable, é máis solucionable desde un concello que desde unha empresa privada que non vai a aportar, porque senón o beneficio industrial se lle vai a cero, estas ganancias, ¿no? E este servicio. Se evidentemente ti acabas de ofrecer unha exposición que non vai a aportar nada pola municipalización, mirando como hasta ahora polas empresas, porque haxa un servizo dado por empresas privadas, e a verdade é que, non sei, pouco hai que rascar en ese sentido, porque dividiuse. Sabíase que as empresas non ofrecían o servizo ou non ofrecían un servizo de calidade. Dividiuse en dous, zona sur, zona norte. Sigue habendo problemas nos usuarios, nas traballadoras, e sigue habendo problemas. Por moito que dividas o servizo, agora non hai problemas nunha empresa, hai problemas nas dúas. E a verdade é que optemos e deixémonos de mirar para outro lado neste sentido. Ou, se o queres de outra maneira, desvistámonos coas roupas do PP, desvistámonos coa roupa do BNG, desvistámonos coa roupa do PSOE. Este é un servicio que ten que mellorar sí ou sí, que é moi necesario, que é elemental e que temos que dalo. Temos que dalo. E a municipalización é o único que non se optou por el. E, como decía Martín, hai outros moitos servicios que non funcionaban e se optou pola municipalización, porque sexa do Concello. Pois optemos tamén por isto, estudiemos isto. Non me vale con que digas que día a día estudiamos todo el tema. No. Hai que miralo ben e en profundidade, nada máis.
Estou de acordo que hai que miralo ben e en profundidade, pero o que non podemos permitir é que utilicemos a demagoxia, que veñamos aquí a manipular e que estemos manipulando diariamente aos usuarios, porque eu eso non o vou a permitir. Dicen vostedes que non funciona. O servizo mellorou moito dende fai uns anos, vale? O lotear mellorou e non hai problemas nunha empresa ni hai problemas noutra empresa. As empresas a día de hoxe están funcionando. As empresas, e non é por defensa das empresas, sino por os seguimentos que estamos facendo, están funcionando e están cumprindo co que teñen que cumprir. O que non é verdade, Martín, é que as traballadoras, que vostedes son defensores das traballadoras, ou igual que podemos ser o noso Partido Popular, vale, defensoras das traballadoras, por suposto, que saben que estamos aí para apoialas, que non queiran culpar ao goberno municipal de que temos a culpa de todo e do seu convenio colectivo. Unha persoa que se forma para auxiliar da axuda a domicilio sabe o que se enfronta e saben que consiste ese servicio de axuda no fogar. Deixémonos de utilizar a demagoxia, o digo públicamente, porque isto é manipulación absoluta. O dixen outro día nunha reunión en privado as empresas e as traballadoras e os comités que se deixan de manipular o servizo. Eu digo claramente, porque o levamos facendo dende fai anos. E agora no verán resulta que tivemos unha folga encuberta. Máis de 14 traballadoras, máis do 30 e pico % de traballadoras de baixa. Que casualidade, nunha das zonas. E que casualidade que unha delas é dun comité a delegada sindical e mandando mensaxes ofensivos e culpando o Concello do servizo, que están aí as probas para ver as mensaxes. Si queremos falar con claridade e con transparencia, temos aí as mensaxes, os correos electrónicos, os whatsapps que lle mandaban as coordinacións e as traballadoras os usuarios, os nosos veciños, que é o que nos preocupa. Por suposto que nos preocupa as condicións das traballadoras, pero o fin último deste servicio é garantir a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas e que non se manipulen. E estamos optando para profesionalizar o servicio na medida que nós temos capacidade, porque para iso é o convenio colectivo. Entón, non lles vou a permitir que veñan a mentir aquí cando non é competencia nosa. Por favor, non interrumpas. Continuamente Pero un momento. interrumpiendo. Es que si no sé que vamos a crear el debate, porque si vuelve usted a decir que miremos si todas las trabajadoras tienen lo que es la formación necesaria, entonces ya nos empieza, entonces usted conoce más del servicio que nosotros. Entonces, ¿por qué conoce más Martín Seco, del Partido Socialista, más del servicio de asistencia a domicilio que el propio Concello o las empresas? ¿Por qué lo conoce? Y además porque sabemos lo que hay detrás. No, Martín, no hablas con los usuarios, sí. Martín, no hablas con los usuarios. Martín. Andáis como anduvisteis siempre intentando politizar este tema. Siempre intentando politizar este tema. Bueno, siempre politizando este tema. Que vengas aquí, que vengas aquí usted y que diga usted que a lo mejor hay trabajadores que no tienen la formación y que lo diga aquí, hombre, es que conoce más usted el servicio que nosotros. Conoce exactamente. Y los entreses. Pero si usted no se preocupa, si se acaba de preocupar hace un año por él, joder. Que acaba de volver hace un año, que los 4 años anteriores no se preocupó por nada. No tiene ningún sentido. Martín, mire, que se dirijan los usuarios, Martín, que se dirijan los usuarios a vuestro partido, es que es normal que lo hagan, ¿vale? Y es respetable. Y también se dirigen a nosotros, que es lo que te digo, se dirigen diariamente y tienen una respuesta. Ahora, reitero, lo que no voy a permitir, porque no debemos hacerlo, y así se lo trasladé a las empresas y a las trabajadoras municipales y de empresa, que tenemos que dejar de manipular a los usuarios y a los vecinos y vecinas. Dejar de manipular el servicio, porque además el estudio del que hablan, cada vez tenemos datos más fehacientes de dónde viene el problema y la raíz del problema. Un lote está funcionando bien, vamos, hay problemas, insisto, somos conocedores de que falta de... Bien en el sentido de que hay quejas de usuarios. No me vino el auxiliar, intentamos hacerlo lo mejor posible. Siempre hay alguna queja. Pero le podría decir el número de quejas mensuales que tenemos. Y en el otro lote, de casualidad, no sé por qué motivo, no podemos afirmar nada, de repente aparecen 14 trabajadoras de baja. Y con mensajes ofensivos hacia el Concello de Arteixo. Y con mensajes mentira. ¿Eso a qué se refiere? Eso sí que nos preocupa. Porque si realmente me trae un caso, si usted se preocupa
de un vecino en el que no se le presta el servicio, ahí sí que nos tenemos que poner en marcha. Si usted viene aquí y me dice, Inés, resulta de que Pedro de la calle X lleva esperando meses por atención y atenderle y no lo hacemos, ahí sí que tenemos un problema. Pero usted no trae ese problema aquí. Usted trae el problema, que yo lo apoyo, que es la demanda de las trabajadoras de sus condiciones laborales. Pero eso no es una competencia municipal. Eso hay que regular el convenio. Por lo tanto, no engañen a la gente. Vamos a ser claros y transparentes ante este tema. Y díganme, ustedes que gobiernan en Coruña, que gobiernan en Vilagarcía, junto con el BNG, ¿está municipalizado el servicio? Vilagarcía, desde el año 2019, tiene un precio de coste hora que no supera los de 17 euros, pasaron a 19,60. Ni con el COVID subieron el precio. Eso sí que es un problema. Evidentemente, si no se ofrece la financiación adecuada, no se puede prestar un servicio de calidad. No es nuestro caso. ¿Qué servicio, qué concello? Carballo, ¿tiene servicio municipalizado? No. De feito, din que teñen un problema. É que, claro, agora, hasta que se nos subilen, temos que ir externalizando. Es que la burocracia, ¿ustedes conocen el funcionamiento de la administración? No, nosotros no nos negamos a municipalizar el servicio cuando veamos que tenemos la capacidad suficiente y que es operativo a la hora de hacerlo. Y si ustedes tienen un modelo o un concello que lo esté haciendo, nosotros vamos a prepararnos con ese concello, que nos digan las pautas, que nos digan todo, y lo hacemos. Pero ¿cuál es el primero? A día de hoy no es viable. La administración no está preparada para gestionar ese servicio. Entonces, estamos de acuerdo en, desde aquí, transmitirle nuestro apoyo a las trabajadoras en la mejora de ese convenio, pero este no es el espacio de negociación. Entonces, no vamos a confundir ni a las trabajadoras, ni a las familias, ni a los usuarios, y menos manipularlos a las personas dependientes, que es lo que están haciendo. Y hay pruebas por escrito, de mensajes escritos. Y eso no se puede permitir, de las trabajadoras. Y eso no se puede permitir. O sea que no confundamos las cosas. ¿Vale? Por un lado, convenio, condiciones laborales, desde aquí apoyamos a las trabajadoras, nos reunimos con ellas lo que haga falta, tienen un contacto directo con nosotras, las escuchamos, las apoyamos, pero no es el espacio. Por otro lado, tenemos las familias. ¿Hay alguna queja de usuarios y familiares? Sí las hay. Las atendemos cada 15 días en una comisión técnica para dar respuesta lo más inmediata posible. Si realmente les preocupa el servicio, traigan casos concretos y digan en dónde no estamos respondiendo. Aquí no se está mintiendo, no estamos diciendo que tengamos un servicio al 100% impecable, no, porque los primeros nosotros somos los críticos y queremos que ese servicio mejore y de ahí que le estamos exigiendo a la empresa y trabajamos con ellos de la mano para que el servicio mejore. Un lote, a día de hoy, cuando hablan de qué, hablan de la reducción, que ya me olvidaba, reducir servicios, aquí no se reduce ningún servicio. Aquí se ofrecen un número de horas que la Xunta de Galicia concede al usuario. Hay un plan concertado, tenemos una financiación y ese número de horas asignados, si en algún servicio se redujo, es porque precisamente estábamos haciendo una mala gestión en cuanto a la concesión de horas, porque superábamos y vino inspección y nos lo dijo, oiga, ustedes están dando más horas de las que tienen concedidas. Y esos casos concretos, que tenemos un listado por si lo quieren, eso se le comunicó a las familias y se les dijo, disculpen, pero estamos sobrepasando las horas que ustedes tienen concedidas. Entonces, ese es el motivo del recorte, no otro, sino al contrario. De hecho, la Xunta de Galicia a día de hoy está ampliando las horas de concesión a los servicios. Eso no lo dicen. No dicen que mandamos un escrito a domicilio diciendo a las familias que pueden demandar más horas del servicio de atención. Eso no lo dicen. No dicen que el Concello de Arteixo tiene un pliego tan amplio que a día de hoy podemos dar respuesta a todas las demandas, que era lo que pasaba hace años, que estábamos limitados por un pliego administrativo. A día de hoy no, tenemos un pliego que nos permite atender las demandas en la actualidad. Por tanto, no mientan y no quieran confundir a la población. Gracias. Bueno, agradecería que no se me interrumpiera. Y empiezo esta intervención porque es reiterado. Siempre, todos los años, lo mismo. Desde que entramos en el 2011, ya con la primera empresa, siempre hubo esa manipulación, en este caso por el Partido Socialista, de este servicio. Manipulación, lo digo, lo mantengo y lo reitero. Y me parece impresentable que vengan ustedes aquí a presentar esta moción y sobre todo cuando
la evolución del Concello de Arteixo en el servicio de asistencia a domicilio, de verdad, estamos pagando cerca de 24 euros la hora. 24 euros la hora, que no lo hace ningún concello. Ningún concello gobernado por ustedes paga ese precio. Y que digan, o que le vendan, o que mientan, o que engañen, o que tomando café con alguna trabajadora le digan, no, nosotros vamos a municipalizar, cuando sabemos que es mentira, que ustedes no lo van a hacer nunca, que no tienen la capacidad ni el conocimiento para hacerlo, pues ya estamos cansados de tanta manipulación. Entonces, si entramos en ese debate, yo entro y yo digo aquí hoy públicamente que, como dijo usted, esa atención a los mayores y a los jóvenes, el bache dentro o el bache fuera. Pues aquí el bache dentro, quien lo pone es Pedro Sánchez. Y yo digo públicamente que Pedro Sánchez le roba a los mayores de Arteixo. Así de claro lo digo. Pedro Sánchez le roba a los mayores de Arteixo. Nosotros nos están pagando 12 euros la hora, con un servicio que no es servicio de competencia municipal. Pedro Sánchez, yo lo vuelvo a decir, pido que no me interrumpa si no sigo, es un servicio que cuando se aprobó la ley de dependencia el Estado dijo que lo financiaba, 12 euros la hora, y a los vecinos de Arteixo le cuesta 24. Entonces, digo aquí públicamente, porque esto solo faltaría que tuviera alguna consecuencia en contra mía, porque esto lo dicen los catalanes, de que España le roba. España le roba. Los catalanes sí que lo pueden decir. No. Yo digo públicamente que Pedro Sánchez roba a los mayores y a los niños de este concello. Lo digo públicamente. Y están los datos. 12 euros que pagan sobre 24.000. Y están los datos, que lo dijo antes Inés, 2.300.000 que les cuesta a Arteixo este contrato. Nos debe 1.100.000. Pedro Sánchez roba al concello de Arteixo 1.100.000. Y hay que saber... Mira, Martín, me da igual que interrumpa, que yo tengo mucho tiempo, Luego no nos vengas... Mira, luego si... ¿Oíste? Si no acabamos a las 2:30 te vas. No, ya es lo que te digo. Puedes hacerlo, yo también voy a hacer. ¿Cómo? No. Acaba a las 2:30. Este pleno no acaba a las 2:30, Yo no lo corto a las 2:30, Martín. Te puedes marchar. No te preocupes, pon la denuncia que quieras. El pleno no acaba a las 2:30. No nos vengas con amenazas ahora No, hombre, no. No nos vengas con amenazas. Te lo vuelvo a decir. Es competencia, no es competencia municipal. Primero. A ver, hombre, yo de verdad, 2:30, tal. No te preocupes, Martín, lo has conseguido. Vamos a modificar el RON. Y a partir de ahora, el pleno no va a acabar a las 2:30, va a acabar a las 4 de la tarde. Lo vamos a conseguir. Y vamos a... Sí. No, Martín, todos cobramos y usted cobró del Parlamento también. Pero bueno, si queremos enredar, enredamos. Bien, no es competencia municipal. Pedro Sánchez roba a los mayores de este concello. Hay que decirlo públicamente. También ellos manipulan por detrás, nosotros tenemos que decirlo públicamente. Roban a los ancianos de Arteixo. Plantear la posibilidad de que esto... Bueno, ya lo que no tiene cabeza, y de verdad, que es una propuesta sin ningún tipo de preparación, ni pensarlo, ni mirarlo, es que digan que incorporando esta prestación a la empresa municipal de Sumarte. Esto es para coger y pegarnos todo, tirarnos por la ventana. Que un portavoz del Partido Socialista, que aún encima ha tenido cargos de relevancia en lo que es la Xunta de Galicia, diga que esto se puede hacer una prestación en la empresa municipal Sumarte. Es el mayor desconocimiento y la mayor burrada que se puede hacer. Porque a mí que me diga, y el bloque no lo comparto, pero que me diga, oye, que se municipalice, municipalízalo. Pero usted sabe lo que es una empresa municipal. Lo primero que va a hacer el interventor va a decir, oiga, ingresos y gastos, ¿cuánto cuesta? ¿Cuánto hay que gastar? Y lo primero que va a decir es, oiga, va a meterle una tasa brutal a los usuarios de este servicio. Pero es que hay que ser, de verdad, sin ningún tipo de coherencia o de ocurrencia para decir meterlo en Sumarte. Una empresa pública que tiene que dar equilibrio económico. Cuando veamos esto, ¿qué plantilla planteamos? Un 30% de baja. ¿Qué hacemos? Es a las 7 de la mañana, cuando una trabajadora del servicio de asistencia a domicilio se ponga enfermo, ¿qué hace? Llama al gerente y le dice, mira, no puedo ir al trabajo. ¿Qué le decimos a las familias? En una empresa municipal, los sistemas de sustituir las bajas son inmediatas. Es que, ¿por qué quiere, de verdad, engañar y mentir a las trabajadoras de este concello? ¿Por qué? ¿Por qué?
No sé por qué. Es que yo no soy capaz de entenderlo. Es cómo, de verdad, cómo se puede dotar de verdad, en el Concello de Arteixo esto se puede hacer o se puede regular. Oye, que yo también sé de interrumpir, no tengo ningún problema, de verdad. Y además tengo tiempo, yo no. No te preocupes, yo también tengo tiempo. Lo vuelvo a decir, es que, ¿qué es? La ocurrencia ahora puntual de decir, sumarte, vengamos a sumarte, que no tiene competencias, que vamos a asumir una competencia impropia que la tenía que pagar Pedro Sánchez, que nos roba. ¿Para qué? ¿Para querer quedar bien? Lo lleva haciendo todos estos años. Siempre lo lleva manipulando, en este caso, lo que es el servicio de asistencia a domicilio. Yo creo que lo hace de manera intencionada. Eso lo dije. Yo creo que ahora lo hace de manera malintencionada. Porque pretende municipalizar el servicio de asistencia a domicilio, votó en contra de desarrollar las unidades de actuación del Concello de Arteixo, pero yo creo que es para perjudicar a Arteixo. Lo digo aquí sinceramente. Porque municipalizar... Bueno, ¿pero por qué te pongo una diana? Yo no dije que era por hacerle daño a los ciudadanos de Arteixo. Yo dije que era para perjudicar al Ayuntamiento de Arteixo, no a los ciudadanos. Es verdad que y sobre todo que este es un tema recurrente que nos parece que se traiga aquí. Yo nunca vi un debate así parecido ni en el Ayuntamiento de Coruña, gobernado por el PSOE, ni en el Ayuntamiento de Culleredo, que está gobernado por el PSOE. Nunca tuvieron aquí esta situación. Tampoco habría que ver y analizar exactamente cómo están las empresas de asistencia a domicilio allí y ver el porcentaje de bajas que hay. Claro, pero aquí, oiga, explique a los vecinos de Arteixo cómo a las 7 de la mañana, si una trabajadora hay que sustituirla, cómo puede hacer una empresa municipal. ¿Cómo puede hacer? Explíquelo. O, a lo mejor, lo que espera o desea es que se ponga una persona de baja y que el mayor al que hay que atender no quede atendido. Que a lo mejor yo creo que es la intención un poco que están planteando aquí, porque municipalmente no se puede recoger no se puede atender inmediatamente. Y luego, lo vuelvo a decir, Xurxo, estoy contigo. Yo creo que de manera municipal se puede tener mejor salario, mejor formación, más atención y mejor servicio. Es más, te diría que lo propusieras al servicio de recogida de basuras de Carballo. Sí, que se lo digas, Oye, están en huelga continua, las condiciones laborales pues no son las adecuadas, también no dan el servicio, tienen problemas con los usuarios, tienen muchos problemas por todos los lados, pero estoy seguro, que si Carballo municipaliza el servicio de basuras, va a tener mejor salario, más formación y mejor atención, Estoy seguro, que lo haga. Ojo, que te estoy diciendo de municipalizar el servicio de basuras, que es competencia municipal de Carballo, competencia propia. No, es que aquí, no, aquí venimos, sí, mira, es más, de verdad, estamos y nos comprometemos a municipalizar el servicio de asistencia a domicilio, de verdad, cuando explore y sea bandera Carballo en este tema. Yo cuando Carballo haga el servicio de asistencia a domicilio de manera pública, el Concello estará. Y una segunda condición, cuando Pedro Sánchez nos robe a los vecinos de Arteixo y pague los 24 euros del servicio. Eso no se dice, esa demagogia no se dice, no, eso sí que ya es más complicado. Eu creo que non debemos facer baladí un tema tan importante como este. Martín, ¿abandonas el pleno o no? Pues por lo menos dilo, hombre, de verdad. No nos importa que lo abandones, pero por lo menos dilo. Bueno, Martín, lo que tú quieras. Martín, lo que quieras. Sí, Martín, te faltaron tus compañeros en la Xunta, hombre. Tus propios compañeros del PSOE. Tus propios compañeros del PSOE en la Xunta, que te dijeron que te iban a cortar la cabeza. Martín, mira, de verdad, Sí, la verdad. Vale. Martín, de verdad, es más falta de respeto que tuvieron tus compañeros del Partido Socialista en la Xunta de Galicia, no lo tuvimos nosotros. No. De diputado, hombre. De diputado. No, es que de verdad es triste, Carlos, que estés diciendo esto. Pero qué falta de respeto hubo aquí. Mira. Pedro Sánchez. A él no, ¿pero qué dices, Ana? Mira, Ana, si os queréis marchar del pleno, marcharos, Ya está bien, porque es mucha... ¿Sabes lo que pasa, Ana?
¿Sabes lo que pasa? Que el Partido Socialista, cuando mete mociones que son totalmente infumables, cuando están engañando y manipulando el servicio, y cuando responden os molesta. Porque a mí, que te levantes del pleno, porque no se le dijo ni una sola palabra mal a él. A él no se le dijo nada. Y que te abandones el pleno. Oye, ni una sola palabra, Ana. Cógela. Yo me escucho perfectamente. Ana, ¿disculpas de qué? ¿De qué? Pero No qué respeto si ¿Pero ustedes lo respeto hacen en qué? aquí por escrito. Es que ustedes, de verdad que ustedes están... Les voy a decir una cosa. Ustedes tienen aquí la moción y se la puedo empezar a leer en la que dicen que es un servicio nefasto. Nosotros tenemos que aguantar y leer lo que ustedes dicen y no les gusta que aquí, sin ninguna falta de respeto, más que la realidad, la tienen que escuchar, ¿eh? Porque lo dicen aquí. Eso es falta de respeto. Porque hay personas que demandaron el servicio y hubo funcionarios, se lo voy a decir así, no me corto. Bueno, vamos a seguir. Mira, efectivamente, mira, Ana, si quieres abandonar el pleno, abandónalo, pero vamos a seguir, Es lo que es un servicio nefasto, efectivamente, es un servicio nefasto. Diciendo que alguna trabajadora no sabe sentar a su madre o a su padre en una silla. ¿Y eso es un insulto? No. Entonces, ¿de qué hablamos? ¿Eso de qué hablamos? Venga, hombre. No Ana, mientan si a la abandonar gente, el no pleno, manipulan, abandona. Ana. ¿Por qué el Concello de Arteixo que daba un curso siempre en Arteixo sobre ayuda para formar a personas que trabajaban Pero, en Ana, el domicilio, dejó de hacerlo? Ana, saben ellos más del servicio que nosotros. Es que sabe más el Partido Socialista del servicio que nosotros. Sabéis manipular. Es lo que habéis hecho y sabéis manipular. Sabéis manipular en este tema. Lo lleváis haciendo desde el 2012. Y no se ha dicho. Tienen que saber escuchar, al igual que nosotros respetamos lo que dicen. Tienen que saber escuchar. Nosotros a mucha gente hubiéramos estado gobernando. O sea, pregúntame quién manipula entonces. Mira, porque la gente no es tonta y sabe perfectamente que lo que te estás diciendo es una mentira y que nunca se puede hacer público este servicio. No se puede municipalizar. Entender que la gente también nos llama a nosotros, os molesta que nos llamen para dar quejas, de que no reciben las horas que les corresponden, de que llevan en lista de espera meses y meses para la ayuda a domicilio municipal. No hablo de la Junta, municipal. ¿Por qué? ¿Por qué motivo? Ana, lo vuelvo a decir, comisión informativa. No comentáis nada. Acusar a trabajadoras, acusar a sindicatos. Ana, no estoy acusando a nadie. No pongas en mi boca cosas que no son. Si queréis hablar de faltas de respeto, por favor, te lo pido. ¿Sabes qué digo? Acabo de acusar, no. Acabo de decir que hay 14 personas de baja. Un 33% de absentismo. Son números reales, Ana. Y Fernando no opina igual, que es tu compañero. Pero tú no lo abandonas. Sí. Aquí es el PSOE actuando como el ejército de Pancho Villa. Se marcha uno, se marcha otro y queda aquí Fernando. Bueno, es lo que hay. Para terminar, lo vuelvo a decir. Solo dije que... Bueno, es lo que hay. Es lo que hay que aguantar. Y termino con el tema del bloque. Por eso, de verdad, el Concello de Arteixo, cuando el Concello de Carballo explore esta posibilidad, cuando haga el servicio de asistencia a domicilio público y cuando Pedro Sánchez no robe a los vecinos de Arteixo y pague los 24 euros que le corresponde o más, porque este servicio va a estar ahí aumentando, el Concello sí que está dispuesto a municipalizar el servicio. Nunca en una empresa municipal de aguas y nunca con una prestación de servicio bueno, pues aquí lo que tiene el tema de ocurrencias. Pero bueno, lo vuelvo a decir, la diferencia vuestra al Partido Socialista, vosotros tenéis vuestra postura, lo defendéis, y el Partido Socialista es que lleva, de verdad, es que estamos cansados, 10 años manipulando este tema. 10 años manipulándolo. 10 años. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra?
Punto 13, sigo. Punto 13 da orde do día, moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a implantación de parques eólicos e liñas de evacuación no Concello de Arteixo. Eólicas sí, pero non así. Ben, pois paso a expoñer os motivos desta moción. A transición cara ás enerxías renovables é unha prioridade na loita contra o cambio climático. A enerxía eólica presenta unha oportunidade para avanzar neste sentido, promovendo un modelo enerxético máis sostible. Non obstante, a instalación de parques eólicos debe realizarse de maneira planificada e respetuosa co medio ambiente, a biodiversidade e as comunidades locais. No Concello de Arteixo existe preocupación pola proliferación de proxectos eólicos que, en algúns casos, non cumpren coas condicións necesarias para asegurar un desenvolvemento equilibrado e responsable. É importante que o desenvolvemento da enerxía eólica non se faga a costa da paisaxe natural, dos espazos protegidos, das actividades económicas tradicionais nin do benestar dos veciños e veciñas do municipio. Polo tanto, a Corporación Municipal de Arteixo considera fundamental establecer criterios claros e exixentes para a instalación de novos parques eólicos no seu territorio, co obxectivo de maximizar os beneficios ambientais e sociais e minimizar os impactos negativos. A enerxía eólica é unha ferramenta clave na loita contra o cambio climático, pero debe ser compatible coa protección do medio ambiente e do benestar das persoas que habitan nas zonas afectadas. Este Concello debe comprometerse a apoiar iniciativas que sigan un modelo de desenvolvemento respetuoso e sostible. Por estes motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Apoio á enerxía eólica, pero baixo condicións claras. Manifestar o apoio do Concello de Arteixo ao desenvolvemento da enerxía eólica sempre que este se realiza de maneira ordenada, equilibrada e respetuosa co entorno natural, paisaxístico, social e económico do municipio. 2. Protección do patrimonio natural e cultural. Solicitar á Xunta de Galiza e as empresas promotoras que se respecten os espazos de alto valor ecolóxico, paisaxístico, cultural e que calquera proxecto eólico se someta a un estudo de impacto ambiental exhaustivo e transparente. 3. Consulta e participación cidadá. Exixir a participación activa da cidadanía no proceso de planificación e toma de decisións sobre a ubicación de parques eólicos para garantir que se teñan en conta os intereses da comunidade local. 4. Fomento do desenvolvemento sostible. Promover que os proxectos eólicos incorporen medidas que minimicen o impacto sobre as actividades económicas tradicionais do Concello, como o sector agrario, gandeiro e turístico. 5. Supervisión e control rigoroso e instar a Xunta e as autoridades competentes a exercer un control rigoroso sobre a execución dos proxectos eólicos, asegurando que se cumpran as normativas vixentes en materia ambiental e de protección do patrimonio. Como aínda me queda 1 minuto 50, 48, 47, o que vou facer agora é comentar algúns dos parques eólicos que viñan ou que se proxectaban aquí en Arteixo. Algún deles era un corta e pega exacto de algún que se fixo en Vimianzo, porque incluso traía o nome do Concello de Vimianzo. Por exemplo, o que está máis presente entre nós, o de Carboeiro. O de Carboeiro cambiouse de 8 aeroxeneradores a 5. Cambiouse neses 5 a ubicación, modificouse a ubicación. Por tanto, se se modifica a ubicación, modifícanse as parcelas que son afectadas e, por tanto, cambian os propietarios desas parcelas e cambian tamén os viais de acceso a eses aeroxeneradores. Por tanto, non sei como a Xunta pode aprobar un plan así, un proxecto así, con tanta modificación e que é un plan novo, prácticamente. É un proxecto novo que debería volver a iniciar o proceso e que se fan proxectos, pois se entregan así na Xunta porque se cumplía o prazo, basicamente. Entonces, poñíanse así. E sobre o das liñas de alta tensión,
evidentemente, eso o único que fai é redundar na falta ou na baixa, por decirlo así, na baixa de prezos e de calidade dos terrenos e dos territorios en Arteixo que sufren os propietarios, porque é unha liña de alta tensión que vai desde un extremo a outro e que cruza, pois, como a bandeira galega. Dun extremo a outro se cruza todo o noso territorio, non? Seguirei no segundo turno. Bueno, esta sí que me toca a mí también defenderla. Nosotros llevamos ya mucho tiempo denunciando que tiene que haber una planificación, sobre todo en las propuestas de la instalación de energías renovables. Y que no nos vale que parece que todo el territorio de Galicia o todo el territorio de Arteixo se puede instalar lo que les dé la gana. No. Estamos en contra de esas actuaciones. Aquí llevamos, pero ya tiempo, años trabajando con esfuerzo, informes técnicos, compañeros, jurídicos, sobre todo para tumbar lo que son, en este caso, actuaciones que entendemos que perjudican a nuestro territorio. Un caso, a mí muy significativo, es Parque Cargueiro, que, lo que dices, compartimos y la presentación de recurso de alzada, una parte importante, va también con estas cuestiones que dijiste, ¿no? Oye, se modifican los eólicos, se pasa de 8 a 5, se cambian los espacios, se cambian las dimensiones, afectas a nuevos propietarios, desafectas a otros, hay nueva actuación en los caminos y no se da otro plazo de exposición pública. Pues ahora entiendo, con el recurso de alzada presentado, un recurso muy potente, que ya quiero aquí agradecer también, en este caso, a Víctor Ramos, que estuvo coordinando toda esta actuación, a los técnicos municipales que participaron, a la colaboración también que estamos teniendo con el Concello de Laracha y la colaboración también con el Concello Culleredo, los técnicos de Laracha que están implicados, muy implicados en este tema, pues esperamos que en el recurso de alzada se nos tenga en cuenta y también pedimos en el recurso de alzada la suspensión cautelar de lo que es ese parque eólico. Es verdad que el recurso de alzada de Arteixo, en este caso, tienen una base común, lo que pasa es que el recurso de alzada de Laracha todavía le afecta peor, porque tiene la línea de evacuación, que no está en territorio de Arteixo, que sí que está en territorio de Laracha, ¿no? Entonces, un parque eólico que se implanta aquí en Arteixo, la línea de evacuación va a Cerceda. Un parque eólico que se implanta en Carballo, la línea de evacuación viene aquí a Arteixo a Morás, atravesando este territorio, el otro atraviesa el otro territorio y nos parece, pues eso, una falta de coordinación, una desprogramación, es una falta de reunirse, sentarse y decir, oye, ¿qué realmente son las necesidades? ¿Qué realmente parques eólicos son solventes? Que puede haber que algún parque eólico sea solvente, pero al final es todas estas empresas que se presentan, yo no tengo ninguna duda que estos son Green Power Capital, no tienen ningún tipo de interés ni de proteger ni de ayudar al territorio. Es única, exclusivamente un proceso especulativo de instalar 5 aerogeneradores, como el precio de la luz está muy alta, pues ganar y tener un rendimiento y no les importa nada lo que pasa a su alrededor. Y en este caso, el Concello de Arteixo no está de acuerdo con esas actuaciones. Ya ha pasado que el parque eólico que estaba programado entre Acachada y Laracha, ese ya ha sido anulado, ese ya no se aprobó. ¿Qué pasa? Ahora viene la anulación o la suspensión del parque eólico de Monteagudo, Carballo, Carballo. Parque eólico de Carballo, con suspensión por el Tribunal Superior de Justicia, que entendemos que eso lleva a la anulación de la tramitación de la línea de alta tensión. Solo faltaba que autorizaran una línea de evacuación sin tener autorizado el parque. Y entendemos que el trabajo y la realización que estamos haciendo todos estos años y esa presentación de recurso de alzada, pues esperamos y deseamos que desestimen, en este caso, el parque eólico Cargueiro. Si no fuera aceptado el recurso de alzada, inmediatamente presentaríamos un recurso a nivel contencioso, donde, ya, igual que todos los demás parques eólicos que están recurridos, pediríamos también la suspensión cautelar. Y
aunque hay alguna cuestión que no estamos exactamente de acuerdo en cómo lo planteáis, sí que vamos a votar de manera favorable la moción. Sí, bueno, agradecendo o voto favorable, unhas cuestións breves. Evidentemente, isto quero pensar que o plan xeral vai ter un corredor de infraestructuras que despois calquera infraestructura deste tipo vai ter que ir por ela. Mira, un plan xeral pode tener un corredor de infraestructuras, pero te llega una obra de incidencia supramunicipal y no te lo tienen por qué respetar, ¿eh? Si llega, por ejemplo, imagínate que hubiera cientos y cientos de molinos de viento en la eólica y hubiera que sacar la energía por algún lado y fuera por Arteixo, puede llegar el Estado y decir por aquí y como si pasa por encima y reventando todas las casas, reventando todos los terrenos, ¿eh? ¿Entiendes? El plan general puede marcar un corredor, pero un proyecto de incidencia supramunicipal o de importancia, incluso que declaren proyecto estratégico prioritario, les da igual, ¿eh? Y no respetan nada. Bueno, entendo que si o plan xeral marca un corredor, pois, bueno, que non se deberían negar, aínda que a lei lle permita saltarse estes plans xerais, non? De todas maneiras, ese recurso de alzada que tedes que presentar, non sei se o presentache xa. Podemos ter unha copia? Non sei quen non lo pode mandar, ao mellor Víctor ou... Víctor no, que en esto está bueno, mañana, calquera, vaya. Sí, mañana os lo manda Eva. Vale. E bueno, perfecto, e aplaudimos tamén a intención do Concello de que se o recurso de alzada, non sei se a Xunta ten algún prazo para responder ese recurso, ou pode ser sine die... bueno. Digo, porque aplaudimos a intención do Concello de que se vai ao contencioso, porque a verdade é que en Arteixo xa estamos cansos ou empezamos a estar moi cansos de que haxa moitas, non quería decir esta palabra, pero empresas contaminantes e que a verdade é que, bueno, hoxe no xornal ven outra que agardemos que faga as cousas ben e que polo menos minimice os impactos ecolóxicos e medioambientais que pode haber, non? Pero, bueno, agradecendo o voto afirmativo, nada, pois eso. Bueno, es que siempre... Y lo hemos trasladado así y lo hemos defendido así. Nosotros nos hemos opuesto a lo que es la línea de evacuación del Parque Eólico de Monteagudo, que atraviesa todo Arteixo. Hemos ayudado y colaborado con los vecinos a lo que es la redacción de lo que son las alegaciones, con los informes técnicos. Se ha hecho un trabajo, de verdad, importantísimo de este Concello, con la implicación de Víctor Ramos, los técnicos de urbanismo y los técnicos de medio ambiente, y hemos hecho lo mismo, el mismo procedimiento con el Parque Eólico Carboeiro. Igual. Y hemos mantenido nuestra misma postura tanto en la línea de alta tensión, en la línea de evacuación de Monteagudo, como el Parque Eólico Carboeiro. Si siguen adelante con los trámites, nosotros vamos a ir a contencioso. Y vamos a defender hasta última instancia una cuestión que no creemos que sea, en este caso, adecuado para el Concello de Arteixo. Una línea de evacuación de 14 kilómetros atravesando todo Arteixo, cuando hay una subestación en Carballo 3,5 kilómetros, que venga Dios y que lo vea. ¿Por qué atravesar todo el territorio? ¿Por qué no ir a la subestación de Carballo? ¿Por qué no quieren repotenciar la subestación de Carballo? ¿O por qué no quieren repotenciar la subestación de Laracha? O peor todavía, ¿por qué no se sientan y empiezan a programar la repotenciación de las subestaciones? Porque es una situación crítica que se va a dar en los próximos años. Entonces es absurdo que al final tiene que ser la administración más pequeña, la administración más local, la que esté peleando contra gigantes y contra monstruos. Y ya llega un momento que también ya estamos cansados. Y el Parque Eólico de Carboeiro, lo vuelvo a decir, su implantación en este territorio entendemos que daña nuestro territorio. Y sobre todo con una empresa que no le importa absolutamente lo que pase. Y vamos a mantener esa postura igual, a contencioso, pidiendo la suspensión cautelar, ¿no? 5 segundiños e unha aportación que agardo que teñades en conta. Sería importante informar a veciñanza de Santa Locaia e toda esa zona
do recurso de alzada que presentou o Concello. Siempre lo hemos dicho así de claro y mantenemos la postura. Es más, en el pleno estaba el presidente de la Asociación de Vecinos de Santa Locadia, Jorge. Estaba Jorge y también nos llamó algún vecino que estuvo en contacto con Víctor que les explicó. El recurso de alzada tiene, pues de verdad, una elaboración y un desarrollo y una contendencia de manera brutal. Otra cosa es que te hagan caso, pero tienes la base. Y el recurso de alzada está colaborado y trabajado un poco a la par también con los técnicos de la Aracha, que también son afectados. Y también el recurso de alzada se dio traslado al Ayuntamiento de Culleredo. Con lo cual, y luego, solo te digo, en la noticia que viene hoy, que se va a implantar una empresa, es en el Puerto Exterior. Puerto Exterior y es una maltera, que entendemos, claro, entendemos que tiene que cumplir todas las declaraciones de impacto ambiental, pero en el Puerto Exterior se tiene que implantar algo, si no... Non digo que non, pero por eso xa digo que agardemos que se fagan ben as cousas, non? E nada máis. Bueno, procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor de la moción? Queda aprobado por unanimidade dos presentes o punto 13 da orde do día. Temos un asunto de urxencia por unha cuestión de plazos, aprobación definitiva do proxecto de obra de desplazamento do eixo do vial con eixo de execución de pantalla de pilotes e do expediente expropiatorio polo procedemento de taxación conxunta para a obtención dos terreos afectados polas obras. Claro, es el proyecto de expropiación del vial, que, Peque, ¿cuándo es? El 30. El 30. 30 de octubre. Claro, sí que se trae ahora aprobación por urgencia, porque si no lo traemos ahora tendríamos que dilatar otro mes el tema del acta de las expropiaciones. Y es solo, sí, se puede, claro. Era unha dación, ou non? No, es una aprobación. Ah, vale. Es aprobar. Sí. No, estaba ahora mismo... Nada, comentar unha cousa breve que hai un ano máis ou menos empezouse con este tema, me parece. Aí en outubro, por aí debeuse empezar. Nós, cando vimos o expediente deste e se iban facer obras e se iban gastar, creo que 600 e pico mil euros en facer toda esa obra, nós xa puxemos, vou dicir en alerta, digamos que se iban facer as obras, pero que os propietarios iban manter, digamos, a propiedade desas parcelas, vaya, donde se iba a actuar. E, bueno, pois, evidentemente, estamos e concordamos en que se expropien esas parcelas, non? Bueno, non hai nada que decir ao respecto, é dicir, o sea, no mes de cando se iniciou a tramitación do proxecto, evidentemente, mentre o proxecto non está definido, non se sabe con corrección a afección dos terreos. Tan pronto se cerrou ese proxecto, pois nos dispuxemos xa a facer o proxecto ao trámite expropiatorio, identificar as parcelas e, bueno, como resultado, pois se trae este pleno para aprobación e para non dilatar ao mínimo os plazos e poder empezar co inicio da obra, a ver se todo vai ben, pois no mes de novembro. Vamos a proceder. Primero vamos a votar la urgencia, ¿vale? Procedemos a votar la urgencia y el punto. Do punto 14.1, asuntos de urxencia, aprobación definitiva do proxecto de obra de desplazamento do eixo do vial CM001 con execución de pantalla de pilotes e do expediente expropiatorio polo procedimento de taxación conxunta para a obtención dos terreos afectados polas obras. Procedemos a la votación de la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? Y procedemos ahora a votar el punto. ¿Votos a favor del punto? Queda aprobado o asunto de urxencia por unanimidade dos presentes. Vamos ca parte de control. Dación de conta dos decretos e bandos ditados pola Alcaldía, Presidencia e das Xuntas de Goberno Local. Darse conta dos decretos
número 2320-2024 e outro número 2556-2024 e das actas de Xunta de Goberno Local a ordinaria do 22 de agosto e 4 de setembro do ano 2024. Vamos agora con rogos e preguntas. Vale. Pregunta do BNG. Campo de tiro de Rañobre. Desde o mes de maio, o BNG ven preguntando pola situación do campo de tiro de Rañobre que fixo unhas obras de ampliación e que supostamente ocuparon terreos que non eran propiedade do campo de tiro e que foron denunciados polos seus propietarios. O Concello respondeu que miraría o expediente que se achegaría ao lugar para mirar se cumpría colas licencias municipais. Por iso preguntamos, foron xa polo lugar a examinar as obras que compren? Teñen licencias municipais e está todo en orde? Segunda pregunta do BNG. Parques eólicos Carboeira e Monteagudo. O Concello de Arteixo asumirá unha enorme afectación pola pretendida intención de instalar os parques eólicos de Carboeira e Monteagudo. A respecto do de Carboeiro, o Concello ten previsto interpor un recurso de alzada e no de Monteagudo recentemente o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia vén de determinar unha suspensión cautelar polas posibles graves afectacións que pode provocar no medio ambiente. Preguntamos, cando ten o Goberno do Concello previsto presentar o devandito recurso e cando remata o prazo? Carboeiro. Será este presentado individualmente ou conxuntamente co resto dos concellos afectados? Que posibilidades reais hai de que sexa tido en consideración? Afectará a suspensión decretada polo TSXG en Monteagudo as actuacións emprendidas en Arteixo contra as liñas de evacuación do parque que atravesan o noso concello? Terceira pregunta do BNG. Transporte interurbano. Na actualidade, o Concello de Arteixo dispón dunhas liñas de bus dentro dun plan de transporte metropolitano que tentan dar solución aos problemas de mobilidade interurbana no noso Concello, asumindo esta prestación do servizo descontando a recaudación obtida pola venda de billetes. Preguntan, en base a que tipo de acordo, convenio ou adenda no Concello de Arteixo ven funcionando este medio de transporte? Quen subvenciona os desplazamentos coa tarxeta Xente Nova? Primeiro rogo do BNG. Problemática en Suevos. O BNG presentou en maio unha pregunta a respecto da problemática tanto de verteduras como do peche da estrada DP 3002 nas inmediacións do Parque Empresarial de Suevos. Así mesmo, no pasado pleno do mes de xullo aprobouse por unanimidade unha moción do noso grupo. Neste mesmo senso, de agosto, presentouse unha nova pregunta. Rogan que se nos informe sobre o estado actual de execución das obras previstas na estrada, de cando está previsto o inicio destas e do prazo de execución das mesmas. Así mesmo, en canto ás verteduras, se concretou algo cos actores implicados sobre a posible nova canalización e tamaño adaptado aos requerimentos do volume de evacuación que terá que soportar. Segundo rogo do BNG. Aplicación tecnolóxica para a mellora de seguridade e a comunicación dos areais. Este verán, a Deputación da Coruña desenvolveu un proxecto piloto da manda empresa Zeus World para tentar mellorar a seguridade e a comunicación dos areais no que se incluiu a praia de Barrañán. Rogan que se nos informen sobre os datos recollidos na experiencia, sobre se esta foi positiva e se hai intención de estender e levar a cabo este servizo. Rogos e preguntas do Partido Socialista. Comezo cos rogos. Rogos sobre as posibles solucións á seguridade vial ata o arranxo da estrada de Suevos-Sabéns. Neste pleno de setembro de 2024 aprobouse o proxecto de obra de desplazamento do eixo do vial CM001 con execución de pantalla de pilotes. A vicinanza de Suevos e Rañobre leva moito tempo esperando actuacións con respecto a este vial. Dende o noso grupo sabemos que a obra vai se dilatar no tempo e xa expresamos en diferentes reunións a posibilidade de habilitar algunha alternativa temporal para que se pudera dar saída aos vehículos sen ter que acudir ás outras estradas. Rogan celeridade no desplazamento do vial e que se estude a posibilidade de levar a cabo unha alternativa temporal e segura para que se deixen de circular os vehículos pesados por outras estradas de Suevos e Rañobre. Segundo rogo do PSOE sobre o arranxo do firme da rúa Marie Curie en Pastoriza. A veciñanza das vivendas situadas na travesía de Pastoriza números 21 ao 27 na Choupana en Pastoriza levan tempo solicitando o Concello o arranxo do firme deste entorno. Esta subida dá acceso a moitas vivendas e tamén a fincas situadas máis arriba polo que sería urxente un bo asfaltado que dé seguridade.
O Grupo Socialista comunicou esta situación na reunión da Xunta de Voceiros pedindo o seu arranxo. Rogan que se arranxe con urxencia o firme da subida ás vivendas da travesía de Pastoriza 21 e 27. Terceiro rogo do Partido Socialista sobre as iniciativas a tomar para paralizar a construcción do Parque Eólico Carboeiro. No mes de xuno do 22, o Goberno do Partido Popular no Concello de Arteixo rexeitou a proposta do Partido Socialista de tomar canta iniciativa administrativa e judicial fose necesaria para poñerlle freno ao proxecto do Parque Eólico Carboeiro. Con aquela proposta, os socialistas de Arteixo podíamos que a unanimidade da Corporación Municipal dixese alto e claro que todos estábamos en contra da instalación de dito parque eólico. Rogan que prepare os mellores informes técnicos e xurídicos para presentar o recurso necesario para paralizar a construción do Parque Eólico Carboeiro. Primeira pregunta do Partido Socialista sobre a falla de sistemas de control de ruídos e actividades no Concello de Arteixo. O noso grupo foi coñecedor dun expediente na Valedora do Pobo por unha queixa presentada por os veciños da rúa Cidade de Bos Aires ante os ruídos e molestias causados por unha academia de baile que se sitúa no seu baixo. A Valedora formulou unha suxestión ante o Concello de Arteixo por esta queixa con as seguintes recomendacións: que se revise con urxencia o funcionamento da Academia de Baile, tanto no relativo ao seu horario como nos ruídos que xera, que non deberán permitirse, que intensifique os controis e inspeccións e que, despois de verificados os anteriores aspectos, continuarán as molestias por ruídos procedentes do local por a súa actividade de instrucción, cumpra coa súa obriga de comprobar tales circunstancias e, no seu caso, os corrixe. O Concello, na contestación, acepta a recomendación formulada pola Valedora do Pobo e di que a Policía Local levará a cabo con urxencia un exhaustivo seguimento e comprobación do funcionamento da Academia de Baile. Por outra banda, se di que o Departamento de Medio Ambiente se inician os trámites para a elaboración e aprobación de ordenanzas sobre a contaminación acústica. Preguntan cales foron as iniciativas que levou e vai levar a cabo o Goberno Local na contestación á Valedora do Pobo con relación á denuncia presentada, cando se vai poñer en marcha dita ordenanza comprometida co Valedora e dotar aos nosos axentes dos equipos e formación necesaria para evitar estas situacións. Terceira pregunta do Partido Socialista sobre as iniciativas do Goberno local ante a falla de efectivos nos centros médicos en Arteixo. No mes de xuño, o noso grupo presentaba unha moción para pedir melloras no servicio de atención primaria e os centros de saúde de Arteixo. A realidade é que o verán a atención primaria foi nefasta. Dos 4 médicos máis un deslizante só estiveron traballando 2. En relación coa pediatría, só contábamos con 2 dos 4 que tiña que figurar nos nosos centros. No caso das matronas, tiñamos só unha substituta para as 2 que deberán de estar traballando. Preguntan, despois da moción presentada polo noso grupo neste mes de xuño, cales foron as iniciativas que se levou a cabo o Goberno local para exixir a Xunta un correcto funcionamento nos nosos centros de saúde. Última pregunta do PSOE. Pregunta sobre a solicitude realizada polas traballadoras de Gevaso na mellora do aparcamento e circulación no polígono de Sabón. Representantes sindicais de UGT aproveitaron as reunións que tiveron co Goberno local polo conflito laboral que teñen coa dirección da empresa por solicitarlle ao Concello que buscase fórmulas para aumentar as plazas do aparcadoiro que existisen nas inmediacións das naves citas na Avenida do Embalse. Fai poucas datas reiteraban esta solicitude. Nesta solicitude tamén solicitaban a instalación de máis pasos peonís. Dende o noso grupo entendemos que unha das necesidades urxentes de mobilidade que ten o noso Concello é actuar no polígono de Sabón. Preguntan cales foron as iniciativas que levou a cabo o Goberno local na solicitude presentada polos representantes dos traballadores de Gevaso e cales vai levar a cabo. Nada máis. Bueno, en primer lugar quisiera, lo vuelvo a decir, llevamos ya mucho tiempo reiterándolo. Agradecer la concreción y que hace y ajustándose al reglamento el Bloque Nacionalista Galego al presentar los ruegos y las preguntas. Y se lo iba a trasladar al portavoz, pero te lo traslado a ti, Fernando. De verdad, esto no es una pregunta, ¿eh? Yo creo que lo hemos reiterado. Nos vais a llevar al final a tener que cambiar el RON y poner exactamente la cantidad de caracteres, si no, no se va a preguntar. No sé si lo hacéis intencionadamente, porque es que no tiene sentido. Una pregunta tiene un margen para poder tener una parte, pero no podemos estar como si fuera una moción. Se lo iba a decir al portavoz, pero bueno. Alberto, empiezas tú con campo de tiro de Rañobre y el tema de sonido.
O tema de Rañobre, fixose visita de inspección, o campo de tiro de Rañobre ten licencia de obra do ano 70 e pico, 77 creo que é. Despois ten licencia de actividade do 99 e ten unha ampliación desa licencia de actividade onde fan unhas pistas de tiro exteriores no ano 2019, a mellor, bueno, ou 21, non sei. A visita que se fixo axústase no que se ten que axustar a licencia e non viron nada que sea motivo de abrir de expediente de disciplina. De todas formas, o informe non está firmado o día de hoxe, pero cando solicitedes, pois accedes a ele. Respecto ao tema do ruido, a ver, esta semana está a empresa xa contratada. Agora o que hai que coordinar é, porque se fan dúas medicións, fais unha na escola de baile e outra nun edificio en Pastoriza que hai unha problemática tamén de fai moitos anos, de un edificio alquilado que aos veciños dorados está molestando, daquela aproveitamos para xuntar as dúas medicións. Vamos a intentar que sea o mismo día as dúas e penso hai que coordinar xente. Seguro que terá que ser algún día pola tarde porque a xente traballa. Faránse as medicións ao largo do mes de outubro, cando se poida facer, espero que sean nas primeiras semanas. E despois de aí sabremos un pouquiño se o ruido é por un defecto de aislamiento, se o ruido é por un exceso de ruido, se o ruido é exterior. O de dotar a policía de sonómetros, bueno, eso é unha medida pouco rigurosa. Unha medición faise cun emisor de frecuencias, non de ruidos en frecuencias para recóllense en un receptor. Eso mide no aislamiento das paredes que atravesa. Non lles perturban os ruidos dos coches, das obras, o ruido do resto do mundo porque se están medindo esas frecuencias. É claro, un ruido normal ten moitas frecuencias e só afectaría en un porcentaje moi baixo, o cual a medición solen ser bastante fiables, non? Se collemos un sonómetro tal cual o conocemos, incluso hai aplicacións de móvil que fan de sonómetro, pero collemos un sonómetro totalmente profesional, collemos ruidos, pero non collemos a presencia. Entonces, cando faz unha medición en un local e apareceche que o aislamiento está ben, a única maneira de oír ruidos na estancia colindante é porque hai un exceso de ruido no origen. Bueno, pois o exceso de ruido no origen só se pode limitar que eu conozca de un par de maneiras, ou mira, hai unha máis, pero cando son sonidos electrónicos, pois métese un regulador electrónico que corta cando pasa de unha intensidade. E depois, cando son ruidos procedentes das persoas que están dentro do local, podemos facer moito barullo, vímoslo hai un pouquiño a cantidad de ruido que podemos facer, e saltaría unha alarma. É a única maneira que hai de facer, porque... Como? O de? Podemos meter a alguén infiltrado. Pero, bueno, as solucións que hai só a ver esa. A maior parte dos problemas que hai en ruidos son locales, e ojalá, pois, neste me equivoco, pois, habrá que mandarlle revisar o aislamiento acústico e, mentras tanto, clausurarlle o negocio, pero suelen ser na calle. Suelen ser na calle. E, claro, como impides que a xente na calle non fale? Pois, eso é máis complicado. Se o ruido procede de conversas no interior, porque se estende moito ruido ou porque hai un nivel de sonido electrónico alto, pois as medidas existen a locales daqui de Arteixo, en concreto o Siroco, obligouse a poñer limitadores. Cando se dou a licencia, unha das condicións que levaban era o limitador, para cando puxera a música a moita caña, pois automáticamente se corta. Vale, iso é as medidas que se poden adoptar. A medición, o dito, vou intentar que sean dentro destas dúas primeiras semanas. La pregunta la haces hoy, dirígete a Fernando. Perdón, Fernando. Non, é que pensei que era xurxo das dúas. Inés, con eso, sí. Inés, iniciativas de la falta de efectivos de los centros médicos. Sí, es un que tema queden ata que
también los gestione su Marte. Claro, es un tema que no es competencia municipal, efectivamente nos preocupa porque también nos vienen los vecinos que hay alguna queja de que falta el médico, falta el pediatra, y ahí lo que hemos hecho es trasladárselo a la gerencia del CHUAC y de los diferentes departamentos que ellos tienen, que gestionan eso, porque es que no depende de nosotros. Volveremos a reunirnos con ellos para ver ahora si ya está al 100% la plantilla incorporada o no, pero bueno, no fue un tema único de Arteixo, de la zona del área metropolitana. Se ve que también sufrieron estos cambios de personal por tema de vacaciones y demás, y sí que es un tema que nos preocupa y que estamos ahí pendientes, pero claro, no tenemos... Presionamos a la Xunta, aunque su pregunta diga que no lo hacemos, presionamos para que doten de los recursos humanos necesarios. Al igual que los espacios, en la medida que nosotros tenemos competencia en el mantenimiento de los centros y en la medida que tengamos la capacidad de actuar en diferentes espacios, así lo vamos a hacer. De hecho, hicimos el PAC, hicimos toda la obra del PAC para que realmente hubiera buenas instalaciones y disfrutaran de buenos espacios. Y si en la actualidad hubiera que hacer algún otro ajuste, pues también se valoraría y se actuaría. Gracias. Es lo mismo como esto es recurrente. Puede ser también un concello de la Comunidad Autónoma de Asturias, gobernada por el PSOE, que tendría esta misma pregunta. Porque la situación, sobre todo en época estacional, sí que las vacaciones no dan cubierto y no tienen médicos suficientes. Pero bueno. Peque, arranxo de firme de María Curie. Está solucionando, está acabando, a parte del sobreancho y después queda solo la subida. Pero la parte de sobreancho ya está acabando. Pero solo un pequeño toque. Decir que es, en este caso, el ruego que traslada el Partido Socialista totalmente correcto, tienen toda la razón. Inmediatamente que nos lo comentó y se trasladó el ruego, pusimos a disposición para poder resolverlo y están aglomerando. Hoy están aglomerando. Sí que es verdad que teníamos la incidencia climática de la lluvia que podía haber, pero totalmente correcto y aceptado perfectamente el ruego que hacen y está solucionado, ¿vale? Y Peque, transporte interurbano. Esta es dirigida hacia el blog. En base a qué tipo de acordo o convenio pode ter o Concello de Arteixo con o Concello? Pois está en base a un convenio de SIMO, o sea, Servicio de Interés Municipal, firmado polo Concello, a Xunta, e neste caso o operador Autos Carballo, concesionario da línea XG 848. De forma que o servicio público funciona dentro do sistema de transporte de Galicia. E sigo, o transporte público interurbano de competencia da Xunta de Galicia está deseñado e configurado para atender coa maior eficacia e eficiencia as necesidades de mobilidade do conxunto da ciudadanía. No marco do Plan de Transporte Público de Galicia prevese a posibilidade de que a Administración Autonómica e os concellos acorden a implantación de novos servicios ou incrementos entes. Está mal que lo diga yo. Vale, que voy al grano. Soy el apropiado para decirlo. Voy al grano, vale. Concreta, vale. Vale, pois está dentro do convenio ese, entón vamos seguindo a aclaración sobre outros concellos que poñedes en Moeche. A opción dun SIMO abordouse cos concellos de Moeche, San Sadurniño e Narón para dar resposta a unha necesidade moi concreta de estudiantes de ensino non obrigatorio deses municipios. Me consta que a Xunta de Galicia mantuvo varios contactos en setembro de 2023. Incluso elaborou un análisis inicial da configuración da nova liña e os horarios propostos, con unha estimación do coste. Teño tamén que dicir que, con todo, non se produciron novos avances nese sentido. No caso de Arteixo, é un dos concellos que ten implantado o Servicio de Interés Municipal para cubrir necesidades de mobilidade da veciñanza, gracias a un convenio asignado en 2019, que se modificou en abril de 2023 por o incremento do servizo das playas. A situación neste municipio non é comparable coa proposta abordada en Moeche, San Sadurniño e Narón. Nada ten que ver un servicio dirixido fundamentalmente
para un colectivo de estudiantes como a aposta de Arteixo por establecer unha maior oferta de servicios que busca atender situacións máis diversas. Cabe salientar que Arteixo é o concello con máis liñas SIMO activas dos 10 municipios no que se puxo en marcha este mecanismo. A oferta de servicios SIMOS que reforzan o transporte público nos municipios conta con 8 liñas que suman 97 paradas. Arteixo é o segundo concello con máis servicios municipales á semana durante todo o ano. As liñas ofrecen 44 servicios de luns a vernes e 14 os sábados ao longo de todo o ano, que se reforzan no verán con outros 36 cada día de luns a domingo, chegando a 80 servicios adicionales ao día entre a semana na temporada estival. En total, máis de 15.000 servicios, exactamente 15.007. Vale. Nada, a intención era explicarvos como funciona. Vale, pois é o convenio. Vale, e agora que... Quen paga a tarjeta SOBE? Sí, pero dentro da mesma pregunta, perdón. Sí, se contesto, sí. Pero que dentro da mesma pregunta poñedes que recentemente a Consellería de Infraestructuras e Mobilidades propuxo aos concellos de Moeche, Sandoreña e Narón, unha solución que permitía establecer o servizo a medida. Daquela eu contestábamos o que había posto. E teño que dicirvos, efectivamente, que o transporte de competencia, a tarxeta SOBE paga a Xunta de Galicia. Perdón, dime. Sí. A tarxeta SOBE a paga exclusivamente a Xunta de Galicia. A compensa. Esa a máis as tarxetas de maior de 65 anos que implantou en enero. Que podo che dicir cantas temos actualmente. Efectivamente. Hai unha adenda, depende dos servicios que sean. Sí, correcto. As pagan. Efectivamente, as paga tanto a tarxeta SOBE como a tarxeta de maiores. E podemos dicir incluso tamén, deixade falar un pouquinho, cantas tarxetas hai pedidas agora. Se vos interesa. Nada. Está a posto, decía máis ou menos como funcionaba o SIMO, se non sabíades, se sabíades de sobra, era máis. As tarxetas son neste momento, hai suerte que temos casi 17.000 tarjetas, 4.700 son de xente nova, a máis incluídos maiores. Solo era para darnos uns datos, simplemente. Seguimos. Patricia, el tema de la aplicación tecnológica de las playas. Sí, como ben sabedes, a aplicación esta é da Diputación da Coruña. Fixo a presentación da aplicación o 13 de agosto, polo tanto, o tempo que tuveron para aplicala dentro das praias e tal foi bastante xusto. Unha, porque tuvemos un verán moi malo, e a maiores, porque foi moi tarde. Actualmente, dinme que están finalizando o informe que se vai entregar á Diputación, e unha vez que o teñan listo, se a Diputación non pon inconvinte, pasaránnos o dato para poder compartilo con nós. Pero a día de hoxe é da Diputación, non temos ningún dato. Sí, esperemos que nos los transmita, ben a través da empresa ou da propia Diputación, pero neste intre non temos aínda nada. Sabes algo acerca de si se plantará a todas as praias no futuro? Non sabemos nada máis. Nos único que tuvemos foi unha comunicación por parte do diputado provincial, neste caso por Regueira, que nos invitou a ser unha das praias que participara neste proxecto. Aceptamos e non temos máis noticias. Preguntamos polos datos para saber, falamos directamente máis que a empresa, e a empresa o que me respostou foi que estaban elaborando, que os iban pasar a Diputación e despois que nos dirían. Vale, gracias. Camaño, tienes dos. Agrupas las dos del Partido Socialista y del Bloque sobre la problemática del vial de Suevos, y tienes la de las trabajadoras de Gevaso en los viales del polígono de Sabón.
Vale, empezo pola pregunta do PSOE relativa á preocupación dos traballadores de Gevaso. Bueno, pois aquí cabe citar, como todos sabemos, que a empresa Gevaso se ubica na Avenida do Embalse. Na Avenida do Embalse estamos a desarrollar un proxecto dentro do convenio PISA ca Diputación, que temos ca Diputación. Entonces, ese proxecto está cerrado e o que ven a fomentar a seguridade peonil e a accesibilidade na zona, a par que tratar de recadar novas plazas de aparcamiento para solventar esa circunstancia de que, claro, é unha zona ten empresas de gran calado, hai moitos traballadores, e, bueno, intentaremos con esta obra tamén darlle salida a esa problemática, non? Fai cuestión dun mes aproximadamente enviamos ese proxecto á Diputación, como non podía ser de outra maneira, para o seu beneplácito, e o que recibimos é un requerimento con varias cuestións e exixencias, non? E algunhas delas bastante rigurosas, non? Para que vos poidades facer unha idea, pois nos exixen facer un estudio xeotécnico para instalar, digamos, o que son os pontóns de 2 ou 3 pasarelas peatonais que hai no tal, o sea, para os pontóns de madeira que se clavan para meter encima a pasarela peatonal, pois para eso eles estiman que é necesario facer os estudios xeotécnicos correspondentes, o cal Vale máis el estudio geotécnico que los pontones. Sí, é unha auténtica, o sea, non é algo nunca visto, non temos proxecto nin obra na que nos tivéramos tal nivel de exigencia. Entonces, bueno, pues estamos tratando de abordar este tema, de sacalo adiante, bueno, con toda a humildade, pois a ver si lle damos feito ou contestado a todos esos requerimentos que nos pronuncian, e despois a partir de aí, pois a ver se podemos executar esa obra, sacar a licitación, e con iso, pois tamén atender pois as preocupacións dos traballadores desta empresa. No relativo ao tema de Suevos, o tema xenérico de Suevos, pois inicio, digamos, contestando o rogo do PSOE, no que comentan se existen posibles solucións a seguridade vial en tanto non se arranxe a estrada, non? É máis un pouquiño de celeridade a hora de executar, digamos, as obras propostas, non? E no relativo a estudiar posibles alternativas, pois citar, Fernando neste caso, que é esa persona que está aquí representando o PSOE neste momento, pois citar que eso xa se estudiou desde un primeiro momento. A posibilidade que se baraxaba era desviar o tráfico pesado a través da antigua carretera que vai de Rañobre a Bens, pero cousa que non é posible porque esa carretera está cortada polos accesos ao porto exterior, non? Está cortada e, de feito, digamos, a xente que executou e o Estado non tuvo o ademán de garantir, digamos, ese paso. De feito, a día de hoxe carece do mesmo. Si existe unha variante desa mesma carretera, pero que tampouco se pode utilizar, dado que hai un tramo que ten unha pendente moi pronunciada, levamos os técnicos ali e nos desaconsellaron totalmente desviar o tráfico por aí porque non o permitían, esa pendente non permitía garantir as circunstancias de seguridade para utilizar ese vial para o tránsito do tráfico pesado. Habida conta destas circunstancias, o que se fixo foi falar cas empresas da zona, principalmente cas empresas do polígono, e plantear un itinerario para a circulación do tránsito pesado, de entrada por Rañobre e saída por Suevos, para velar porque nunca coincidiran dous vehículos pesados, sobre todo na carretera, no pueblo de Suevos, porque era unha circunstancia perigosa, non? Entonces, con eso, mitígase un pouco. E, digamos, a situación que se está plantexada a día de hoxe é a posibilidade que temos. Non temos outra posibilidade para tomar, digamos, unha medida provisional en tanto canto non se arranxa, non? Citar aquí que tamén, obviamente, os veciños de Suevos están cansados desta situación, é evidente as molestias que teñen, pedimos novamente disculpas por elo, pero tamén estas circunstancias de peligro e de molestias non serían tan notorias se a Deputación, que xa leva anos prometendo digamos, a continuación da senda, pois se a Deputación tivera executado esa obra, non? E despois, en canto á celeridade na execución das obras de reparación da estrada, da CM001,
pois volvo a apelar o que xa comentei máis veces neste pleno, é que nadie ten máis interese en reparar este vial que nós, non? Insisto, volvo a pedirlle disculpas e volvemos a pedirlle disculpas aos veciños de Suevos por estas circunstancias. Pero hai un tema que está por encima de todo isto, e que é a seguridade das persoas. A seguridade das persoas está por encima de todo. E se isto se está retrasando, non é que se este retrasando, estamos dando os pasos necesarios, é un tema moi complexo, iniciamos, fíxose un primeiro desprendemento da carretera, que xa temos solucionado, estando executando esa obra, vimos que a continuación da carretera se estaba agrietando, que había un desplazamento, digamos, de todo o taluz, o completo, entonces, ante esa situación, o que prevalece, sempre, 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 é a seguridade das persoas. E se temos que ter a carretera cerrado ano e medio para cerciorarnos do que está pasando aí, e con eso redactar un proxecto que adopte as medidas necesarias en términos de obra e que repoña esa carretera en condicións de seguridade, pois estaremos ano e medio. O sea, para eso estamos agobernando, non podemos atender as presións que temos. Está o noso compañeiro Peque en Suevos, que é de ali, tamén, digamos, entendemos as presións que ten a xente hacia él, está soportando máis presión que soporta él, non soporta nadie, pero debemos todos, neste ter un pouquiño de mesura, ir todos a par, non hai alternativas, a situación é a que é, non podemos comprometer a seguridade das persoas, e isto se deron e se axilizaron todo o posible, digamos, o tránsito, a proxección da obra necesaria e agora, pois a obra que explicarei a continuación no desarrollo da contestación ao rogo ao BNG, non? Entonces, agora procedo a contestar o rogo do BNG, non? Que, bueno... Perdón, Fernando, decías algo? Sí, perdón. Imposible. No, evidentemente, Fernando, solución sempre hai, pero hai que facer unha obra, se vas ali na pendente, observas perfectamente que iso é roca viva. Sí. Entonces, para mitigar o desnivel desa pendente, habría que facer unha actuación, pois unha estrada, un camiño novo, que ten unha inversión importantísima, que ten uns plazos tamén, é dicir, evidentemente na administración pública, a hora de plantexar actuacións, sabedes como funciona isto, hai que plantexar un proxecto, hai que tal, entonces, teríamos que levar a par do proxecto que estamos desarrollando para subsanar a CM001, teríamos que facer outro proxecto e tardaríamos como pouco, porque polos plazos de redacción do proxecto, polos plazos de licitación da obra, polos plazos de adxudicación, tardaríamos como pouco, pois 6 meses en poñernos a traballar en reparar ese camiño para adoptar unha solución provisional. Entonces, eso non ten moito sentido. Por iso non nos puxemos a abordar. Outra pequena cousiña, sin querer perjudicar os que pasan por ali, que pasan. Fernando, porque estás tú y tú eres extremadamente educado, pero esto no se puede convertir en un debate. Simplemente una cosilla nada más, que es que los pivotes que tenéis arriba y abajo, por allí pasa la gente, lo sabéis con el coche. O sabemos, o sea, de feito, levamos reposto no sentido de que os trasladan, os moven, e nós os movemos outra vez. De feito, antes, digamos, eran de plástico, recheos de auga, puxéronse de cemento tamén algúns. Estamos, a ver, nós o que temos que adoptar todas as medidas de seguridade necesarias para que ese vial permanezca cortado e evitar circunstancias de risco. Se as persoas, os vehículos, bueno, as persoas en definitiva, adoptan decisións ou son inconscientes e deciden atravesar, pese a que ese está perfectamente señalizado, indicado e cortado, aí xa non podemos facer nada, porque non podemos estar 24 horas do día ali pendentes en se cruzan ou se non. Pero, bueno, estamos cada certo tempo, digamos, temos unha persoa que vai por ali, revisa esa circunstancia e intenta repoñer ese peche de carretera e incluso a señalización do viario se fora preciso. Procedo a contestar agora ao rogo do BNA, digamos, no que demandan información acerca da resolución da problemática de Suevos, que enfocamos en dous puntos de vista. Por un lado está o tema das verteduras. Respecto ao tema das verteduras, tivemos unha reunión o día 10 deste mes na Secretaría Xeral de Industria en Santiago.
Reunión na que trasladamos e manifestamos a nosa posición acerca do tema, porque a nosa posición non é só solventar a problemática que existe na actualidade, senón tamén é dar cabida ás futuras necesidades que vai ter o porto exterior e, digamos, o propio desarrollo do Concello. Entonces, por iso é unha circunstancia de obra e de previsións que xa, digamos, xa non é nosa, é dicir, existen outros axentes, como pode ser a Autoridade Portuaria, como pode ser Aguas de Galicia, Xestur ou que sea, que tamén deben de intervir nese proceso, e debe de haber, digamos, un ente que coordine ou que agrupe todos estes entes para adoptar unha solución conxunta e dar solución ao problema que temos na actualidade, pero tamén abordar esas necesidades a futuro, e iso facelo e resolvelo dun só golpe, unha sola actuación que resolva todo isto, non? Entonces, tivemos esa reunión e xa nos consta que desde a Secretaría se están poñendo en contacto con Aguas de Galicia, Xestura, Autoridade Portuaria e Darbens para abordar ese tema. Están tendo reunións entre eles para ver as necesidades e o plantexamento de cada unha das partes e, fruto desas necesidades, xurdirá, digamos, un plantexamento de obra e a partir de aí virán, como non, os problemas da financiación da mesma, vale? Pero sí que xa se deron pasos e agora se están abordando todo este tema, non? En canto ao estado de execución da obra, da reposición da carretera CM001, pois estánse cumplindo todos os hitos previstos. Rematou o plazo de presentación de ofertas da licitación que tiñamos en concurso, presentouse só unha empresa. Onte mesmo se requeriu a esta empresa que presentase a documentación previa á adxudicación do contrato, ten de prazo hasta o 9 de outubro para facer esa presentación. Iso desde o punto de vista da licitación. Desde o punto de vista das autorizacións sectoriais xa dispoñemos das mesmas, e a terceira pata que é a adquisición ou disposición dos terreos, non, que, como xa citábamos antes, está prácticamente resolta. As actas de ocupación son o 30 de outubro, entonces, a partir do 30 de outubro, contamos de ter todos os trámites pechados e, na primeira semana de novembro, poder adxudicar definitivamente ese contrato a esa empresa e, a partir de aí, xa iniciar as obras. Non sei se tedes algunha dúda máis pola... No, é un debate, vamos a acabar ya. O prazo de execución? O prazo de execución da obra, mira, está previsto en proxecto 10 meses, vale? Que pasa? Que os 10 meses é un plazo, digamos, un pouquiño holgado, porque a vida conta das circunstancias que tuvemos na obra anterior, vale? Sobre todo polos condicionantes climatolóxicos, e dado que a actuación, sobre todo que a execución dos pilotes, é sensible, é dicir, o vial está como está, temos que ver un pouquiño esas condicións climatolóxicas, non? Entonces, prevemos 10 meses, pero intentaremos que o ritmo de obra sea maior e intentar pechala pois canto antes, vamos, o antes que non sexa posible. Bien, pues terminamos. Una cosa, sí, para matizar sobre el tema de las trabajadoras de Gevaso y lo que es la senda peonil de la avenida del Embalse, pues tenemos un requerimiento pues tan extraño, donde casi nos impiden hacer pasos de cebras porque dicen que si no hay aceras en los dos lados. Claro, nosotros que acabamos de estar en Suevos y han hecho un paso de cebra contra un muro, pues la Diputación decimos cuál es el criterio. Y luego, aparte de la extrañeza del tema del geotécnico, cuando el Concello de Arteixo hace sendas en las carreteras de la Diputación y paga al Concello de Arteixo, pues ahí no piden nada. Como tienen que pagar ellos, esta senda sí que piden. Muchos nos tememos que ya no tenemos ningún tipo de miramiento en decirlo, van a intentar pues atrasar lo máximo posible lo que es la ejecución de las dos sendas y que nosotros incumplamos el convenio. Porque si ves este escrito, es de traca. Y para terminar, por el tema del carboeiro, lo que ya explicamos anteriormente es el Concello de Arteixo presentó el recurso de alzada, en este caso el 24 de septiembre, ¿vale? Y sobre todo, donde también ese propio recurso de alzada también se pide que se suspenda la ejecutividad del acto aprobado. Y la pregunta que nos hacéis, si estuvimos en coordinación con los otros ayuntamientos, técnicamente nos reunimos y estuvieron trabajando de manera coordinada Arteixo y Laracha,
y nosotros estuvimos en contacto Arteixo con Culleredo y le hemos trasladado a Culleredo lo que es, en este caso, el recurso de alzada. Al Partido Socialista, si nos ruega que preparemos los mejores informes técnicos y jurídicos. Eso es como si le dices al médico que, de verdad, opérame lo mejor que puedas. Procedemos a levantar la sesión. Acordades vos de mandarnos o recurso de alzada? Que son las 2:36, ya estamos fuera de...